Buenos días. Orden del día para a sesión extraordinaria do Pleno do Concello de Ourense do día 13 de decembro ano 19 ás 9 horas. Sí, vamos a ver, la policía local debería saber que no se pueden poner carteles, ellos deberían saber que no se puede utilizar cartelería. A veces la pone gente del público, pero la policía local, que conoce las normas, sabe que no se pueden poner. Por favor, si no, desaloje las dos personas si tienen los carteles. Esa señora y ese señor, desalójenlo, y aquel señor también. Por favor, salgan de arriba. ¿Cómo se llama? Sí, señor Corval, retire este cartel que pone aquí también, que no se pueden poner carteles. Aquel señor, ese de allí. Ese sí, sí. La señora también, esa señora también y ese señor de allí que lo tiene puesto. Sí. Y ese también, claro, a todos los que saquen. Parece mentira que siendo policía local infrinjan las normas, es para alucinar. O sea, ponen respeto, infringen las normas, es para alucinar yo no entiendo, de verdad. Es para alucinar. Eu non entendo, a verdad, eh? Por favor. Ese señor, por favor, que está con el cartel. Quere dicir algo, señor Luis? Un minuto solamente. Moi bo día. Bueno, a mí me parece que isto é unha extralimitación das súas funcións. O outro día había membros da Policía Nacional, desplegaron dúas enormes bandeiras que ocuparon prácticamente toda a tribuna e vostede non lles dixo. Lo acabo de decir ahora, lo acabo de decir ahora. Hay otras veces que se pone y me acaba de informar ahora mismo la policía local de que no se pueden poner papel. Me lo acaban de decir hace 15 minutos. Yo el otro día no lo sabía, si lo sé, tampoco lo hubiera permitido. Además, vamos a empezar ya el pleno y luego dicen lo que quieren porque... Ahí. Sí, por favor, quería preguntarlle neste caso ao secretario de Plenos donde di o regulamento que non se poden poñer ningún tipo de carteles aí arriba, porque a min eu respeto a opinión de algúns policías locais que podan dicir eso, algúns, supoño, non outros. Eu digo, o regulamento donde establece que non se pode poñer ningún tipo de cartel na sala de sesións, por favor. A ver, no sé si quiere hablar el señor secretario. Yo, un momento, voy a hablar yo. A mí hace 20 minutos me vino a informar aquí un jefe de policía de la situación, ningún problema, no sé qué. Me dice, no va a pasar nada, y yo, oh, solo faltaría que pasara algo, o sea, sería el colmo. Me dijo más o menos qué situación iba a pasar, nada más, y me dice, ellos ya saben, la policía local, que no pueden desplegar ningún tipo de cartelería. Y le dije yo, ah, pues yo no lo sabía, por el otro día desplegaron. Y dice, no, ellos ya saben que no lo pueden hacer, máxime siendo policía no lo van a hacer. Por eso me sorprendió que lo hicieran. Me informó el policía, me informó un jefe de policía. A lo mejor me informó mal, pero supongo que no. Señor secretario, si quiere decir algo. No, no se puede hablar, ¿eh? Sería el colmo, ¿eh? Sí. ¿Quiere decir algo, señor secretario? No, no se contesta si lo considera. ¿Quiere decir algo el señor Araujo? Venga. Íbamos para el pleno más rápido, al final no ha empezado el pleno. A mí me parece un mal comezo de sesión de pleno para uns funcionarios que están pedindo respeto que vostede entre arrasando, mandando quitar a cartelería, cando vostede ten convertido este salón de pleno no seu salón particular cheo de asesores os que vostede contratou personalmente para que nos insulten ao resto nas redes sociales, sí. E cheo de cámaras, e ao final convirte isto nunha secta donde vostede pretende ser o líder. Vale. Vale. A ver. Señor Araujo, aquí hay una cámara de Telemiño, otra de Telemiño, otra de Televisión de Galicia. Das cinco cámaras non son de Auria Televisión a maioría. Non sei por que dice esas mentiras, falsedades. Está moi acostumbrado a decir falsedades, pero un pouco de humildade, que xa veo que lle pasou o seu partido nas eleccións nacionales a Ciudadanos. Bueno, pero bueno, mientras no desaparezcan es bueno tenerle aquí. Entonces empezamos ya con el punto número 1, aprobación de las siguientes actas. Vamos a aprobar las actas de si, a ver si tienen a decir algo al respecto. Sesión extraordinaria do 25 de outubro de 2019, sesión extraordinaria en sustitución da ordinaria do día 4 de novembro de 2019, sesión extraordinaria urxente do día 8 de novembro de 2019 e sesión extraordinaria urxente do día 28 de novembro de 2019. Algo que decir ás actas? Entonces entendo que se aproban por unanimidade. Segundo tema, Posta en coñecimento da resolución ditada dende a data de celebración do último pleno, en especial dos seguintes. Decreto número 7924 do 30/10/2019 sobre delegación de funcións de área de Política Social, Igualdade e Saúde na concelleira doña Flora Moure Iglesias o día 31 de outubro de 2019. Decreto número 8289 do 20/11/2019 sobre delegación das funcións de área de Participación Cidadá, Xuventude, Turismo e Termalismo na concelleira dona Eugenia Díaz Abellá o día 21 de novembro de 2019. Decreto número 8482 do 26/11/2019 sobre delegación das funcións de área de Participación Cidadá, Xuventude, Turismo e Termalismo na concelleira dona Eugenia Díaz Abellá o día 27 de novembro de 2019. Decreto número 8555 do 28/11/2019 sobre delegación das funcións da alcaldía no tenente de alcalde Jorge Pomar Tesouro o día 28 de novembro de 2019. Decreto número 8722 do 3/12/2019 sobre delegación das funcións da alcaldía no tenente alcalde Jorge Pomar Tesouro o día 4 de decembro de 2019. Punto número 3 do pleno, posta en coñecimiento do informe de tesorería sobre o período medio de pago correspondiente ao mes de outubro de 2019. E despois xa vamos ca parte resolutiva. Punto 4.1, estudio de detalles para reordinación de volumes de varias parcelas na rúa Santo Domingo, avenida de Buenos Aires, expediente planeamento urbanístico 2018007665, aprobación definitiva. Ten a palabra o señor secretario. Dictamen de la Comisión de Pleno. De conformidade coa proposta da concelleira delegada de Urbanismo con data de 6 de novembro de 2019, a Comisión de Pleno por 4 votos a favor do Grupo Municipal de Democracia Ourensana, do Grupo Municipal do Partido Popular e 4 abstencións do Grupo Municipal do PSdeG PSOE, do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, adopta o seguinte acordo: dictaminar favorablemente e levar ao pleno a seguinte proposta. Aprobar definitivamente o estudio de detalle para a reordenación de volumes en varias parcelas da Rúa Santo Domingo e Avenida Bos Aires na súa versión de documento refundido para a aprobación inicial marzo 2019 a pedimento de Desa Urbanismo SLNE, representada por doña María del Consuelo González García. Vale, pois entonces empezamos o turno e entonces a concelleira do Partido Popular representando o grupo de goberno, Sonia Ogando, ten a palabra. Buenos días a todos. En el año 2016 se inició un expediente para la concesión de licencia de obra mayor al proyecto de edificación y rehabilitación de los edificios situados en la calle Santo Domingo 48, 50 y 52 y Avenida de Buenos Aires 1, 3, 5 y 7. En dicho expediente emitió informes la Dirección Xeral de Patrimonio Cultural de la Xunta de Galicia, que planteaba la necesidad de resolver ciertas cuestiones relativas a la protección de algunos de los edificios incluidos en la actuación, así como la necesidad de una integración volumétrica de los mismos dentro de la intervención que se solicitaba. El proyecto que no pudo continuar su tramitación por no estar resuelta dicha cuestión. Las cuestiones afectaban a los edificios sitos en la calle Santo Domingo, que contaban con condiciones o fichas de protección específicas, ante la existencia de contradicciones entre las determinaciones del Plan General de Ordenación Urbana de 1986 y las fichas de protección del PXOM de 2003, que a pesar de ser declarado nulo, siguen teniendo vigencia a través de lo establecido en la Ley de Patrimonio de Galicia para los catálogos de protección de los planeamientos afectados por dichas declaraciones de nulidad. El presente estudio de detalle aborda dicha cuestión con el objetivo de determinar dichas condiciones de volumen, de protección e integración, para poder continuar la tramitación de la licencia de la obra solicitada. Por exigencia de patrimonio, el estudio de detalle abarca no solo los edificios de la calle Santo Domingo, sino todas las parcelas objeto del proyecto unitario de edificación, por lo que se amplió su ámbito territorial a las parcelas de la Avenida de Buenos Aires. El estudio de detalle establece las condiciones de protección e integración de las edificaciones con condiciones particulares a respetar, considerando como vigentes las determinaciones urbanísticas procedentes del Plan General de Ordenación Urbana de 1986 y, en cuanto a la ordenación de volúmenes para la debida integración, se producen dos retranqueos de 3 metros en las plantas sextas de los edificios de la calle Santo Domingo 52 y 54. Además, en esta última y por exigencia de patrimonio, se conserva el fondo de edificación existente sin agotar todo el volumen que, por aplicación de la ordenanza, podría ejecutarse. Todo ello deriva en una reducción final del volumen previsto en el planeamiento del 10%, que no se va a ejecutar. Antes de la aprobación inicial del estudio de detalle, ya se solicitó un informe a la Dirección Xeral de Patrimonio Cultural de la Xunta de Galicia para que se pronunciase sobre el contenido del estudio de detalle Y si el mismo ofrecía una solución correcta a la problemática planteada en su día en el expediente de licencias. Patrimonio informó favorablemente el 23 de noviembre de 2018. Se aprobó inicialmente por la Junta de Gobierno local en sesión de fecha 1 de agosto de 2019. Se sometió a información pública. No hubo alegaciones. Patrimonio volvió a informar favorablemente tras la aprobación inicial, que fue el 24 de octubre de 2019. Terminada, por tanto, la tramitación reglamentaria y tras su dictamen favorable por la Comisión de Pleno de fecha 4 de diciembre de 2019, se trae a pleno para aprobación definitiva. Una vez aprobado definitivamente, permitirá desbloquear la tramitación del proyecto de edificación ya presentado en su día, al dar cumplimiento a las peticiones de la Dirección Xeral de Patrimonio Cultural de la Xunta de Galicia. Pues ahora empezamos el turno de réplica. Empieza por el Bloque Nacionalista Galego el señor Luis Seara. Bo día a todos e a todas. Moi bo día aos funcionarios da Policía Local que hoxe nos acompañades aquí neste salón de plenos. A calidade da democracia non se mide polo estrito cumprimento da norma, mídese por ter a capacidade para xestionar situacións concretas. Vostede, señor alcalde, demostrou que de democracia vai moi xustiño, eh? Porque a vostede non lle molesta realmente que colguen os cartaces da barandilla, non, a vostede o que lle molesta é o que din os cartaces. E os cartaces din respeto. E iso é algo que vostede non ten tido nin coa policía local nin con absolutamente ninguén. E iso, polo tanto, é o que lle fai mandar retirar os cartaces. Non nos engañe, porque esa é a verdadeira razón que subxace detrás de toda desta decisión bastante desafortunada. Indo ao asunto que nos ocupa, o PXOM do 2003, como sabemos, logo do cambiazo, foi anulado por varias sentencias do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza e hoxe está en vigor o PXOM do ano 86. En todo o caso, os edificios que forman parte deste estudo de detalle formaban parte e forman parte do catálogo do patrimonio da Xunta de Galicia e, polo tanto, están catalogados como elementos patrimoniais e élles de aplicación, en todo caso, o PXOM do ano 2003. Seguen a ter, polo tanto, a consideración de catalogados e xa que logo forman parte do catálogo de patrimonio cultural de Galiza. Esta cuestión que suscitou dudas, incluso foi plantexada polo anterior concelleiro de Urbanismo á Consellería de Cultura, creo que quedou absolutamente resolta, non? E a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural informa favorablemente, pero de forma condicionada, á incorporación de determinadas medidas de protección e correctoras. A primeira, conservar, respetar e identificar o parcelario orixinario anterior aos derrubos, cousa imposible por outra parte, porque se derrubaron dúas das catro plantas cando a protección afectaba a tres das primeiras plantas. Polo tanto, xa vai a ser dificilmente restañable esta cuestión. A segunda, restablecer a hipotética posición da fachada posterior da edificación da Rúa Santo Domingo 52, que é unha obra do arquitecto Vázquez Gulías, en concordancia tamén co anterior. E a terceira, adecuar os áticos retranqueados á tipoloxía e volume permitido nos edificios inventariados. Nós, en todo caso, por esta razón, porque non é un informe como a plantexa o informe de urbanismo, sen máis, sino que é un informe condicionado, nós ímonos a abster neste punto. Pues ahora va a hablar de Ciudadanos el señor Araujo. Gracias, bo día a todos. Eu penso que se equivoca don Luis Seara na interpretación do alcalde de cal é o seu comportamento. Ao alcalde encántalle provocar. Disfruta provocando e metendo o dedo na herida e, polo tanto, si ahora de repente poidera desaloxar a todos os que están aí arriba, estaría saltando de alegría. O que me pregunto é que lle dirá o señor Pumar ao señor alcalde e o Partido Popular que lle dirá ao señor alcalde, porque están vostedes permitindo que o señor alcalde lle falte o respeto á policía local. É un tema moi importante. Con respecto a esta situación, e xa non digo nada dos compañeros de Democracia Ourensana, sobre todo cando miro para doña Mar Dibuja, non? Que menudo papelón ten vostede en este territorio, pero vostedes estanlle permitindo ao seu jefe que faga o que lle dé a gana e non poñen ningún tipo de coto nin veto ao que fai o señor alcalde. Así que podían atornillar un poquiño, porque despois vostedes, que son xente normal, que xente que intenta interactuar coa cidadanía, ten que estar xustificando permanentemente os desaires do señor alcalde mentras el disfruta permanentemente. Disfruta con esta situación. Con respecto ao punto da orden do día, eu, esta esquina da cidade, que é unha das máis céntricas, a verdade é que levamos moitos anos vendo así paralizada, non? Igual que levamos moitos anos vendo paralizados moitos solares desta cidade. A min viñaseme á cabeza o día que o señor alcalde anunciou os rañaceos. O primeiro que se me viñeron á cabeza foron todos os solares vacíos da cidade a paralización da cidade por non ter un plan xeral de ordenación actualizado e por non ter unha evolución económica favorable para que incite a construcción. Así que, si vai haber un empresario, uns empresarios que van a avanzar e van a devolverlle a vida a unha esquina da cidade, desde logo van a contar con o noso voto a favor e casi ca nosa admiración. Moitas gracias. Bueno, bos días a todos, concelleiros, público asistente. Eu non vou entrar no debate da policía porque creo que o correcto é cando toque neste pleno falar diso. O que sí vou ir directamente ao tema que nos toca, que é este estudo de detalle das parcelas situadas en Santo Domingo e Avenida de Bos Aires, e dicirlle á concelleira de Urbanismo que está moi ben ler, pero estamos falando de regularizar unha irregularidade urbanística. Non cabe outra lectura. Trátase de que agora mesmo hai un informe por parte do Servicio de Urbanismo, outro favorable de Patrimonio da Xunta, pero hai unhas demolicións que se efectuaron nuns edificios, algúns deles catalogados, dous deles. Nunha delas produciuse unha demolición ilegal, como ben decía Luis Seara, tiñan que deixar tres plantas e deixaron dúas. Creemos que isto non é máis que outro exemplo da vella política urbanística do PP que aflora novamente nesta cidade. Non estaba consonte o PXOM do 86, que é o que está en vigor na actualidade polos motivos que sabedes tamén. E, bueno, agora mesmo toca regularizalo, pero para nós, pois, claramente toca porque non queda outra. Hai que facer unha reducción de volume, porque o que se pretendía nun principio non se pode facer, porque afortunadamente patrimonio da Xunta, estando esos edificios catalogados, ten que garantir que se respete, sobre todo o grao de protección das fachadas. Hai que dicir tamén que houbo outro exemplo nefasto de como se saltou a torera, neste caso non, porque non lles queda outro ao goberno do PP Democracia Ourensana, pero quérolle recordar que tamén estaban catalogadas, neste caso no Concello, as árbores da Praza de San Marcial no anterior mandato cando lle pesaron a rebarbadora. Aí non dixeron nada sobre o importante que era o informe de patrimonio. Estaban no mismo catálogo que están estos edificios. O que lles quero decir é que, bueno, nós neste caso ímonos a abster porque a pesar de que isto hai que facelo e non lles queda outra, é outro exemplo máis do que falamos dunha política urbanística vella que agora trata de regularizar ilegalidades que se cometeron, como lle vai pasar na Rúa da Canle, como lle vai pasar na Rúa do Bierzo, como lle vai pasar na Avenida de Pontevedra en Marcelo Macías. Agora que teñen maioría, tamén o que lles pido de cara á aprobación do novo plan é valentía, valentía e cumplir ca legalidade, que é o que lles faltou aos que lle precederon nos cargos de concelleiros de urbanismo. Agora ten unha oportunidade e moi importante. Agora as miñas dúbidas é se xa definitivamente o grupo de Democracia Ourensana está entregado á política urbanística do PP, agora que se volve a falar despois de moitos anos de palabras como pelotazos, cambiazos, especulación, todo eso volve a estar na mesa, señores. Teñen unha oportunidade, a maioría non vale. Eu creo que é unha oportunidade para non ter que volver a enfrontarnos dentro de 20 anos a un PXOM como o que hoxe temos no 2019 do ano 86. Eso foron os culpables os políticos do Partido Popular. Hoxe vostedes tamén están no aio e outros que tanto criticaron ese plan que cambiaron vostedes a raíz do de 2013, a ver o que fan. Do que se falou estos meses é de seguir pulindo pelotazos, de seguir desvariando con rañaceos imposibles, pero non se falou de xestionar solo, de xestionar equipamentos. O orzamento municipal para o urbanismo é mínimo. Díganme como van a xestionar solo para dar novos centros de saúde a esta cidade, novos espazos públicos. Díganme como van facer todo eso si non poñen o que hai que poñer sobre a mesa. Díganme como van sacar adiante o Peri das Burgas, tan importante para o corazón desta cidade, cando non son capaces de aclararse si poñen 200.000 ou 300.000 euros nunha cartografía. Eso é o que me gustaría saber. Aparte de ler o que nos escriben e de interpretar informes, eu creo que hai que ter valentía política e altura de miras, que é o que lles falta. Xa non llo pido ao alcalde, pídollo a moitos concelleiros que eu creo que merecen unha oportunidade por parte desta oposición, que desde que estamos aquí fai 6 meses lle tendemos a man e confiamos en vostedes. Non temos moitas esperanzas, isto hai que dicilo, porque o pasado lles precede, pero bueno, neste caso, xa lles digo, nós neste punto ímonos a abster, porque creemos que non lles queda outra que aprobar isto, é o que hai que facer para desbloquealo, pero non é máis que regularizar algo ilegal. Nada máis pola miña parte. Pois vamos ya con el segundo turno y empieza, por favor, Sonia Ogando. Bueno, yo aquí no vine a hablar del plan. No tengo por qué dar ninguna explicación del plan y me parece que no es el momento adecuado de reprochar nada ni de intentar venir a hacer nada aquí. Yo vine aquí a desbloquear un expediente de obra mayor. Yo leo porque son muchos datos técnicos y son muchas cifras y no quiero meter la pata. Tengo que decir que este estudio de detalle se sometió a información pública. No hubo alegaciones y Patrimonio informó favorablemente. Ahora mismo se puede desbloquear. Entonces, le doy las gracias al señor Araujo por entender que Orense tiene que avanzar. Lo que no entiendo es que don Luis y doña Natalia se abstengan, no lo entiendo. Avancen y no pongan pegas. Y ojalá Ourense se llene de grúas. Bien, señor Seara, va a hablar ahora el señor Seara. Bueno, antes habló de temas aparte de este punto, el señor Seara, y decía que nosotros no sabemos mucho de democracia. Es curioso que diga eso un partido que viene de admirar el régimen soviético y que eran comunistas, como es la UPG, de donde procede el Bloque Nacionalista Gallego, soviéticos. Cuando quiera, señor soviético. Moitas grazas, señor ultraliberal. O que hai que oír. Hai que recoñecerlle que ás veces é simpático, non? Casi nunca, pero ás veces é simpático. Outras veces, como na entrega dos premios da Asociación de Xóvenes Empresarios, fai un ridículo espantoso que nos deixa en ridículo aos demais. Pero bueno, eso é o habitual. En todo caso, señora concelleira, eu creo que non lle debería de extrañar que nos absteñamos, primeiro, porque vostede insiste e teima en que hai un informe favorable de patrimonio. Eu digo que hai un informe favorable condicionado. Bueno, pois aquí pon informe favorable condicionado nun escrito que é da Xunta de Galicia. Isto non o escribín eu. Non o escribín eu. Aquí pon conclusións. Informe favorable condicionado á incorporación de medidas correctoras, sí, de medidas protectoras e correctoras expostas salvo que eu teña un documento que vostede non ten. Pode ser posible, ao mellor a min déronme no expediente información. Bueno, eu digo que é un informe favorable condicionado, por lo tanto, vostede agárrase á parte que lle interesa, pero non di a verdade, non di a verdade, di a verdade a medias. É informe favorable condicionado, e ademais xa se expuxo as razóns polas cales é un informe favorable condicionado, porque é imposible restañar a legalidade toda vez que se derrubou un piso de máis, estando protexido, estando protexido. Por lo tanto, nós estamos a favor do desenvolvemento da cidade, como non vamos a estar a favor do desenvolvemento da cidade? Unha cidade, por certo, que está paralizada, e leva paralizada grazas, me imagino, que á magnífica xestión do anterior goberno. Algo terá que ver o anterior goberno ou pasaban por aquí simplemente. E ese mesmo goberno que ten a cidade sumida nesta parálise, están gobernando ahora con vostedes, eh? Vostedes non son un goberno de neófitos, non, non, non. Eso é o que lle están vendendo por aí á xente. Bueno, hai que agardar, somos xente con pouca experiencia. Non, non, non. Hai xente no goberno que ten unha dilatada e aquilatada experiencia en xestións de goberno. Porque xa estivo 4 anos no pasado mandato. Entón, por favor, home, digamos as cousas como son, non digamos verdades a medias. Moi ben, pois ahora vai falar o señor Araújo, non fai uso do segundo turno, e ahora Natalia, por favor, cando queiras, rematando este punto. Bueno, moi brevemente, dicirlle a Sonia que como se leu moi ben to expediente, sabe que non pode reprocharnos nin ao BNG nin ao PSOE que nos absteñamos, porque para aprobar un estudio de detalle, como di o señor secretario, só falta unha maioría simple, a que suman vostedes, sobre todo simple, porque esa é a clave. Entón, non nos pode reprochar nada porque nos absteñamos ou votemos a favor, isto vai sair adiante. Eso é así. Xa sei que o leería, pero bueno. O que sí lle pediría é que sí ten que ver un estudio de detalle, moitos estudios de detalle se vai atopar no tema do plan, e sí ten moito que ver. Eu chegará un momento e debatiremos a aprobación, agora que vai vir a pleno e que xa retirou o recurso, Democracia Ourensana e todas estas cousas contradictorias de cambiar de principios como de chaqueta, debatiremos, pero mentres tanto eu dígolle unha cousa, gustaríame saber por qué en 5 meses non respostou aos requerimentos da Xunta sobre a aprobación provisional do plan que mandaron os seus compañeiros, vostede non estaba, a véspera de tomar posesión como concelleiros todos nós para informar. Esa que aprobaron pola porta atrás en Xunta de Goberno, como decía fai uns meses o señor Caride. A mí sí me gustaría sabelo, porque nas xuntas de área dixo que só había que retocar unhas cousiñas, pero parece que hai máis cuestións de fondo neso. Parece que o fixeron á présa e correndo, olvidáronse hasta de dilixenciar documentación, de tanto que quixeron correr, por si entraban outros a gobernar e decían hasta aquí as 14 modificacións do concelleiro Cudeiro, hasta aquí os pelotazos, hasta aquí. Nós non somos Democracia Ourensana que lle imos a tragar con todo por ter un sillón. Esa era a diferencia, esas eran as súas présas. Nós non estamos en contra do desenvolvemento urbanístico da cidade. O que non vamos a pasar é porque se desenvolva para favorecer os de sempre. Aqueles que miran polo seu, o seu propio interese, non o interés de todos. Eso que non lle quepa dúbida, e non temos ambaxes, nin ataduras nin mochilas, e non imos parar mentres se debata de urbanismo, que lle quede claro. Antes de votar, y como Natalia del PSOE hizo referencia al PXOM, yo tengo que decir que no sé si sus palabras que dijo nosotros del PXOM de retirar el recurso provienen de la ignorancia o provienen simplemente de la malicia y la mentira, o a lo mejor de las dos cosas, no sé, pero bueno, podrían ser simplemente que sea maliciosa, lo dijera para mentir, intentar engañar a la gente, o a lo mejor lo decía porque simplemente es de una ignorancia supina, ¿no? Es posible. Vamos a decir lo que pasó. Nosotros, cuando acabe, puede intervenir, señor Vilariño. Nosotros, estando en la oposición, hicimos un recurso, fuimos los únicos, el PSOE no hizo nada, Ourense Común tampoco, y hicieron, dicen, sí. Y el caso, hicimos un recurso porque consideramos que el pleno, el PXOM debía aprobarse provisionalmente en el pleno y no en Xunta de Gobierno local. En el momento que nosotros estamos gobernando, tenemos que contestar la demanda y no tiene sentido que nosotros nos contestemos a nosotros mismos. Porque ¿qué le decimos nosotros a los jurídicos? Es decir, si nosotros hemos una denuncia, entonces ¿qué tenemos que hacer? Como ahora ya depende de nosotros, obviamente ese plan provisional no va a seguir la misma hoja de ruta. Máxime cuando la Xunta de la de Galicia dice que tiene que tener unas modificaciones y que tiene que volver a venir aquí. Una vez aquí, nosotros pues queremos que sea a través del Pleno, con lo cual ya no tiene sentido esa denuncia. ¿Qué tiene que ver eso con las mentiras de que nosotros hemos reculado o hemos cambiado de chaqueta? Es totalmente una auténtica, ya digo, o ignorancia o mentira. Señor Villarino, ¿algo que decir? Sí, eu non sei se é problema de memoria, de falta de palabra, das dúas cousas, pero tiña entendido que neste pleno vostede non iba a intervir por unha proba empírica que íbamos a facer para axilizar os plenos. Neste pleno, que eu lembre, despois dunha xunta de voceiros onde así se acordou, acordamos facer unha proba empírica, lémbrase vostede? Pois a ver se o cumpre. Lo que pasa es que tenemos que sentar las bases de esa prueba empírica, porque nosotros... No, hombre, hay que sentarlas. Porque nosotros somos cinco partidos y estamos interviniendo cuatro. Yo no voy a ocupar más tiempo del que correspondería al partido que queda libre. Pero vamos, cuando quiere, si quiere, medimos eso y no hay ningún problema. Bueno, pues Natalia ahora quiere hablar por alusiones. Sí, vale. Venga, cuando quiera, Natalia Gómez Benéitez. González, gracias. Mire, eu non son nin mentirosa ni moito menos. Eu dígolle que se aclaren, porque aquí pon claramente que vostede dice: la Xunta obliga a tomar un nuevo acuerdo sobre la aprobación provisional y no tiene sentido nuestro recurso. E o señor Caride dice: igual se explicou mal ao alcalde, ao ter que mandar o PXOM cos documentos que faltan, o temos que volver a aprobar. Aí sí que non ten sentido de retirar o recurso. Punto. Desde luego es increíble que tome como fuente de información un periódico. Toma como fuente de información un periódico, teniendo en cuenta cómo son los periódicos de esta ciudad. Es para alucinar la señora Natalia, es para flipar. Bueno, pasamos a un periódico, toma, como fuente de información. Bueno, pasamos entonces a votar, por favor, en este punto. Votos a favor. Votos en contra. Abstención. Muy bien, pues queda aprobado el punto y vamos ahora al siguiente punto, que es 4.2. Aprobación da conta xeral do Concello de Ourense do Consello Municipal de Deportes correspondente ao exercicio 2018. Ten a palabra o señor secretario. Dictamen da Comisión Especial de Contas. Rendida a conta xeral do Concello, a Comisión, por maioría dos presentes, 8 votos a favor, PP, Democracia Orensana, Grupo Municipal Socialista e Ciudadanos e unha abstención del Bloque Nacionalista Galego, acordou primeiro informar favorablemente a conta xeral do Concello, que comprende a conta da propia entidade e a do Consello Municipal de Deportes, correspondente ao exercicio 2018 nos termos e coa documentación que consta no expediente. Segundo, tramitar o expediente nos termos previstos no artigo 212 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, entendendo este dictamen como definitivo si no prazo de exposición pública non se presentarán reclamacións, reparos u observacións. Pois ten a palabra aí polo grupo de goberno, un segundiño, Ana Morenza, cando queiras. Buenos días a todos. La cuenta general es un conjunto de documentos y estados de la entidad local que tiene que elaborar una vez finalizado el ejercicio para informar sobre la situación de bienes y derechos de la entidad local, de su financiación y de su patrimonio neto a final de año. Incluye gastos, ingresos, beneficios, pérdidas de la entidad local durante el ejercicio al que se refiere la cuenta general y cómo se ha ejecutado el presupuesto de la entidad local, es decir, ofrece información sobre cuánto y en qué se han gastado los fondos públicos y los recursos que se han obtenido a lo largo del año. También se informa sobre la forma en la que se han realizado esos gastos e ingresos y la situación a final de año. Es un documento puramente técnico, sin ningún tipo de participación política en él. Se presenta en este caso la aprobación de la cuenta general del año 2018 y se incorporan tanto la cuenta de la entidad como la del Consello Municipal de Deportes, formada por la Tesorería Municipal en el caso de la del Ayuntamiento y por el administrador del organismo municipal en el caso del Consello Municipal de Deportes. Esta cuenta, como ha dicho el secretario, ha sido dictaminada favorablemente por la Comisión Especial de Cuentas, ha sido expuesta al público, ha abierto un periodo en el que se pudieron presentar tanto reclamaciones, reparos u observaciones sin que se haya presentado ninguno. Por lo tanto, solicitamos que, igual que se hizo en la Comisión Especial de Cuentas, pues que se apruebe aquí. Gracias. Muy bien. Por parte del bloque, Luis Seara, por favor. Tiene 6 minutos cuando quiera. Luis Seara, o comunista da UPG. Acabo de decir á miña nai que non saia da casa hasta que remato o pleno, porque xa lle tocou a policía, acaba de tocar aos xornalistas, dixen, por favor, quédate, xa te avisarei eu cando acabe o pleno e podes vir ao centro sin ningún tipo de problema, pa que non che toque, pero senón igual lle toca a ela tamén. A conta xeral, señora concelleira, como todos sabemos, é un conxunto de documentos e estados que o Concello ten que elaborar unha vez finalizado o exercicio para informar sobre a situación patrimonial, sobre os gastos, ingresos e beneficios ou perdas, e tamén sobre como se executou o orzamento. Nós, o outro día, na reunión de grupo, tiñamos claro que nos íamos a abster por unha razón fundamental, porque nós non estivemos no Concello cando se aprobou o orzamento, non? Para a nosa desgraza. Pero, analizado máis polo miúdo, imos votar en contra por dúas razóns. A primeira, porque non se presenta en tempo e forma. É certo que aprobala antes do 31 de decembro non ten efectos sobre subvencións con financiamento afectado, pero a razón fundamental pola que imos votar en contra é porque non foi informada polo interventor municipal. E a nós isto parécenos preocupante e especialmente grave. Gustaríame, en todo caso, que nos explicara cal é a razón pola cal o interventor non informou a conta. O principal defecto, entre outros, que ten a conta xeral é a descoordinación entre inventario e patrimonio da entidade, así como a ausencia dunha memoria de coste de servizos. A consecuencia de todo isto é que a conta xeral non serve como documento para reflectir a verdadeira situación patrimonial do Concello de Ourense, entre outras cousas. Eu creo que estas dúas razóns son o suficientemente importantes como para que non poidamos votar a favor da mesma. Moitas grazas. Por parte de Ciudadanos no va a hacer uso del turno y, sin embargo, por el Partido Socialista, con 6 minutos va a hablar Concha. ¿No? Ah, perdona. Es Ageitos. Cuando quieras, Ageitos. Juana. Gracias, señor alcalde. Buenos días a todos y a todas. Hoy, como casi todos los plenos, estamos viendo y refleja el cinismo que tiene el señor alcalde. Nosotros siempre estaremos defendiendo las libertades y el señor alcalde en este momento ni defiende la libertad de expresión de los periodistas que aquí están, ni defiende la libertad de una sola palabra que significa respeto, ni defiende la libertad de que los ciudadanos, incluso los jóvenes empresarios, tengan luz propia para poder llevar sus ilusiones. Y usted lo dejó muy claro en su intervención el día de los premios de los jóvenes empresarios. Y don Luis habló claramente, que usted estaba delante de mí, claramente de la Unión Soviética y de Cuba. Entonces me parece ilógico que hoy le venga a usted diciendo que es un comunista. Ahora voy a entrar en el tema sobre el informe de tesorería y sin entrar en mayor detalle, señora Morenza, del destino de las partidas presupuestarias ni de los ingresos que están pendientes o no fueron cobrados, quiero destacar algunos aspectos que a nuestro parecer son relevantes en cuanto al informe que nos presentan. Así pues, el informe indica que los informes deben ser presentados y sometidos a pleno antes del 1 de octubre y aprobado por el presidente antes del día 15 de octubre del 2019. Como dijo don Luis, esto no estamos a día, ya hemos pasado esta fecha. Plazo que claramente se está incumpliendo o que determina que este Gobierno no cumple de inicio con los plazos establecidos. Y, por tanto, debe ser asimismo tener en cuenta este plazo y doña Ana y llevar a cabo este plazo en todas sus áreas, incluyendo, señores, de manera urgente la aprobación de los presupuestos del año 2020. En el mismo, en el punto 2 del estudio de rotación de acreedores, se declara un periodo medio de pago de 80 días, el cual supera el legalmente establecido, pero, señora Morenza, no siendo suficiente esta mala gestión y los problemas que se ocasiona a los ciudadanos, que puede llevar el cierre, sobre todo, a esta gente, pequeña empresa o autónomos, al cierre por falta de liquidez y que incluso puede negarse a trabajar con esta administración, esta situación se está empeorando, porque el informe que dice el Ministerio de Hacienda ya estamos en un plazo de 107 días. Este debe ser un acometido de maneira urgente, señoras del Gobierno, puesto que manifiestan un claro problema interno de su gestión. Y en cuanto, señora Morenza, al análisis presupuestario, puesto que no existen presupuestos en el ejercicio 2018 Y siguen los prorrogados los del año 2014 con la consecuencia inexactitud de los mismos al verse afectados con un total, señores, de 100 expedientes de modificación de crédito. En el año 2018 se han aprobado 100 expedientes de modificación de crédito. ¿Y esto qué supone? Supone un retraso en la ejecución diaria, supone que los planteamientos son tardíos y que no tienen un alcance general del destino correcto de las partidas, siendo todas ellas aprobadas siempre con carácter urgente. Y, por último, señores del Gobierno, destacar que el bajo nivel de aportación de capital lleva consigo una serie de necesidades, y esas necesidades son necesidades de infraestructuras que esta ciudad tiene pendiente y que esperamos que este Gobierno lleve a cabo de manera inmediata. Muchas gracias. Gracias, Juana Jeitos. Varios temas, simplemente por centrar. Bueno, centrar no, comentar algo. Antes el BNG dijo en una reunión de grupo, dice, en una reunión con los concejales, dicen de grupo. Si son dos, no entiendo muy bien eso de reunión de grupo, cómo es. Pero bueno, me ha corregido el grupo socialista, porque yo tenía el chip del mandato anterior y estaba regulando 6 y 3, que son 9 minutos. 6 minutos el primer turno y 3 minutos el segundo. Y realmente en este mandato son 5 y 4. Entonces, gracias por eso, porque fue un fallo. Respecto a lo que dijo Juana Jeitos sobre el tema del discurso de AGE, pues el discurso está ahí, puede decir todas las valoraciones usted y decir que es un discurso horrible, muchísima gente piensa lo contrario, es una cuestión de interpretaciones, a mí su opinión obviamente no me importa demasiado. Pero me hace gracia porque usted dice de la prensa que yo he acusado a la prensa, hombre, yo no acuso, el jueves no, este lunes día 16 a las 12 del mediodía, lunes 16 a las 12 del mediodía, hay un juicio con la región sobre supuesta manipulación informativa, que lo demás han mandado nosotros. A ver qué dice el juez, nada más. Vamos ya entonces al segundo turno, que es Ana Morenza, y esta vez sí son 4 minutos. Cuando quieras. Señor Seara, unha cousa é a conta xeral e outra cousa a liquidación. A liquidación informa o interventor, a conta xeral sinto moito, pero non. Polo tanto, votar en contra dun documento porque falta un informe, cando ese informe non falta porque non ten que estar, como non estuvo nunca, resulta a lo menos curioso. A lo menos curioso. Juana, estáse poñendo solución a todo, estáse poñendo solución a todo e vaise poñer solución a todo cos orzamentos. É certo que andar cunhos orzamentos prorrogados dende o 2014, que, por certo, no 2014 non se utilizaron porque ao aprobarse o 14 de novembro, creo, tuveron menos dun mes de execución, sí que é certo que ralentiza o proceso. E sí que é certo que vai poñendo pedras no camiño, pero tamén é certo que no 2018 trouxéronse uns orzamentos, un proxecto, non un borrador, señor Villarino, perdón, un proxecto á aprobación e non quixeron apoialo. Esperemos que en canto se aproben estos orzamentos, xa se están poñendo, si ve o período medio de pago xa está baixando. En canto se aproben os orzamentos, esperemos e contamos con que quede solucionado absolutamente todo. É máis, enviouse unha circular desde Tesorería para averiguar cuáles son os cuellos de botella, porque temos cuellos de botella, eso é certo. E que se lle vai poñer solución e que lle estamos intentando poñer solución, téñao claro. Moi ben, pois ahora vai falar o señor Seara, 4 minutos, cando queira. Sí, bueno, nós reunímonos no grupo. Efectivamente, somos dous concelleiros, pero é que eu teño a grandísima sorte, ademais do privilexio de contar con compañeiros e compañeiras que poñen o seu tempo a dispor das persoas que hoxe estamos aquí, que fomos eleitas, pero que, bueno, perfectamente podía haber outras persoas. E é algo que eu desde aquí e a miña compañeira lles queremos agradecer, porque eu sei o que significa de forma absolutamente altruista por o tempo ao servizo dos demais. E, polo tanto, somos non un grupo, somos un grupazo. Vostede dixo que estaba pendente do que digo o xuiz o luns. Bueno, os xuíces din moitas cousas. Entre outras cousas, fíxese si din cousas os xuíces que dixeron durante todo este tempo atrás que vostedes acosaron, calumniaron, difamaron a persoas de anteriores gobernos para chegar ao poder. Mentindo, sí, claro, porque quedaron todas absoltas. Fíxese se dicen cousas os xuíces, quedaron todas absoltas. Absoltas todas. Eh? Así que fíxese se os xuíces dicen cousas. Señora Morenza, falta o informe do interventor. Home, eu non sei, eu creo que a vostede non sei se lle interesaba moito que o interventor informara, non? Porque ao mellor igual non lle gustaba o que o interventor puidera decir no seu informe. A min paréceme. Non ten agora uso da palabra, Morenza. Veña, perdón. Non pasa nada. Se non é falta de orde. Non pasa nada. Xa nos coñecemos, eu sei que é unha No, sei que é unha muller, Ana Morenza. Sei que é unha muller impetuosa, non llo teño en conta. A min ademais gústame o debate, non hai ningún tipo de problema. Pode interrumpirme cantas veces queira. No, non pode, sempre... non pode interrumpirle, que non lle deixo. Bueno, non me interrumpa. Non me interrumpa entón. Dicía que, bueno, as razóns polas que nós imos votar en contra xa as expresei na miña primeira intervención. A min o que sí que me parece absolutamente chocante é que o técnico responsable e, digamos, a persoa máis formada a nivel orzamentario e económico co Concello non diga nada respecto da conta xeral. Bueno, me parece que é cando menos curioso, non? Insisto, imos votar en contra por esas dúas razóns. Non se presentou en tempo e forma e, ademais, nós entendemos que debería de habérselle pedido un informe ao interventor para que informara. Moi ben. Moitas grazas. Ahora vai falar de Cidadáns o señor Araújo, cando queira, señor Araújo. Gracias, señor alcalde. Non tiña previsto intervir neste punto porque é un documento, como ben dixo a concelleira, técnico e lle estamos dando unhas cuantas voltas desde o noso punto de vista innecesarias e podíamos avanzar en outros temas importantes da orden do día, donde xa se ve claramente cal é a posición política de cada grupo, pero como vexo que insisten no tema e me quento, e non me quero quentar demasiado, por lo menos quero ir soltando un pouco da mala leche que vou asumindo, pois prefiro irllo contando, non? Para non encenderme despois moito. Porque é tal o cinismo que hai nesta sala con respecto a tantos temas, e hai un tema que ahora mesmo ten que ver cos presupostos xerales do Concello e con todo o proceso que ten hasta chegar a este punto, e que nos este dicindo o Partido Socialista, o que nos está dicindo doña Juana, vostede pudo haber aprobado uns presupostos, igual que algún compañeiro máis do seu grupo, e non quixo ter que a cidade tivera presupostos. Pero é que o señor alcalde tamén, pero é que dos compañeiros do goberno que están ahora mesmo no goberno tamén podían haber aprobado uns presupostos ou se puderon haber prestado para que a cidade tuvera presupostos. E ninguén o quixo facer. Entonces, ahora que estén mareando a perdiz cando o proceso se ralentiza porque non temos presupostos, me parece dun cinismo extremo, tanto por quen preside como o señor Seara non estaba aquí. Pero os grupos que estaban na oposición non quixeron aprobar presupostos en aquel momento. Esta é a realidade na que nos atopamos. E agora estamos dando a volta á perdiz cando os funcionarios do Concello fan o que poden, cando están traballando a mitad dos que tiñan que traballar. Polo tanto, me parece que podemos ir centrando a xogada. Me parece que podemos ir centrando a xogada. Sí, por favor, policía local, haga su presencia. Podía expulsar esas dos personas que tienen ahí dos letreros. Non á inmigración, traballo digno na nosa terra. Non á inmigración na nosa terra. Non á inmigración. Aquí tamén te putea bastante, señor alcalde, me parece. Con soberanía, ninguén emigraría. Non á inmigración. Non á inmigración. Traballo digno na nosa terra. Traballo digno na nosa terra. Creo que ahora tiene el PSOE, ¿no? Juana Geitos. Cuando quieras. Gracias, señor alcalde. Esto es lo que pasa cuando llegamos a límites. Lo que acabamos de escuchar ahora es cuando llegamos a límites en los cuales, señor alcalde, no sé si a usted esto le gusta, porque estamos en un salón de plenos y tenemos que ser conscientes de que aquí tenemos que ser humildes ante la ciudadanía y tenemos que tener unos principios. Y esos principios, por muchos colores que tengamos aquí como partidos, esos principios y esos valores nunca se pueden dejar. Pero el señor alcalde siempre tiene que pinchar para que esa gente tenga que saltar como acaba de saltar. Señor Araujo, a usted el informe de tesorería le parece que no, nada, no, yo no, en mi primera intervención no voy a intervenir porque como es técnico no tengo nada que decir. Usted cuando estaba en el Partido Popular pudieron aprobar los presupuestos, pudieron aprobarlos con la cuestión de confianza. No venga diciendo usted aquí que los que estamos sentados tenemos, que somos cínicos y somos responsables de no haber unos presupuestos. No, señor Araujo, porque usted ahora se sienta con otras siglas, no vengan usted a darnos lecciones. ¿Vale, señor Araujo? Y el informe técnico es muy importante, porque hay tres puntos muy importantes. Uno, el incumplimiento. Dos, el PMP, que pasamos de 80 días a 107 días. Y personas, empresas que trabajan para esta institución y para que esta ciudad se lleve a cabo de unas formas normales y que tengamos una ciudad con que esta ciudad sea algo positivo, estamos poniéndole piedras en el camino, porque esas facturas cada vez son más tardías. Y otra, el capital. El capital es muy importante y las infraestructuras. Por eso, señor Araujo, no nos venga usted aquí a dar lecciones. Muchas gracias. Perdona, doña Ana, votaremos a favor porque, como sabe usted bien y sabemos los que trabajamos un poco con números, que este es un informe técnico. Muchas gracias. Juana, decirte que, ya lo he repetido otra vez, el último año que estuvisteis aquí no aprobasteis presupuestos, el último año y medio. Nosotros llevamos 6 meses y se van a aprobar de forma inminente. Decir que es fundamental tener los presupuestos aprobados para que la fluidez en los pagos sea como manda la ley, en menos de 30 días, y no haya realmente este tipo de problemas, ni tener que hacer modificaciones de crédito y todo eso, ¿no? Pero decir que estamos desbloqueando cantidad de temas que venían desbloqueados ya desde que gobernaba aquí el PSOE, imagínate, ¿no? El tema de UNESPA, que era los fondos congelados que había para las inversiones de los bomberos, ¿no? Temas como eses, temas que realmente venían ya de atrás y cantidad de cosas que ya venían no del mandato anterior, sino de hace 2 mandatos, ¿no? Decir también, por ejemplo, que hacía año y medio que se acabó la obra que nosotros pedimos de canalización de agua de las Burgas hasta el Pabellón para ahorrar en torno a 6.000 euros al mes. Llevaba bloqueada durante año y medio y lo hemos desbloqueado el otro día, con lo cual esperamos también encender dentro de poco el SPAT. O sea que realmente están cambiando muchísimas cosas. Fíjate lo que luego la gente consideraba una estupidez, que hasta la prensa decía que era un espantapájaros por espantar a los estorninos de Orense. En Monforte tomaron la medida de podar salvajemente los árboles. Ni siquiera adoptaron una medida tan, en ese sentido, brillante como fue la nuestra, que por un coste mínimo y sin agredir a la naturaleza conseguimos espantar un problema que teníamos de estorninos foráneos. Bueno, vamos entonces ya a votar, ¿no? Entonces hacemos ya esta votación, por favor. Ah, no, dos temas. Que antes dijo el bloque A un tema importante. Antes lo del grupo que dije yo, decir, me hizo gracia porque dicen, nos reunimos con mi grupo, y dije, hombre, son dos, era en plan broma, obviamente no se trata para nada aquí de hacer referencias si tienen muchos o pocos concejales, en ningún caso me refería a eso, era un poco porque parecía así una broma, pero en ningún caso quería faltarle al respeto por tener dos concejales ni nada. Nosotros empezamos con dos concejales y bien orgullosos que estábamos. ¿Qué? É un? É un foise. Ah, un foise. No, hombre, fóronse máis de un. Sí, pero cando se foi despois pasamos de 2 a 8. Así que non estuvo mal, non? E despois outro tema, dixo Seara que los jueces habían dicho de nosotros todo eso, que éramos unos manipuladores, no sé qué dijo, no sé qué nos llamó aquí todos. Los jueces obviamente no dijeron nada de nosotros en sus sentencias. Lo que se refiere Seara a que muchas sentencias, muchas denuncias que nosotros hicimos fueron absueltos las personas del bloque y del PSOE al que nosotros denunciamos. Pero es un matiz muy importante esto. Nosotros denunciamos por la vía penal y a lo mejor ahí nos equivocamos porque había que a lo mejor que denunciar por la otra vía. Pero es que por la otra vía, como ya eran hechos que ya habían pasado, poco íbamos a arreglar. De forma que denunciamos por la vía penal pa que lle viran as orellas ao lobo. Y todas nuestras denuncias tenían base, es decir, se basaban en irregularidades, ilegalidades que habían hecho el bloque y el PSOE. La prueba está en que no lo volvieron a hacer. Por ejemplo, cuando se da un contrato de 200 y pico mil euros a dedo, es una ilegalidad. Nosotros lo iniciamos por la vía penal y el señor Mata quedó absuelto. Porque argumentó, yo no lo sabía, yo soy médico, argumentó, es que yo soy médico, yo de esto no sabía. Coño, pues si eres médico, si no sabes torear, Manuel, ¿por qué te metes? Es decir, se libró del tema penal, pero lo que nosotros denunciábamos, la base, era totalmente correcta. Igual que lo de asistencia a domicilio, la doble facturación. Se salieron de rositas, no los pillaron penalmente, no entraron a la cárcel. Oiga, pero era cierto lo que denunciábamos todo. La prueba es que no lo volvieron a hacer. Sin embargo, lo que vosotros denunciasteis de la multa, que hicisteis el ridículo porque lo archivaron en 15 días, yo lo volvería a hacer porque es legal. Hay una diferencia enorme, enorme. Por cierto, y luego tenemos otra sentencia, que esa no fuimos por la vía penal todavía, hemos podido por la vía civil, y de momento son 2.700.000 euros del archivo de la región que creo que vamos a recuperar. 2.700.000 euros. Pero a ver en qué queda, que está pelado. Pasamos ya a votar. Entonces votamos este punto, por favor, que es el punto 4.2 del Consello Municipal de Deportes correspondiente ao ejercicio 2018. Aprobación da conta xeral do Concello de Ourense do Consello Municipal. Votos a favor? Votos en contra? Dous votos en contra do bloque e abstención ningunha. Bueno, pois cando son prácticamente as 10, entramos ahora ao tema das mocións. Entramos ahora xa no que son as mocións, debates plenarios. A primeira moción é do traballo digno na nosa terra, que supoño que a xente que estaba ría que desaloxamos. E despois veñen a moción da policía, veñen dentro de hora e media máis ou menos. E despois hai dúas mocións que quería sabelo aquí, que é a moción que supoño que é un grupo de ostomización, que presentaron esta proposta a distintos grupos municipales. Entonces o Bloque e o Cidadáns presentaron unha moción que é prácticamente a mesma, supoño que a instancia deles, deste grupo. Entonces imaginamos que votaremos distinto, pero que se pode debatir conxuntamente, non? Que o 7 e o 8. Como presentou primeiro o Bloque, pois primeiro hablará Seara e despois falará Araúxo. Vale, entonces nada, con lo cual son prácticamente o que quedan aquí, son seis mocións, claro. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Son seis mocións, un pouco máis de 3 horas, co cual acabaremos antes das 2 casi seguro este pleno. Acabaremos, creo que ás 2 vai ser un pleno moi rápido, co cual, señor Villariño, temos que facer a proba esa de esforzo outro día, cando haya moitos puntos como da outra vez que acabamos ás 5 da tarde. Bueno, nada máis. Empezamos pois ca primeira moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego sobre a necesidade de urxencia que se impulsen as políticas acaídas para termos un traballo digno da nosa terra e rematar coa sangría da emigración. Por espazo de 6 minutos, un segundo, de 5, oh, Dios mío, como estou. Ten o señor Luis Seara Fernández, que supoño que as persoas que marcharon pois apoyaban esta moción. Cando queira. Bueno, gustaríame saudar aos membros da plataforma Vía Galega, pero tamén foron desaloxados, bueno, pois 3 de 3 levamos. Desde estes escanos, de todas formas, enviamos de un saúdo fraternal aos representantes que hoxe nos acompañaban. Cando recibimos a proposta da plataforma Vía Galega, tardamos un segundo escaso en asumila como propia para que hoxe puidera ser debatida neste pleno. O sorprendente é que, tratándose do tema que se trata e da provincia na que estamos, só o fixéramos nós. Eu, como tantos da miña xeración, somos fillos da emigración. Os meus pais estiveron emigrados en Venezuela na década dos 50 e principios dos 60, anos duros nos que, como moitos emigrantes, co seu esforzo e o seu traballo, contribuíron a levantar este país. Fai falta algo de historia para entender tamén o fenómeno da emigración. O século XIX foi o século do gran éxodo da diáspora galega cara a América, completándose no século XX cara a países europeos en expansión económica. E isto é o verdadeiramente fundamental, falar de expansión económica e as consecuencias que isto tivo para a emigración. Porque cando no pasado e no presente as galegas e galegos emigran, fano a países que están pasando por unha situación de expansión económica. Aínda hoxe estamos a falar desta cuestión e hai moita xente que sitúa na orixe da emigración unha sorte de romanticismo ou de espírito aventureiro, como definiu no seu día unha ministra de infausto recordo, Fátima Báñez do Partido Popular para máis señas. A xente non se foi nin se vai por placer. O problema non foi debido tampouco á existencia dunha enorme presión demográfica, como defenden algúns, senón que se tratou e se trata dunha cuestión de base estrutural económica. Durante o antigo réxime, Galiza está nunha situación preindustrial e non se van dar os pasos necesarios para a modernización económica do país. Nun país desenvolvido económico, cando se produce Presión demográfica, especialmente das zonas do rural, ese excedente de xente, ese excedente de man de obra, non se vai do país, vaise ás zonas urbanas onde é absorbida por un proceso industrializador. Na Galiza non pasou isto. Por qué? Porque as galegas e galegos emigraron buscando outras zonas de progreso económico? Porque aquí non se daban as condicións por unha situación, como xa dixen, estrutural de base económica, mais tamén por unha cuestión política vencellada a todo isto. Cando non existe un poder forte que represente a Galiza na conformación do Estado que se está a construír, as decisións que se toman son decisións que non teñen en conta para nada os nosos intereses. A que lle soa isto? A verdade é que pouco mudaron as cousas. E non foi porque foramos un país pobre. Había unha economía de subsistencia baseada no sistema agrario que non se protexeu e ademais unhas grandes condicións productivas que podían e debían xerar riqueza e tampouco se potenciaron. Como esta man de obra non é aproveitada aquí, marcha cara a outros territorios, como xa indiquei, cara a ultramar a fins do século XIX e especialmente cara a Argentina polo ano 1910. Quero recordar que Bos Aires foi a provincia galega con máis galegos de todo o mundo. Perdón, a provincia con máis galegos de todo o mundo. As causas da emigración son estruturais de base económica, pero están vencelladas moi estreitamente á falla dun poder político forte que turrara por crear riqueza e infraestructuras. De ser así, esta xente que emigrou tería quedado e traballado aquí no país e xerado valor engadido aquí tamén. Non tivemos poder político autónomo nin representación política, e esa foi, desde logo, unha eiva importantísima. Até o golpe do Estado do 36, máis de 1,2 millóns de galegos e galegas marcharan do país, e isto provocou graves e enormes consecuencias económicas, na medida en que houbo perda de forza de traballo, demográficas, ao emigrar a xente máis nova, o que supuxo perda de natalidade, baixada demográfica, preavellentamento. Este era xa, digamos, un aldabonazo a que hoxe está pasando no país. Políticas, porque o grupo social, que por definición é máis activo, a masa crítica, a mocidade, está fora, e consecuencias lingüísticas tamén. O galego perde base demográfica e abre as portas á castelanización. Cando os emigrantes marchan a América, adoitan o castelán como lingua vehicular, pero non só xa na diáspora, senón tamén aquí no país, porque os nenos e nenas que non tiñan outro horizonte vital que emigrar, asumen o castelán como unha necesidade vital. Sí, no poema Pra Habana, a poeta Rosalía de Castro plasmou con especial sensibilidade o drama de emigración, un drama non só personal, senón tamén social e nacional. A emigración provoca desarraigamento, familias rotas e conduce tamén á desertización económica e á perda de horizonte de futuro dun país. Muy bien, pasamos a la segunda intervención de, por favor, del señor José Araújo de Ciudadanos, cuando quiera. Gracias, señor alcalde. Ben, eu decía que pasáramos ao apartado de mocións, que era onde se definía claramente o posicionamento político de cada un dos grupos. E é verdade que esta moción que presenta hoxe o Bloque Nacionalista Galego, por o menos, tamén chegou ao noso grupo municipal. É verdade que nós non a asumimos para presentala, pero bueno, e non entramos en esta cuestión da autodeterminación, quer dicir, cando se plantexa xa desde o punto de vista da autodeterminación, pois evidentemente non fai falta explicar que non estamos para nada en consonancia con esos termos, non? Pero sí que é verdade que non di mentiras a moción, quer dicir, ten un posicionamento político claro, pero cando analiza a cuestión económica e a cuestión da emigración, pois di verdades como catedrales, non? E eu o que me dá lugar a pensar é que poderíamos facer nós desde o Concello de Ourense para frenar esa sangría, porque a emigración foi mudando desde o século XIX ao século XX e na actualidade é unha emigración completamente diferente, pero certo é que os nosos mozos e mozas siguen índose do noso territorio a traballar a outros lugares donde encontran maiores oportunidades. Neste momento, unha emigración moi técnica, unha emigración de xente moi formada que formamos aquí, na que invertimos aquí os diñeiros das administracións para formar esos mozos e mozas que logo se teñen que marchar fora. Eu botaríalle tamén un capote, porque don Luis Seara fixo unha boa exposición, pero botaríalle un capote tamén ao que avanzou esta terra gracias ao diñeiro que mandaron da emigración. Quer dicir, cantas familias viviron e siguen a vivir gracias ao diñeiro que vén de fóra, non? Canto se moveu a economía ourensán nos anos 60, nos anos 70, nos anos 80, a construcción local e todo o desenvolvemento do rural gracias aos diñeiros que mandaban os emigrantes tanto de Europa como de América. E cantas familias hoxe manteñen a economía ourensán gracias ás pensións que reciben precisamente de haber feito esos traballos na emigración. Non todos ca mesma sorte, porque os que emigraron a países como Venezuela, evidentemente están aquí pois amparados pola sociedade galega, que por certo non fai nada de máis, porque esa xente, a sociedade galega, o peso que ten, moitos débelle moitos favores a todos os que emigraron, porque, insisto, durante moitos anos foi precisamente a emigración a que mantivo a economía galega. Pero eu digo, que podemos facer desde Ourense para frenar esa emigración? Don Luis Seara e máis eu outro día, e o señor Rúa, participamos nunha reunión da plataforma Procampus, alarmados polo que está a pasar ahora mesmo e polo desmantelamento do noso campus universitario, non? Que podemos facer como ourensáns? Defender o campus universitario para que sexa un dos motores económicos dos que xenere economía no noso territorio. Que está a pasar ahora mesmo e que está a facer o Concello de Ourense con respecto a este tema? Pois hasta onde nós sabemos, nada. Non sei se doña Maite nos pode explicar algo de reunións que haya habido co rector da Universidade de Vigo durante estos últimos días, donde recibimos solo malas noticias por parte da universidade, por parte da Xunta de Galicia, pero en todo caso, ahora mesmo, hasta donde nós sabemos, non pasou nada, nin siquera se ten convocado Xunta de Portavoces para falar de esta cuestión que debería preocupar tanto a esta cidade e ao seu alcalde. O seu alcalde que nos ten entretidos co tema da intelixencia artificial. E digo eu que a ver si vai chegar a intelixencia artificial cando xa non haxa ningún humano na Terra. Quer dicir, cando xa non haxa ninguén aquí para poder beneficiarse da intelixencia artificial, cando xa todo o mundo haya ido fora, pois o mellor chega tarde, non? Eu penso que non quero criticalo, porque pode ser unha boa idea, pero sí que me gustaría que aparte da teima esta da intelixencia artificial, que oxalá dé os seus frutos, deberíamos, como concello e os representantes, os que están no goberno, deberían exercer máis como ourensanos e colocarse diante do rector da Universidade de Vigo e dicirlle que o campus de Ourense xa está ben de quitarlle cousas, xa está ben, non? E se non, que non veña por Ourense, que se quede en Vigo o rector, díganllo vostedes, que dicir, ou llo decimos toda a corporación, pa que queremos un rector que este constantemente despreciando o campus de Ourense, beneficiando outros campus como o de Vigo ou o de Pontevedra, non? Dito eso, que máis podemos facer desde Ourense? Potenciar as nosas riquezas, non? E cales son as nosas riquezas? Ou algunha delas? Pois unha delas, evidentemente, é o termalismo. Canto temos falado de termalismo nos últimos meses? Cantas veces o alcalde fala de termalismo e cales son os temas que tocou para impulsar esa riqueza da cidade para asentar poboación aquí e que a xente traballe en Ourense, tendo como base esa riqueza tan nosa? Perdón. Muy ben, es curioso una frase que dijo ahora mítica el señor Araujo. Dice, además de la teima esa de la inteligencia artificial, a lo que va a transformar el mundo en los próximos años y que nosotros desde el Concello de Ourense intentamos engancharnos, creando aquí un centro de investigación, y el señor Araujo dice, ademais da teima esa, es para alucinar con el nivel del señor Araujo. Señor Armando, tiene usted 5 minutos cuando quiera. Gracias, bos días. Bueno, a moción, e queñas me precederon na palabra, falan en gran parte do que é historia, non? Hai cuestións que son indiscutibles porque son historia. O feito de que desde Galicia a Sudamérica no siglo XIX, principios do XX, houbera unha emigración masiva, tamén a houbo de outros países, tamén a houbo de Irlanda, tamén a houbo de Grecia, tamén a houbo de Italia. Despois, xa no século XX, a emigración fundamentalmente a Europa, desde mediados do siglo, falaba xa era que fillo da emigración, eu tamén. A min criou a miña avoa mentras os meus pais traballaban en Stuttgart. E creo que o señor Jesús naceu mesmo alá en Alemania, non? É un pouco curioso que se traiga a colación pois un poema de Rosalía de Castro moi bonita, toda a súa poesía, unha figura moi conocida, pero bueno, incidindo un pouco en tópicos que eu penso que xa deberían empezar a estar un pouco superados, con todo o respeto que nos merece Rosalía, que tamén foi emigrante en Madrid, non? Desde alí lembraba as orillas do Sar, non? Eu penso que agora é momento un pouco máis de falar pois do presente, unha vez que xa todos coñecemos ese pasado traumático. Hai un libro que seguramente moitos de vostedes leron, do señor Lamas, do señor psicólogo, psiquiatra de aquí, non recordo o título, pero fala precisamente desto, dos traumas que provocou a emigración, sobre todo a emigración a Europa nesta sociedade. É un libro fascinante, eu particularmente fascinoume porque, claro, veíame reflexado moitas cousas. Como me vexo reflexado moitas cousas neste libro, que recuperei bastante vello, e se lle gusta, o tema pódello deixar ou conseguilo por Amazon. Alemania, exilio del emigrante. Todos os que somos fillos da emigración, eu particularmente me emocionei con este libro, e todos vostedes seguramente que tamén. Pero mire, vamos falar xa un pouco do presente. A moción empeza dando unha serie de datos que están sesgados. Unha vez contrastados con outros datos, os autores da moción escollen unhas franxas de edade e unhas franxas temporais especialmente axeitadas para defender as súas teses, non? E está moi ben, pero claro, nós consultamos outros datos, pedimoslle axuda aos nosos compañeros de goberno, porque nós non temos representación na Xunta e non temos a información de que, porque claro, teñan en conta que esta moción reférese á totalidade da autonomía galega, non solamente á provincia de Ourense nin á cidade de Ourense. Entonces, bueno, nós como non temos, digamos, representación na Xunta, e unha vez que cogobernamos co Partido Popular de Ourense, pois pedímoslle que nos facilitasen, xa que eles teñen máis facilidade, datos estadísticos, e aquí teño algúns datos tamén escollidos, basicamente, por exemplo, de que entre 2008 e 2018, perdón, 2008 e 2017, o saldo migratorio en Galicia foi positivo nun número de 45.031 persoas. Concretamente nas franxas de 16 a 45 a 54 anos, perdón, 16.828 persoas de saldo positivo. Na franxa de 16 a 34 anos, 9.848 persoas de saldo positivo. Como decía aquí el famoso estadística, as estadísticas solo creo naquelas que manipulo eu, non? Lóxicamente, o fenómeno migratorio hoxe en Galicia ten moitos máis aspectos dos que se trata nesta moción, cargada en moitos aspectos de tópicos, non? Hai que ter en conta que Galiza hoxe en día é receptora de migración por moitos conceptos. Por un lado están os herdeiros dos que se marcharon no siglo XIX, as segundas e terceiras xeneracións. O señor Araújo fixo referencia a moita xente que agora está vindo de Venezuela, de outros países, de Chile, de Cuba cando poden, aquí alí a cousa xa é distinta, tamén agora algúns desde Centro Europa, persoas que se xubilaron en Centro Europa e coas súas pensións viven máis cómodamente no que foi a súa localidade de orixen. Temos moita inmigración que vén de África, que vén de xa saben, vostedes andan como a min pola rúa todos os días e saben que a sociedade ourensá de hoxe en día non se parece en nada de fai 30 anos. Hoxe en día pode falar vostede pola rúa en francés, en ruso e en árabe por a gran cantidad de persoas que viven hoxe con nós. Quero dicir con isto que o análisis da cuestión migratoria debe ser máis complexo e vou adiantar, porque non me dá tempo nesta primeira intervención, que vamos a votar en contra e tratarei de que na segunda intervención pois explicar un pouco máis o sentido do voto. Gracias. Y ahora hablará del Partido Socialista el señor Javier Rey. Gracias, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Quedan máximo 9 meses para as próximas eleccións autonómicas e a moción que nos presenta o BNG enmárcase claramente neste contexto político, porque prácticamente todo está na Xunta de Galicia. España probablemente sea un dos países máis descentralizados do mundo, por máis que lle pesa a moitos, e, polo tanto, o que pasa na comunidade autónoma aféctanos dunha forma destacada a todos os cidadáns de Ourense. Vaya por diante que o PSOE Consideramos positiva calquer tipo de iniciativa que fale de emigración e que poña este debate enriba da mesa. Eso sí, decir que no último punto da moción, no que fala de o compromiso do goberno municipal, pon como un eixe estratéxico para desenvolver o marítimo pesqueiro. Supoño que non se refiere a Ourense, é dicir, está mal semánticamente expresado. Supoño que sería os gobernos municipais de toda Galicia, non en concreto o de Ourense, tal e como está en singular, porque senón estaríamos votando algo absurdo. Pero en todo caso vamos a votar a favor do que é o conxunto da moción. Decir que as causas que en Galicia pase isto de emigración e que perdamos población e todo o demais, especialmente na provincia de Ourense, son complexas, pero teñen moitas variables. En primeiro lugar, Feijóo recortou 180 millóns de gasto en educación durante estes 10 anos de goberno. Para evitar emigración fai falta ter emprego, para ter emprego fai falta ter formación, e para ter formación fai falta unha educación en condicións reglada, gratuita e universal. 180 millóns de euros menos en inversión en educación. Durante estes 10 anos, que credibilidade pode ter o señor Feijóo cando Galicia perdeu nada máis e nada menos que 54.000 ocupados? 54.000 ocupados. Alguén pode dicir, bueno, no conxunto de España pasou o mismo. Non. No conxunto de España ganamos 650.000 ocupados, mentras que en Galicia perdíamos 54.000 ocupados. Outro dato para ter en conta dunha forma tremenda. Que credibilidade pode ter para unha persona da provincia de Ourense, o señor Feijóo, cando somos a única provincia do Estado que temos máis población inactiva que activa? A única, non hai outra. Que credibilidade pode ter? Que credibilidade pode ter o señor Feijóo cando en Ourense temos a maior media de idade de toda España e toda Europa casi, con 50 anos de media? Porque os novos, a xente nova marcha, sencillamente porque marcha, non é outro motivo. Que credibilidade pode ter o señor Feijóo cando resulta que perdemos máis natalidade ou temos a natalidade máis baixa casi do mundo? Non solamente de Ourense ou de Galicia ou de España, no, do mundo. Dentro de pouco supoño que as mulleres de Ourense terán que ir a dar a luz a Vigo, porque a este ritmo, seguindo a lógica do señor Feijóo, quédanos bastante pouco, por desgracia, nesta situación. Tamén decir que aínda que a espiral negativa é moi importante nos últimos 32 anos, porque isto é un problema que vén de fai 32 anos, que cando alcanzamos a cota máxima de población, agudízase de forma fundamental nestes 10 últimos anos. Tamén decimos que os ourensáns teñen máis ou menos de media os mismos nenos que a xente da contorna. O que pasa é que sencillamente non están aquí, marchan. Marchan. Marchan por a falta de oportunidades que temos, porque temos a renta per cápita máis baixa do Estado, porque o mercado laboral é precario, a temporalidade é o que abunda. Se analizamos casi todos os tipos de datos, é un auténtico desastre o que pasa na provincia de Ourense. Xa nos vamos a meter no tema da vivenda, que é outro gran pilar que de alguma maneira fixa a población, emprego e vivenda. Pois a vivenda en Ourense, a pesar de ter 13.000 vivendas vacías, sigue tendo precios prohibitivos. Digamos que en 10 anos os orzamentos da Xunta de Galicia foron cicateros, rácanos e discriminaron constantemente a Ourense. É dicir, prácticamente a pesar, alguén podía dicir, bueno, como teñe menos población, toca menos, non, pero incluso por renta per cápita por habitante tuvemos menos co resto das provincias de Galicia. En definitiva, infraestructuras que tarde mal e chegan, non chegan nunca. Recursos endóxenos infrautilizados, riquezas naturais sin explotar, falta de desenvolvemento industrial, fondos europeos que se consiguen con datos do interior de Galicia e ao final repercuten noutras zonas de Galicia. É dicir, se empezamos a analizar causa por causa, as razóns son máis que evidentes porque nos atopamos nesta situación e estamos na cola da cola no conxunto do Estado e prodúcese este fenómeno migratorio. Dentro dos eixos que falan das políticas o BNG na súa moción, decir que en principio estamos de acordo en casi todo co matiz que establecimos. Evidentemente é un tema de emerxencia nacional. É certo que non é a mesma emerxencia nacional aquí que o que pasa en Santiago, en Coruña ou en Vigo, que non teñen este grado de emerxencia que temos en Ourense. Decir que máis alá de que sean 5 meses o que a Xunta analiza un documento, xa hai moitos documentos, xa hai moitos estudios de sindicatos, asociacións empresariais, goberno autonómico, que simplemente trataría de aplicarse, moito máis que andar estudiando moito máis. É dicir, que se trata de mobilizar os recursos que nos digan os ourensáns, xeotermia, termalismo, enerxías limpias, turismo, en fin, podíamos ter un montón de sectores estratégicos que teníamos que explotar e que non o facemos. E, evidentemente, máis que empleo digno de calidade, que non sería máis que unha frase panfletaria, debemos poñer en valor este tema coa coordinación das diferentes administracións. E, por último, dar un dato, nestes 15 segundos, que nos salía nun periódico local fai pouco tempo, que hai 3.200 entidades en Ourense, 3.200 pobos que non teñen acceso a internet, 80.000 ourensáns que non chega internet, que todavía viven na era analóxica. E cando falamos de desenvolvemento do rural e de xerar empleo na zona rural, de que estamos a falar cando todavía temos a cuarta parte da población da nosa provincia na era analóxica e non entrou na era digital? Pois esta é a consecuencia dos 10 anos de goberno do señor Feijóo na Xunta de Galicia. Bueno, moitas gracias, Javier Rey. Segunda quenda de intervención por parte do propoñente da moción, Luis Seara. Eu creo que concluiremos todos que estamos diante dunha cuestión que é de unha enorme relevancia. Probablemente eu creo que se hai debates, este é o gran debate, non? Porque ademais ten consecuencias sociais, ten consecuencias económicas, ten consecuencias culturais, ten consecuencias medioambientais e ten consecuencias demográficas. Claro que ten consecuencias demográficas. Os datos pódense interpretar como se queira, señor Ojea, pero hai unha realidade que é incontestable. Na provincia de Ourense hai máis de 315 núcleos de poboación que teñen cero veciños e veciñas. Bueno, imagino que, bueno, eso debería de facer ou debería de facernos reflexionar a respecto da relevancia e da importancia desta cuestión, non? Nós traemos aquí unha proposta que non é nosa, non é unha proposta do BNG, é unha proposta dunha plataforma que nós asumimos na súa integridade, porque ademais nos parece que está máis que acaída, non? E evidentemente, claro, é unha proposta que se presenta en todos os concellos do país e por eso fala pois de sectores marítimo-pesqueiros. Nós non a redactamos, non? Eu creo que é perfectamente entendible e creo que non hai que dar demasiadas explicacións, non? Simplemente, porque ademais dime a xente da propia plataforma, esta moción foi aprobada, por exemplo, na Coruña, en Oleiros, en Arteixo, en Compostela, en Ferrol, na Guarda, en Rianxo, en Teo, en Tui, no Porriño, en Cee, en Ponteareas, en Bergonzo, en Betanzos, en Corcubión, en Forcarei, en Catoira, en Vilagarcía, en Moaña, en Ribadeo, na Deputación de Lugo e un ronsel de concellos. Bueno, imaxínome, bueno, pois que verán a relevancia e a importancia desta moción neses respectivos lugares. E hai tamén un dato que é absolutamente demoledor, e é en 2019, e estes son datos do Instituto Galego de Estatística, non son do BNG e, polo tanto, non son susceptibles de manipular, hai no exterior residindo 519.646 galegos e galegas, dos que 457.908, é dicir, casi 458.000, están inscritos no CERA. E que hai unha realidade na provincia, en moitos concellos, que hai máis inscritos no CERA que presentes. Hai máis residentes ausentes nos censos que presentes. E hai exemplos mil. En concreto, Avión é un deles. Polo tanto, eu creo que esta é unha cuestión absolutamente central no debate político, non? E tamén é certo que persoas entre 16 e 29 anos nun número de perto de 80.000 abandonaron o país e non o fan por espírito aventureiro, fan porque aquí non teñen a máis mínima posibilidade de facerse un proxecto de vida e de ter posibilidades de ter un traballo digno. Bueno, esa é unha realidade, non é que se vayan, é que os expulsamos nós. Esa é a verdadeira realidade e a verdadeira razón. E isto está a poñer en risco a propia viabilidade de Galiza como país. O impacto da emigración é evidente no noso devalo demográfico e no avellentamento da poboación. A poboación activa de Galiza, é dicir, persoas entre 16 e 65 anos que están traballando ou buscan emprego, representa menos da poboación, menos da metade da poboación total. Algúns xa denominan a esta realidade a Galicia minguante, e se non lle pomos remedio a esta sangría poboacional, significará a morte a medio prazo da Galiza como ente colectivo e como suxeito de dereitos políticos. A condición periférica e subordinada da nosa economía, a destrución de parte importante da nosa base productiva, a precariedade no emprego e a ausencia de políticas ambiciosas de igualdade e fomento de conciliación están, como xa se dixo aquí, na base do devalo demográfico do país e do aumento da emigración. E por todas estas razóns, nós propuñamos unha serie de acordos que non vou a ler, pero que aparecen perfectamente recollidos na moción que presentamos da Plataforma Vía Galega. Moitas grazas. Gracias, Luis Seara. Segunda quenda de intervención por parte do Grupo de Ciudadanos, Pepe Araujo. Gracias, alcalde. Ben, eu penso que poderíamos centrarnos máis en analizar que pasa no noso concello, no noso término municipal e que podemos facer nós para evitar que os nosos mozos e mozas se vaian de Ourense, non? E que podemos facer nós cos nosos veciños dos polígonos industriales e dos concellos do lado para que sigan tendo facilidades as empresas que alí se instalan para que sigan xenerando emprego e riqueza para que a xente non se vaya fora. Quer dicir, por eso antes insistía moito que o Concello de Ourense debería ter un papel determinante na defensa do campus universitario de Ourense, e nas titulacións presentes e nas futuras que van a marcar o ritmo desta provincia e, polo tanto, desta cidade, porque ao final temos que exercer de capital da provincia. Somos a capital da provincia das catro denominacións, das cinco denominacións de orixen de Galicia, é un tema que temos que explotar. Temos a riqueza termal que ahora mesmo na cidade está en unha situación de stand-by e é preocupante. Eu iría á Confederación Hidrográfica e diríalle dunha vez que, por favor, fagan un informe para poñer en marcha a rehabilitación da Chavasqueira, que é unha vergonza que teñan ese informe paralizado. Visitaría as rúas, visitaría os comerciantes e preguntaríalle en realidade que é o que queren, porque quenes saben crear emprego e riqueza son os comerciantes e os empresarios, non o vai a ser a administración, van a ser eles, así que hai que facilitarlles as cousas. Si nos centramos solo no término municipal de Ourense, tendo empresas de referencia como, por exemplo, Coren, que é unha das grandes empresas que xenera emprego e asenta riqueza nesta cidade e nesta provincia. Poñámonos á disposición deles e preguntémoslles que necesitan. E xa poderíamos seguir enumerando unha serie de empresas que temos no noso término municipal e que están xenerando máis de 100 postos de traballo en algún caso e que se están dedicando a exportar e fan un traballo increíble, non lle piden nada á administración. En moitos casos, algunha destas empresas simplemente necesita que a administración local sea áxil e lle dé canto antes unha licencia de obra. Conozco un caso de unha empresa que está esperando a instalación de unha máquina dunha empresa que se dedica á exportación e o Concello de Ourense ten demorado desde fai un montón de meses o permiso para a instalación desa máquina nun dos nosos polígonos industriales. Eu refírome que temos o das Coiñás, temos a zona de Quintela e temos Seixalbo. Si nos centramos neles, lle preguntamos que necesitan, podemos facer un montón de cousas para xenerar emprego e riqueza nesta cidade e nesta provincia. O demais, pois é unha cuestión ideolóxica, evidentemente, a que enmarca esta moción. Eu, vendo a plataforma Vía Galega e vendo a súa composición, pois claramente ten unha afinidade ao Partido Nacionalista que presenta esta moción e polo tanto, e por eso falan tan, remarcan tanto o tema da independencia e o tema da autodeterminación. Evidentemente non fai falta que lles explique que non estamos de acordo con esa postura política, pero non podemos deixar de recoñecer que poñen enriba da mesa un problema que ten Galicia e que ten Ourense. Eu penso que a sociedade ten que darlle a benvida tamén a aqueles que están retornando. Unha comunidade como a comunidade de venezolanos retornados ten que ser axudada pola administración. Nos anos pasados fixeron que Ourense prosperara gracias a todo o diñeiro que mandaron e ahora mesmo necesitan a nosa axuda e, por suposto, deberemos ser máis áxiles á hora de tramitar as licencias, á hora de explotar os nosos recursos. E todo eso é o que ahora mesmo non estamos facendo, porque podemos falar da política industrial da Xunta de Galicia ou podemos falar da política sanitaria da Xunta de Galicia, que creo que vamos a falar hoxe desto. E, evidentemente, a política industrial, os datos din que é nefasta a política industrial en Galicia da Xunta de Galicia. Pero a min gustábame remarcalo hoxe no término municipal de Ourense, porque si queremos e creemos no tema podemos axudar a un montón de xente sin desbarrar moito. Espectacularmente puntual, 4 minutos. Y ahora va a hablar el señor Armando Ojea por de la Democracia Ourensana por otros 4 minutos. Gracias. Mire, vou empezar facendo unha pequena comparación. Eu non entendo nada de entrenamento de fútbol, pero se alguén me preguntara que hai que facer para ganar un partido de fútbol, eu teño clarísimo. O que hai que facer é diseñar estratexias encamiñadas a que ao final do partido o noso equipo marcara máis goles co outro. Porque eso é máis ou menos, neso estamos todos de acordo, non? A clase de propostas que fai o Bloque. Dice, como resolver o problema este do que estamos falando tan importante? Creación de emprego digno e de calidade. Home, claro. O que está claro, como xa apuntaba o señor Seara e tamén o señor Araújo, o que está claro é que todos estamos de acordo en que, no que. No que podemos estar en desacordo é no como. Como facemos eso? No, hai que ir aí non se mete. Dice, a defensa da base productiva do país e dunha economía autocentrada que mobilice os enormes recursos do país. Claro, meter máis goles co outro, pero como? O desenvolvemento de políticas sociais que aseguren a igualdade e a pobreza. Non te fastidia. Claro, todo isto é como que dicía ao principio. Todos estamos de acordo no que hai que facer, pero as nosas discrepancias políticas están no como facemos. E aquí, Ao instar ao Parlamento, ustedes insten a que cambien políticas concretas ou accións concretas. Mire, voulle dicir algunhas das cousas que está facendo a Xunta de Galicia neste sentido. A Comunidade Galega, transmitida esta información polos nosos compañeros de goberno, a Comunidade Galega está executando nestes momentos máis de 2.000 millóns de euros de investimento no sector industrial. E acabamos de presentar a nova Axenda Industria 4.0 coa que prevé mobilizar 900 millóns de euros e crear 500 empregos industriales. Galicia medra e faino sobre todo da man da súa industria, etcétera, etcétera. Mire, se vostedes pensan que esta non é o xeito de facer as cousas, como está facendo a Xunta, digan en que aspectos concretos están fallando a Xunta de Galicia. Pero non se poñan con xeneralidades. Logo dicen que no prazo de máximo de 5 meses, por que 5 meses? Porque non sei, ten que ser en maio. Que en mayo, cuando haga la calor y cuando los campos se encañen y estén la calandria y el ruiseñor cantando. No, home, no. Despois, claro, aquí o único que está claro, cando falo do como, dicen que o xeito de conseguir isto é a autodeterminación. O sea, que a autodeterminación resolvería o problema. Eu iso non, tampouco teño tan claro, porque hai moitísimos países que son totalmente independentes e unhos son económicamente boiantes e outros están na miseria. A autodeterminación ou mesmo a independencia por sí mesma non garantiza o éxito económico, non? Falouse tamén do mar. O mar realmente, efectivamente, tamén é unha emigración, porque que os mariñeiros da costa galega pasen 6 meses no océano Índico a expensas dos ataques dos piratas, esa tamén é unha forma de emigración. Desde logo que sí. Falouse de que algo moi interesante que dixo o señor Araújo. Mira, aquí estamos no Concello de Ourense. O noso partido sempre falou do risco demográfico da provincia de Ourense, pero a moción fala da Xunta de Galicia. A moción fala de instar ao Parlamento de Galicia, donde vostedes teñen todos representación nese foro. A democracia ourensana non ten representación aí. Fagan esta clase de propostas, pero concretadas nese foro, na Xunta de Galicia. Argumenta o señor Seara que noutros concellos se votou a famosa falacia ad populum, non? Como fan os outros, o mimetismo propio da especie, non? As neuroas espello. No, eso non é argumento, esa é unha falacia. Para nós que nos diga que se fai noutros sitios non nos dice para nada. Bueno, vamos votar en contra por varios motivos. Primeiro, se estuviésemos solos, sin cogobernar, posiblemente nos absteríamos, porque saben vostedes que todo o que non compete ao Concello e que consiste en instar, tenemos tendencia a absteñernos. Pero vamos votar en contra, digamos, pois porque hasta certo punto convéncenos os argumentos dos nosos socios de goberno, e porque tamén é un aviso para que deixen de traer perogrulladas, mocións perogrullo a este salón de plenos. Gracias. Muy bien, pues ahora va a concluir Javier Rey por el PSOE y después votamos. Tendo en conta que a política de emprego, que é o que ten a base na emigración, é unha política que corresponde á Xunta de Galicia no seu parte activa, vamos a falar entonces de alternativas e de goles, como diría o señor Armando Gea, é dicir, que cousas se poden facer que non se fixeron durante estes 10 anos e que se nós gobernásemos hubiéramos feito e hubiéramos posto en valor. En primeiro lugar, aproveitamento do solo industrial. Desde fai anos o norte de Portugal estase a facer forte á hora de obter inversores privados. Chegaron a regalar suelos e con eso garantizaban a inversión, a estabilidade industrial e o emprego na zona. E non lles foi nada mal porque solamente en empresas auxiliares de automoción tuveron 200 millóns de euros. Primer gol. Segundo gol, formar en autoemprego e na cultura emprendedora. A creación de empresas é a base do crecemento económico e, sin duda, unha das claves da recuperación da nosa economía. Prácticamente casi todos os estudios señalan que esto solamente é posible dunha formación reglada, desde a base hasta a universidade, cousa que non se fixo nestes 10 anos do goberno Rajoy. Terceiro gol, é importante acabar con o minifundismo mental e tamén territorial. Hai que invertir en bancos de terras, en concentración parcelarias, etcétera, etcétera, e non ter o que estamos actualmente despois destes 10 anos sin avances nesta materia. Cuarto gol, invertir en I+D. Os mercados se transforman a unha velocidade vertixinosa e prácticamente a innovación e a investigación xa non é unha cuestión, digamos, que como unha posibilidade, sino é unha necesidade pois tampouco se fixo durante estes 10 anos. Quinto gol, apoio ao desenvolvemento dos nosos sectores productivos, aos que marca usted na moción, pero tamén o textil, o turismo, a construcción, a madeira, a automoción, prácticamente todas as empresas se queixan de que non hai formación específica e non hai apoio nas ventas do exterior. Evidentemente, sería outro quinto gol que durante estes 10 anos non se fixo absolutamente nada. Sexto gol, administración saneada, desburocratizada e con capacidade de execución de obra pública. É dicir, todos sabemos que no Concello de Ourense apenas se licita obra pública. Estamos a un nivel precario, de concellos de menos de 10.000 habitantes. É dicir, se non se licita obra pública, non hai emprego público ou non hai emprego concedido nunha adjudicataria. Eso tamén é unha forma de bloquear a creación de emprego e que a xente se marche. As infraestructuras deixan moito que desear. Xa non falo do que se avanzou nas grandes infraestructuras, pero nos trens de cercanía, nas carreteras comarcais, locais, provinciais, etcétera. Máis cousas, incentivar unha economía basada no valor añadido. Sabemos que eso é fundamental, pois aquí desde a Xunta de Galicia prácticamente non hubo avances nesta materia en ningún momento. Evitar a fuga de talentos tamén é fundamental. A política da Xunta de Galicia, comentábame o meu compañeiro Rúas fai un momento, que consistía pois en regalar unha carteira e dicirlle á xente que se marche, aos que teñen dende a Dirección Xeral de Universidade, aos que teñen os mellores currículums. E cando se marchan e queren retornar, porque xa fixeron carreira fora, xa non queren porque xa teñen a súa vida resolta noutros sitios. Pois evitar a fuga de talentos é algo fundamental se non queremos que a tendencia á emigración siga sendo ascendente. E, por suposto, sigue promocionando os nichos de emprego que existen habitualmente, que moitas veces non somos capaces de detectar e formar en condicións aos futuros emprendedores, pero tamén non somos capaces de que se coloquen determinados postos de traballo que ao mellor teñen demanda, pero non teñen, o sea, non teñen demanda a pesar de ter oferta. En definitiva, eu o que non entendo é que se ustedes están a favor, estamos a favor do que, pois non voten a favor desta moción. É dicir, é que os seus socios de goberno, pois, que lle hayan convencido, salvo que lle hayan ofertado algo de ir nas listas ou unha cousa así, non terían por qué. Ustedes moitas veces din que isto non é vinculante ás mocións, que as mocións para nada son vinculantes e que máis ou menos pódese votar con unha certa liberdade. Pois non pasaría nada se ustedes están de acordo co que votaran a favor e non siguieran as mismas instruccións que marcan os seus socios de goberno, que ao final son cómplices da actual situación que ten Galicia e da actual situación que ten a provincia de Ourense en despoblamento, en emigración, en falta de xente moza, en su desarrollo económico en comparación co resto do Estado e de Europa. Sí, antes de votar, bueno, <clears throat> reforzando un pouco los argumentos de Armando Ojea sobre nuestra postura. Primero, que efectivamente es un brindis al sol. Realmente en esta moción podíamos votar perfectamente a favor, se podía votar perfectamente a favor, nos podíamos abstener y también podíamos votar en contra. O sea, podíamos hacer las tres cosas, ¿no? O sea, realmente es una moción en la que se podían hacer las tres cosas, ¿no? Se podían encontrar argumentos de por qué en ellas. Primero, es un brindis al sol, que realmente la moción ya sabemos que estar, cuál es nuestra postura. Nosotros ahora, como no gobernamos con mayoría absoluta, no hacemos todo lo que nos gustaría. Entonces, muchas mociones que traen ustedes aquí, que sea instar, de hecho ya hubo algunas, pues nosotros votaremos a favor de instar, aunque no sea solamente de Orense. ¿Vale? ¿Por qué lo haremos? Porque nosotros tendremos que ceder en algunas cosas. También el Partido Popular tiene que ceder en muchas cosas. Entonces mucha gente dice, oiga, ustedes cambian de principios. No, estamos gobernando en coalición y no queda más remedio que obviamente ceder en algunos puntos. O sea, que aquí podíamos realmente votar a favor, en contra, abstenernos. Pero a mí me llama la atención que en esta moción sobre construir empleo, trabajar y todo eso, aparte de que hay un tema muy, la que sí dicen en concreto es la que citó Armando Ojea, de que hay que hacerlo en un plazo de 5 meses, una medida concreta. Pero es que la medida que ponen concreta, todo lo que dicen es un poco abstracto y un brindis al sol. Pero la que dicen concreta, dicen, para solucionar el problema de la inmigración y del trabajo en Galicia, dicen hai que construir unha ponencia sobre emigración galega. Esta es la medida concreta del bloque. Hay que construir una ponencia sobre emigración galega. Unha ponencia, o sea... Esa es la medida concreta que hace, ¿no? Mire, realmente el tema de la emigración obviamente está totalmente relacionado con el trabajo. Cuando la gente dice que le gustaría vivir en sitios bonitos, yo esto me di cuenta que era totalmente al revés cuando fui a Leganés por primera vez en mi vida, que fue hace 4 o 5 años. Cuando llegué allí a aquello y vi que allí vive el doble de gente que Orense, cantidad de gente joven, y es el sitio más horrible, yo creo que del planeta, es donde me di cuenta yo realmente que la gente vive donde hay trabajo, no donde sea bonito. Porque cualquier sitio de Galicia le da mil vueltas a Leganés, pero la gente va a vivir a Leganés porque hay trabajo, es una ciudad dormitorio de Madrid, ¿no? Pero ha dicho varios temas que hay que tener cuidado, señor Javier Rey, porque no son ciertos. Habla de que en Portugal, la gran clave de Portugal es regalar suelo. Yo fui allí precisamente, hablé con varios alcaldes y me contaron que el precio que se vende allí el metro cuadrado es de 50 euros. No se regaló nunca suelo en Portugal, salvo casos muy concretos. Y si se regalara suelo industrial, si usted coge una parcela de 2.000 metros cuadrados, una gran parcela, no sé, 40 por 40, 1.600 metros, y lo multiplica por 50, le sale que cuesta 80.000 euros la parcela. ¿Usted cree que alguien se va a Portugal a construir una nave de 2 millones de euros porque el suelo le sale 80.000 euros más barato? Nadie se va por 80.000 euros más o menos. Si Portugal funciona como funciona últimamente es porque burocráticamente no tiene las trabas españolas, eso que ustedes tanto alaban, la burocracia, todos los partidos, no tiene las trabas españolas, y porque algo también que a ustedes les horroriza, que yo no lo defiendo, que los sueldos son mucho más baratos. O sea que la clave del Portugal son los sueldos más baratos y la poca burocracia. No es para nada el bulo que se está diciendo de regalar suelo industrial, porque el suelo en muchos parques industriales de Orense es mucho más barato que en el norte de Portugal. Sin embargo, aquí no atraemos empresas y así. Es por otro tema, no es por el bulo eso del tema del suelo. Nada más, simplemente decir que la clave, obviamente, para que fijar población y que no haya migración es el trabajo, y casi toda la gente de mi generación que ha emigrado, que son más de la mitad, lo han hecho por motivos de trabajo, no porque no le gustara Orense, ¿no? Y eso es realmente lo triste. Respeto esto, las medidas que ponen, pues realmente es un brindis al sol, es simplemente quedar bien, lo que dice el bloque, no están realmente diciendo nada, y lo que quieren hacer es hacerla publicitariamente para tirar las orejas a la Xunta de Galicia, y sobre todo la única medida que ponen es concreta, es una ponencia. Ya le digo, se puede votar, vamos a votar que no, podíamos votar abstenernos o votar a favor, es igual. Nada más. Votos a favor. Votos en contra. Abstención. Muy bien, pues queda rechazada la moción y nos vamos ya con la moción. Vamos un poco más lento de lo pensado, pero bueno. La moción 4.4, moción del Grupo Municipal del PSdeG-PSOE para solicitar á Corporación Municipal do Concello de Ourense a recuperación do programa de atención a familias monoparentais e monoparentais. Monomarentais e monoparentais, perdón. Padres y madres. Bueno, pues entonces por espacio de 5 minutos el Partido Socialista No, es Concha Concepción cuando quieras. Gracias, alcalde. Alcalde, concelleiras, concelleiros, bos días a todas e a todos. A moción que o Grupo Municipal Socialista traemos hoy á consideración deste pleno es para que por parte de la Concellería de Bienestar Social, de Sanidade, de Igualdade e de Xuventude pongan todo o seu esfuerzo en recuperar el programa de atención a familias monomarentales y monoparentales. Según la última encuesta de las condiciones de vida del Instituto Nacional de Estadística publicado el 27 de junio de este año, el 42,9% de las familias monomarentales y monoparentales se encuentran en riesgo de pobreza y de exclusión social. Y esta pobreza y exclusión afecta de una forma muy negativa al bienestar y al desarrollo de niñas y niños que forman parte de estas familias. Y una de las herramientas que se demostró útil para afrontar esta problemática es el programa que enunciamos, programa de familias monomarentales y monoparentales, ya que contribuye a reducir la vulnerabilidad de las familias con un único progenitor, además de tener un valor añadido en el caso de las familias monomarentales, ya que son estas las que generalmente, me refiero a las mujeres, las que generalmente tienen la guarda y custodia de sus hijas y de sus hijos. También son las que habitualmente les cuesta más acceder al mercado laboral con respecto a los hombres y también son normalmente las que perciben salarios inferiores. En este sentido, desde el Partido Socialista defendemos la inclusión del término monomarental en estos programas. Como el alcalde recordará, y digo recordará porque ya estaba aquí en la época del gobierno socialista de esta ciudad, este concello dispuso durante el mandato del gobierno socialista de una instalación y de un programa. Programa este destinado a la conciliación de la vida laboral de estas familias con un único progenitor, pretendiendo con ello apoyar sus necesidades y dificultades específicas que las tienen, con el objetivo principal de contribuir a evitar que estas familias con menores a cargo y sin red de apoyo suficiente puedan perder posibilidades laborales o formativas para mejorar sus vidas y, por lo tanto, las vidas de sus hijas y de sus hijos. Pero aparte de ese programa, también había una instalación. Unha instalación situada, que existe no barrio das Lagoas, na rúa Vasco da Ponte, con unha superficie de 250 metros cuadrados, distribuída en varias salas para actividades educativas, lúdicas y de descanso también, con una atención individualizada y adaptadas a las edades, características y necesidades de estas niñas y de estos niños, contando con un equipo interdisciplinar de personal educativo y auxiliar, y esto todo completado con un servicio de atención domiciliaria y de traslados. Este programa, en su momento, atendió a un total de 256 familias y un promedio de 250 entre niños y niñas. La realidad después de 4 años, ¿cuál ha sido? Pues 4 años perdidos para un modelo de familia que cada vez es más frecuente en nuestro país y en nuestra ciudad. Familias que, ya sea por el fallecimiento del otro progenitor, por una ruptura conyugal o de pareja, o simplemente por una elección individual, se encuentra sin ninguna red de apoyo familiar que les permita esa conciliación tan necesaria para organizar sus vidas. Programa que, con la llegada en el 2015 del Gobierno del Partido Popular, fue literalmente suprimido, argumentando, eso sí, que se iba a redactar un programa nuevo y mejorado, porque para ustedes, para el Partido Popular, el nuestro era muy restrictivo. Eso es lo que decían en ese momento. Como todos sabemos, nunca llegó nada mejor, ni tan siquiera se trabajó en un borrador. No solo no se hizo nada, sino que se retiró lo que había hecho para estas familias. Ante esta situación, el Grupo Municipal Socialista somos conscientes de la importancia que tiene el apoyo a estas familias por parte de la Administración municipal y, por lo tanto, se debe de profundizar en el desarrollo de programas que faciliten esa conciliación de la vida laboral y familiar para este tipo de familias. Entendemos que de los dos puntos de acuerdo de la moción del Partido Socialista, el segundo están de acuerdo, que es instar al Gobierno municipal a que desenvuelva una campaña informativa sobre las posibilidades de este programa, y esa divulgación, esta publicitación sería en los centros cívicos, en el Centro de Información a la Mujer, en las UNIS y, por supuesto, desde esa guía de servicios sociales que se elaboró en el anterior mandato, que estamos totalmente de acuerdo. En la segunda intervención sí decir que vamos a aceptar su enmienda, pero explicaré la enmienda de sustitución del primer punto de la moción del Partido Socialista. Seguiré en mi segunda intervención. Gracias. Muy bien, pues ahora por el Bloque Nacionalista Galego hablará la concelleira Ruth Reza. A todos e a todas. Antes de nada, decir que na anterior moción parecía que Armando Ojea tomouse tan a peito o papel de escudeiro do Partido Popular que mesmo parecía o voceiro parlamentar na Xunta de Galiza do Partido Popular. Con respecto á moción que trae o Partido Socialista, a verdade é que é unha moción moi acaída. Este programa que estaba en funcionamento durante o goberno bipartito no Concello de Ourense, pois era un programa totalmente necesario para as familias monoparentais e monoparentais. Un programa que no ano 2015 foi eliminado polo goberno do Partido Popular, decidiu eliminalo igual que eliminou outros programas de política social. Este programa era un programa que viña a paliar a situación de discriminación na que se topan as familias monoparentais e monomarentais, un colectivo no que a taxa de pobreza é o dobre que a taxa media e ademais é 16 puntos porcentuais superior á que soportan as familias mononucleares de dous proxenitores con crianzas. Como ben decía Concha do Partido Socialista, e vouno repetir porque me parece moi importante, é un colectivo no que o 47% das familias, case a metade das familias, están sumidas nunha situación de pobreza e exclusión. Entonces, a metade delas están nesta situación. É un colectivo que ten unhas características específicas que necesita unhas actuacións específicas. O que non entendemos é por qué o Partido Popular priva a estas familias que, monoparentais e monomarentais, dun programa específico que atenda ás súas necesidades. E tamén nos preguntamos por qué o Partido Popular se nega a recoñecer as familias monoparentais e monomarentais. Si falamos das familias monomarentais, da situación na que se atopan, imos falar deso porque o 80% das familias monoparentais e monomarentais son monomarentais, pois máis da metade das nais soas con fillos e con fillas non traballan ou traballan na economía sumerxida, máis da metade. E só un 33% ten emprego desas nais que están con fillos e con fillas, fronte ao 69% 69,9, casi 70% dos fogares que están formados por dous adultos con crianzas. Despois, son familias que notan moito a soidade e a falta de apoio, porque o 36% destas nais, afirman que non contan con ningún apoio, co apoio de ninguén, no caso de que surxa un problema diario, da vida diaria que surxen todos os días. Despois, o desemprego, no caso destas familias e destas mulleres que viven soas cos seus fillos e coas súas fillas, tende a cronificarse. O 53% delas levan máis de 2 anos no paro e o 16% leva 1 ou 2 anos no desemprego. Ademais, o salario medio destas mulleres é un 28,75% menor que o dos homes que sustentan familias monomarentais. Entonces, ante esta situación, o que nos preguntamos é por que se lle nega, dende o Partido Popular, un programa específico para elas. Pensamos que tanto o Estado como a Xunta como o Concello ten que gobernar e ten que facer medidas para os máis débiles da sociedade. Entonces, para quen están a gobernar vostedes? Nada máis, grazas. Pues ahora va a hablar Laureano Bermejo, un segundo, por favor, cuando quiera, del Bloque Nacionalista Galego. No. No, perdona, Laureano Bermejo de Ciudadanos, todavía no es del Bloque. Perdona, de Ciudadanos. Perdón, Sí, seré. Muchas gracias. Lo primero que tendríamos que dicir con respecto a esta moción, yo no entiendo por qué en este caso el Partido Socialista se considera la nueva RAI, porque inventa palabras. La palabra monomarental no existe como tal. Además, yo creo que ya existe una denominación común, que es ya existe una discriminación común que está recogida en la Real Academia de la Lengua, que es la familia monoparental. Cuando se habla de parental, no tiene nada que ver con padre, sino con la idea de ser progenitor, porque viene del latín, de parens, que significa padre o madre, que incluye tanto en este caso tanto a las mujeres como a los hombres. Entonces la palabra monomarental pues no se debería recoger. Pero bueno, a lo mejor en este caso pues tienen de asesor a Irene Montero, que le gusta mucho lo de portavozas, entonces a lo mejor pues va por la misma línea. Hay que también recordar que en principio las palabras en sí mismas no son sexistas, lo que es sexista es lo que se hace, el uso de que se hace de ellas. ¿Vale? En cuanto al contenido de la moción, que es lo que realmente importa, desde Ciudadanos siempre hemos tenido muy claro, y así lo hemos reivindicado siempre, y puesto el centro de debate que apoyamos, nosotros apoyamos siempre a todo tipo de familias, pero decimos a todo tipo de familias. Nos da exactamente igual que sean monoparentales, que sean biparentales, que sean de lo que sean. Nos da exactamente igual, porque nosotros desde Ciudadanos tenemos claro que un país sin niños es un país sin futuro. También les recordamos que fue Ciudadanos quien anunció, dentro de las propuestas electorales, a todas las familias con 2 hijos, y también las monoparentales de un solo hijo, una deducción de la declaración de la renta de 1.200 euros al año. Y cuando se trataba de familias monoparentales con 2 hijos, una devolución de 2.400 euros. Es en este caso el Partido Popular y el Partido Socialista quienes no admiten todos los modelos de familia, como hacemos en Ciudadanos. Porque el Partido Popular solo cree en un tipo de familia y los socialistas pues no aceptan la gestación subrogada que nosotros presentamos. Nosotros defendemos todos los modelos, porque los partidos políticos no están para decidir y definir qué es una familia. Estamos para velar para los derechos y el bienestar de las personas que nos han confiado el voto y a los cuales representamos. No es nuestro cometido juzgar lo que es una familia y definirla, para eso ya están otros organismos. Sí es cierto que los casos son alarmantes y es verdad que debemos aplicar todos los programas y medidas posibles para favorecer esta conciliación. Pero repito, no solo de las familias monoparentales, sino todas en general, ya que los últimos datos de natalidad, por ejemplo, en la provincia de Orense, que es conocida este dato de hace 2 días, se vio la bajada de natalidad más baja en toda la historia. De hecho, hemos bajado 42, ha habido 42 menos nacimientos que en el año 2018. Este fuerte descenso de la natalidad no solo afecta a Orense, sino a toda la comunidad autónoma gallega. Entonces, el problema radica en la dificultad para conciliar. Por ello, nosotros sí vamos a apoyar esta moción porque entendemos que se le deben dar todas las ayudas necesarias a todo tipo de familias, independientemente que tenga padre-madre, que tenga un solo padre, que tenga una sola madre, etcétera, etcétera. Nos da exactamente igual. Además, estamos de acuerdo con algunas intervenciones cuando se hablaba del trato discriminatorio que hay hacia este tipo de familias. Y vemos los graves problemas a los que se enfrentan muchas familias para poder conciliar, para poder tener un solo salario y llegar a final de mes, teniendo en cuenta los precios de las viviendas, teniendo en cuenta lo que es la vida diaria y los gastos que supone, e incluso el tratar de conciliar su vida laboral con su vida personal. A mí me viene a la cabeza el caso de una persona que solo esté una persona trabajando y que tenga que a lo mejor llevar a los hijos al médico, llevarlos al colegio, sacarlos o cualquier tipo de actividad. Esto hace que o tira de las vacaciones, que son finitas, tienen una duración limitada, o tenga que estar tirando de ayudas de familiares, directos, de los padres, de las madres o incluso de amigos. Por eso nosotros sí apoyamos todas estas medidas para conciliación familiar. Gracias. Atención, vale, gracias. Ahora va a hablar por parte del Partido Popular que Eugenia Díaz, que además nos trae una enmienda a esta moción. Bueno, gracias, alcalde. Buenos días a todas y a todos. Voy a intentar ser breve en esta primera intervención y me voy a centrar en datos concretos. Mire, recordar al Partido Socialista que este programa de apoyo a familias monomarentales, parentales, a familias de este tipo, sale a la luz, se crea y se gesta en el año 1999, siendo Manuel Cabezas el alcalde de esta ciudad, del Partido Popular. Era un programa eminentemente social que atendía a esas mujeres principalmente solo había un hombre en esas primeras familias monoparentales que tenían dificultad para conciliar. Además, quien gestionaba ese programa durante esos años eran dos cooperativas de mujeres de carácter social, Faíscas y Andares. Éxito en participación, hasta 73 familias se atendieron en años. Y además, el número de horas de esos servicios llegó a ser hasta 20 y pico mil horas anuales en esa época, en la época del Partido Popular. En el 2009, como recuerda los compañeros del Partido Socialista, sí que se inaugura esa ludoteca, ya por parte del Partido Socialista. El programa pasa a ser gestionado por Cruz Roja por un proceso de contratación. Este contrato aquí del 2009 se le adjudica un presupuesto de 159.000 euros. Pero tengo que decir, y no lo digo yo, sino lo dicen los datos, que a partir de esta época empieza el deterioro, el declive, y esa palabra que tanto les gusta al Partido Socialista, yo en su boca, concelleira, no la asumo, pero sí en su grupo muchas veces, el desmantelamiento de este programa de familias monoparentales. No lo digo yo, ni lo dice el Partido Popular, lo dicen los datos y aparece recogido en esta memoria de Cruz Roja. Está en los archivos de esta concejalía, no son datos propios. Voy a mostrarles, si me aclaro con esto, que yo soy muy poco tecnológica, una gráfica. Cierra aquí primero. Ay, es que no sé. Perdón, es que se me va el tiempo, voy a seguir así. Miren, en cuanto a las horas de canguraje de las que hablaba la concelleira, decir que con el Partido Socialista en el año 2010, es una gráfica que la pueden ver todos porque es evidente, partíamos con 6.000 horas. En el año 2014, años de bipartito, al frente de esta concejalía, Partido Socialista con Marga Martín, acabamos en 1.300 horas. El decremento, el recorte, la palabra que ustedes quieran dedicarle es de un 75% en las horas de canguraje en domicilio, formando parte de este programa. Podríamos pensar que en este momento pasarían a utilizarse esas horas en la ludoteca, pero tampoco es así. En la siguiente gráfica, perdón, en la siguiente gráfica podemos ver qué pasó con las ayudas en la ludoteca. Yo se lo muestro aquí. Mire, empezamos en el año 2011 con ese programa que tenía 150.000 euros de presupuesto con 11.000 horas. 2011, 8.700 horas. 2012 sale un nuevo contrato con el mismo presupuesto. Cruz Roja viene avisando que no se está cumpliendo el contrato. 2012 sale otra vez adjudicataria Cruz Roja. 2013 hay un repunte de horas. Aquí, en este informe de Cruz Roja, dice que ese repunte de horas se debe a que se incorporan a este programa familias que no solo son monoparentales. Y entonces llegamos a 13.000 horas. En estas horas, en esta gráfica, el coste al ayuntamiento de este programa no llega a 80.000 euros, habiendo presupuestados 150.000 euros. 2014, el descenso creo que sobran las palabras, bajamos a 6.000 horas, un 50% de reducción de un año a otro. Mismo presupuesto, misma instalación, mismo programa. Sinceramente, que ustedes me vengan a recriminar que nosotros hemos terminado con este programa, con la implicación que tuvo el Partido Socialista con estos datos, pues me sorprende. A lo mejor hay una justificación y yo la desconozco. Yo me baso en los datos de las memorias de Cruz Roja. 2015, marzo del 2015, vísperas de periodo electoral, hay prórroga del contrato, prórroga forzosa. Cruz Roja estaba cansada de decir que estaba perdiendo dinero. Cuando entra el siguiente gobierno, el Partido Popular, ya prácticamente finalizando 2015, se encuentra con esta situación. 2016 el contrato entra en precario. 2015, 50.000 euros invertidos, 2016, eso. Y en precario, rematando. En el 2017, quiero decirle que Cruz Roja dice que abandona el programa, porque solo hay 3 familias usuarias. Nada más en mi primera intervención, continuaré en la segunda. Por favor, miren el cronómetro para intentar ajustarse a los tiempos. No me gusta cortar, pero si todo el mundo se pasa, al final habrá que cortar. Nada más. Y ahora No pasa nada. Y ahora vuelve a hablar el Partido Socialista, ¿no? 4 minutos, un segundo, por favor. Primero, decirle al concelleiro Laureano que se ve que los pactos con Vox ya han hecho mella. Estamos hablando de lenguaje inclusivo, inclusivo porque mayormente son mujeres las que se ocupan de esos hogares que son con un solo progenitor. O sea, lenguaje inclusivo. Y en cuanto a lo que dice la concelleira, el informe que había no era de Cruz Roja, era de la jefa del servicio, de la jefa del servicio, de la jefa del servicio. Y ustedes cuando entraron dijeron que iban a comprobar ese programa para mejorarlo. Y estuvieron un año hasta que venció, hasta que esta gente estaba prestando el servicio en precario y cesan ese servicio el 13 de junio del 2016. Y ustedes podían haber mejorado, haciendo un borrador, ese servicio, pero no les interesó mejor anularlo como hacen con todo. Bien, cuando el Partido Socialista dice, en este caso, que aceptamos la enmienda de sustitución, la aceptamos porque la enmienda de sustitución del Partido Popular, por primera vez, le retrata perfectamente. En esa enmienda de sustitución cambian tres cosas con respecto a la del Partido Socialista. En primer lugar, no quieren hablar de partida presupuestaria, lo anulan se conoce que no es importante hablar para un programa de partida presupuestaria. En segundo lugar, no quieren hablar de monoparentalidad, porque para ustedes no entienden que esos hogares de una persona solo, de un solo progenitor, mayormente es una mujer. Tampoco quieren entender que son las mujeres las que tienen más dificultad para acceder al mercado laboral. Y en tercer lugar, tampoco deben dar por entendido que las mujeres perciben salarios inferiores con respecto a los hombres. Pero lo que es más importante es que en su enmienda de sustitución dicen instar ao Goberno municipal a posta en marcha dun servicio de atención á infancia para a conciliación de vida laboral, familiar e personal das familias monoparentales e das outras. Cuando hablan das outras se refieren a las familias donde hay dos progenitores. Pues efectivamente, nunca lo pudieron decir mejor. No solamente tienen abandonado la conciliación en monomarentales y monoparentales, sino que la tienen también Totalmente olvidada en las familias que tienen dos progenitores. Y por eso la Casa da Maxia la derivaron con un informe de cesión para el presidente de la Diputación para ser el Museo de los Bolechas. Ni es Museo de los Bolechas, ni ha habido cesión, pero sí lo que ha habido es que los usuarios dejan de llevar allí a sus niños y a sus niñas porque tienen por entendido que eso ya no vale para lo que sí había sido construido por un partido socialista con fondos del plan Urban. Han hecho exactamente lo mismo con los programas municipales que tienen que ver, que son útiles y efectivos, que tienen que ver con la conciliación y con la educación en valores de igualdad. Programas de intervención socioeducativa en a escola, recortado. Comisión técnica de absentismo escolar, suprimido. Banco do tempo, suprimido. Programa de coeduca, suprimido. Programa de atención de lecer adaptadas a la diversidad, suprimido. Aulas de igualdade, suprimida. Esa es su forma de gestionar. Por lo tanto, por primera vez, aceptamos esta enmienda de sustitución porque lo que demuestra es su inacción no solamente en las familias que solo tienen un progenitor, sino en las otras también. Nada más y muchas gracias. Ahora va a hablar Ruth, del BNG. Bo día. A verdade é que, claro, vostedes ven que disminúen o número de horas en vez de fomentar e intentar que ese programa vaya adiante, o que fan é eliminar o programa. Pois é un programa que é necesario, que vostedes recoñecen que é necesario, porque o eliminan? Poden poñer medidas para que vaya mellor ese programa. Respecto ao que falou Ciudadanos da xestación subrogada, a nós parécenos un xeito máis de explotación da muller e do corpo da muller. Mirade, o BNG levou ao Parlamento galego un proxecto de lei para que se debatera no Parlamento galego unha lei para recoñecemento e apoio das familias monoparentais e monomarentais. Ese proxecto de lei non foi admitido a trámite polo Partido Popular. Negouse a que se debatira eso, pero é que o Partido Popular ten unha teima con negar as familias monoparentais e monomarentais. El Partido Popular prometeu no ano 2010 que ia facer un rexistro específico para esas familias. Non o fixo. No ano 2018 volveu a prometer que ia facer un rexistro específico para esas familias. Tampouco o fixo. Agora, no ano 2019, aínda o 27 de novembro, a conselleira volveu a prometelo. É que para vostedes falar é moi barato. No, claro, prometen, pero dende o 2010 non fixeron nada. Non sei que tipo de problema hai con esas familias, coas familias monoparentais e monomarentais para o Partido Popular. Nós imos votar a favor da moción. Moi ben, pois ahora vai a falar Laureano Bermejo, esta vez sí, de Cidadáns. Vale. Yo no sé por qué hay que utilizar esa expresión etimológica que es falsa. Repito, monoparental no deriva de padre, no nos pongamos nerviosos. Realmente deriva de pariente, de progenitor. Al utilizar la palabra familias monoparentales ya se está haciendo referencia que da igual que sea el padre quien lleva la familia o una madre quien lleva la familia. De hecho, hay institutos que defienden la palabra o la utilización de palabras como familia monoparental materna o familias monoparentales de madre. Pero bueno, esto no es el debate de la moción. El debate es si realmente nosotros apoyamos las medidas que sirvan para favorecer de alguna manera la conciliación de este tipo de familias. Pero nosotros no apoyamos este tipo de medidas solamente de familias monoparentales, apoyamos todo tipo de medidas que sirvan para favorecer la conciliación familiar. Y a mí lo que me llama la atención es que cuando el Partido Socialista está presentando esta moción, que es muy buena para nuestra manera de ver, la comparo con la intención que tiene su presidente nacional de subir los impuestos, de subir y elevar la presión fiscal, Que dicho sea de paso, es lo que va a repercutir de una manera significativa y agravar mucho más todavía la situación precaria que tienen este tipo de familias, donde una sola persona tiene que garantizar el sustento familiar y recordemos que la mayoría de las veces, y es por estadística, casi el 80% es de mujeres que aguantan esta situación familiar, solo tienen una fuente de ingresos, si es que la tienen, o tienen incluso que reducir esa fuente de ingresos para tener un trabajo a media jornada para poder conciliar. Repito, nosotros sí vamos a apoyar esta medida, pero apoyaríamos todas las medidas que fueran en función de con la conciliación familiar. No tengo nada más que decir. Gracias. Sí, solo un apunte. Si realmente, ya te digo, no hemos investigado esto, ¿no? Pero la moción se titula Familias monomarentais y monoparentais. Efectivamente, como decía Concepción, quieren nombrar también a las madres o a los padres. Pero si lo que dice Ciudadanos es cierto, el señor Laureano, que monoparentais en este caso se refiere a que viene de pariente, no de padre, estaríamos ante una inepcia importante del Partido Socialista en este sentido, creo. Pero bueno. No, pero es que si monoparentais se refiere solo a padres, entiendo su postura, pero si monoparentais viene de parientes, no se refiere a padres, estaríamos ante una inepcia importante, creo, ¿eh? No, pero le vuelvo a decir, si lo que dice el señor Laureano Bermejo es cierto, que monoparentais no se refiere solo a padre, que estaríamos ante una inepcia importante, creo, de ustedes. Sí. Hace un año, año y pico, el Ayuntamiento de Barcelona anunciaba la creación de un fondo de familias para familias monoparentales y monomarentales, y ha suscitado una polémica. Lo que ha puesto en cuestión no ha sido la idoneidad o oportunidad de las ayudas, sino lo apropiado o inapropiado de utilizar este término para referirse a las familias formadas por mujeres solas. Se ha ridiculizado a los autores de la propuesta por desconocer que parental no tiene que ver con padre, sino con progenitor, porque proviene del latín parentalis, de parens, padre o madre, participio presente el verbo parire, que es parir, de modo que se incluye automáticamente a las mujeres. Simplemente entiendo perfectamente vuestra postura, pero si en este caso el origen viene de ahí, pues me parece que es distinto, me parece. En cualquier caso, voy a decir un detalle sobre este tema muy interesante. Yo recuerdo ya aquí, cuando, bueno, si me han hablado de estos temas, y eso, es un debate que realmente que es bonito. Pero voy a contar un detalle. Cuando yo estudiaba primero de GB, era un colegio muy pequeño, tan pequeño que incluso en la ciudad de Orense era como si fuera un pueblo, porque estábamos varios de cursos en la misma clase, ¿no? Y recuerdo que en nuestra mesa éramos chicas mayoritariamente, y la profesora, para referirse a todos, decía niñas, y todos entendíamos al momento, niñas. Y si quería hablar solo de las chicas, tenía que decir, si de los niños tal, pero cuando decía niñas, era para todos. O sea que entiendo perfectamente ese tema. Bueno, pues nada más. Vamos a hablar con el... Después, si quiere decir algo, puedo hablar con Eugenia en este turno de 4 minutos, ya el último turno. Eugenia, cuando quieras. Intentaré ser breve. Mire, señora concelleira, el informe no es de la jefa de servicio. Esto está sacado de la memoria anual de Cruz Roja. Que... Vale, yo también tengo los informes de la jefa de servicio. Estas gráficas sí, son datos oficiales de la empresa que está o de la organización que prestaba el servicio. Cuando digo que se incluyen en el 2013 personas que no cumplían el concepto de monoparental, porque sí se quejaba Cruz Roja que no estaban cumpliendo las horas que tenían en el contrato, lo pone aquí, no me lo invento. Hay informes y correos de las jefas de servicio, de las concejalas que yo también tengo, pero estos son datos oficiales, no son inventados por mí. También son datos lo que se invertía en estos programas, sacados de los programas informáticos del plan concertado, que ya desde el 2011 se estaban metiendo informáticamente. No son inventos, son datos reales. Yo sé que hay cosas que duelen y que no gustan, pero la realidad es que desde el 2010 este programa venía decayendo. Cuando llega el Partido Popular, era un programa que se encuentra con contrato prorrogado, con una empresa quemada porque, o con una organización quemada porque llevaban años sin llegar a cubrir lo que tenían en el contrato, y entra en precario. Y el programa, la propia empresa decide que se va, que abandona. Ustedes y Sofía Godoy tenía un proyecto elaborado, que yo tengo aquí y tengo los pliegos y tengo... No es que hablase y no hubiese nada encima de la mesa. Pero bueno, estoy hablando yo, no les interrumpí. Mire, esta concejala y este gobierno municipal Primero, lo que queremos hacer es reabrir esa instalación. Es una instalación municipal y es una responsabilidad de nosotros hoy, gestores públicos, utilizar todos los recursos que tenemos a nuestra disposición, ya sean económicos o ya sean instalaciones públicas. Por lo tanto, en nuestro proyecto está reabrirlo. Decimos en esa enmienda que se va a dirigir a las personas más vulnerables de este concello, para conciliar su vida familiar, laboral y social, porque la conciliación, y muchos de los que sabemos que estamos aquí, sabemos que es muy difícil en el día al día, aunque tengamos pareja, aunque tengamos una situación económica. Nos es complicado, y miro para compañeras con hijos menores de 12 años. Mire, la prioridad para incorporarse en ese proyecto que nosotros tenemos en mente y que vamos a ejecutar será principalmente familias monoparentales o monomarentales, víctimas de violencia de género, que también tenemos que tenerlas en cuenta. Y después completaremos con aquellas familias que sean las más vulnerables económica, social y familiarmente. Porque si tenemos un recurso, tenemos que aprovecharlo al máximo, cosa que no se hizo del 2010 al 2014. No se aprovechó la instalación y no se aprovechó el presupuesto que había en esas partidas presupuestarias, porque nunca se llegó a ejecutar el 100%, casi el 50% en una ocasión. Esa es la situación que tenemos ahora, que vamos a hacer. En cuanto a la medida de presupuesto, como es un proyecto que sí nos interesa, sí que hay un reflejo en las partidas presupuestarias, con una cantidad pequeña, tengo que decirlo, porque después, cuando tengamos valorado lo que nos va a costar abrirlo, vendremos aquí y pediremos una modificación presupuestaria que espero que todos ustedes nos apoyen. Sí que queremos abrirlo, sí que queremos utilizar, porque es nuestra responsabilidad como gestores públicos hacerlo. Y mire, a veces los partidos socialista, BNG o partidos de izquierda se creen en la potestad de ser los únicos defensores de lo social. El Partido Popular. La corté. Aceptan la enmienda, vale. Pues nada más. Entonces vamos a votar, por favor, la enmienda en sustitución de la moción. Si se queda aprobada la enmienda, ya no se vota la moción. Si la enmienda sale aprobada, ya mata la moción. Así que vamos a votar la enmienda sobre la moción. La enmienda sobre la moción. Sí. Ya no se vota la moción. Pero si queda aprobada la enmienda... No, la lió usted con lo de monoparental, ¿eh? Bueno, vamos a hacer lo de votos a favor. Votos a favor de la enmienda. Queda aprobada por unanimidad. Vamos ya ahora con el punto número 4.5. Yo creo que seguiremos, vamos bien sobre el horario previsto. Moción do Grupo Municipal, outra vez del PSdeG-PSOE, para a mellora dos horarios de apertura e servicio das bibliotecas e espacios dedicados ao estudo existentes na cidade de Ourense. Ten a palabra por o Partido Socialista por espazo de 5 minutos. Quen ten? Ah, Borja. Moi ben, Borja, cando queiras. Gracias, señor alcalde, e bos días a todos e todas. O Grupo Municipal Socialista presenta esta moción da man das Xuventudes Socialistas de Ourense, ferramente defensores desta reivindicación polos mozos da cidade. E desde aquí, mandarlle as miñas gracias. Onte mesmo coñecíamos a nova de que Galicia lidera o peche de bibliotecas no Estado na última década, 74 menos dende o 2008, mentres que o número de usuarios non deixa de medrar. Ourense é a única cidade galega que non garante un espacio de estudo para os usuarios, tanto estudantes da ESO, do bacharelato, de formación profesional, universitarios ou opositores, aos 365 días ao ano. Ei. Quen foi? No, non pasou nada. Non pasou nada, non pasou nada. Ostra. Podes seguir, Borja, podes seguir. Vale. Bueno, dicía que Ourense é a única cidade galega que non ten un espacio de estudo aberto os 365 días ao ano e tampouco ofrece unha biblioteca municipal de calidade, tal e como exixe a lei. O que é normal noutras cidades, aquí é unha excepción. Nestes momentos, só contamos coa Biblioteca Rosalía de Castro do campus de Ourense, con 400 postos, cuxo horario de apertura vese reducido nos últimos anos, e o seu acceso restrinxido desde fai unhas semanas aos maiores de idade estudantes soamente do Vigo, e non cumpre cas necesidades do estudantado, sobre todo nos fins de semana e no período de vacacións. Esto deixa sen espazos públicos de estudo o alumnado non universitario. Esto non acontece no resto das universidades galegas como Santiago ou Coruña, cunhos servizos mellores e máis amplos. A biblioteca si é certo que amplía o seu horario en época de exames universitarios, pero segue a resultar insuficiente, porque a demanda destes estudantes é moito maior que as plazas e provoca unha sobresaturación da mesma. As demandas socialistas sobre o horario de biblioteca no campus veñen xa de lonxe. Xa en decembro de 2018 non entendíamos como era posible que o campus mantuvera sempre abertas as instalacións deportivas aos 365 días ao ano e non a biblioteca. Xa despois, xa nesta problemática, os estudantes habían recollido firmas. No ano 2019, deste mismo mes, demandamos que Ourense era a única provincia galega sin bibliotecas en agosto. O campus pechaba medio mes por vacacións e a da rúa Concejo pechaba polas tardes. Bueno, antes do remate do presente ano, o Concello comprometeuse ao traslado da antiga biblioteca pública da rúa Concejo ao Complexo Cultural de San Francisco, pechada esta mesma dende o 4 de novembro. Esta semana anunciábase nos medios que non se ampliaría, que non se cumpriría o compromiso de abrir na segunda semana de decembro, para a época de exames e que a apertura retrasaríase ao inicio de 2020. Por eso, nos dos primeiros puntos do acordo da nosa moción, instamos á Universidade de Vigo a que estea aberta todos os fines de semana e instamos a Xunta ante unha oportunidade única e histórica que na nova biblioteca do Centro Cultural de San Francisco se acondicione polo menos unha sala de estudo que teña un horario amplio abrindo todos os fines de semana e que garante que todos os estudiantes teñan un espacio público de estudio sin ningún tipo de veto. Sen máis que dicir que vamos a apoiar a emenda do bloque. Gracias. Moitas gracias, Borja. Por parte do Bloque Nacionalista Galego, Ruth. Ten a palabra. Bo día a todas de novo. O aumento de prazas nas bibliotecas aquí no Concello de Ourense e tamén a ampliación dos horarios nas mesmas bibliotecas pois está sendo unha demanda do Estado. Bueno, unha demanda do estudantado. Esta demanda non é só en Ourense, nin no campus de Ourense, senón que en distintos lugares do país os estudantes están reclamando esta cuestión, que necesitan máis prazas nas bibliotecas e tamén que o horario de apertura sexa máis amplio. Así, por exemplo, en Compostela, o movimento estudantil conseguiu hai 3 anos, mediante un peche na universidade, na biblioteca da universidade, conseguiu que a biblioteca Concepción Arenal durante o período de exames estea aberta ás 24 horas. E nós tamén, pois, concordamos coa proposta do Partido Socialista da apertura, de ampliar o horario de apertura da Biblioteca Rosalía de Castro e propoñemos que para Ourense tamén se faga unha apertura de 24 horas, 10 días, cunha antelación de 10 días antes de que comecen os exames ata que rematen os mesmos. A Universidade de Vigo en Ourense conta con 14 titulacións e 4.500 estudiantes. A Biblioteca Rosalía de Castro, xunto co que sería os espazos que hai na Universidade de Ferro e os espazos que hai na Universidade de Dereito, contaría con 500 prazas aproximadamente. Non se trata de gobernar a universidade dende o Concello, pois a Universidade de Vigo ten un regulamento de bibliotecas democrático e no que participa toda a comunidade, mais sí pedirlles que dentro das súas competencias pois acollan estas propostas, non?, que facemos dende o Concello para prestar un mellor servicio tanto aos universitarias como á cidade. Tamén concordamos no punto 2 da moción de que da ampliación de horarios no momento en que se abra a horarios de apertura no momento en que se abra a Biblioteca Pública de San Francisco. E engadimos que o nome desta biblioteca, o propoñemos no caso de que aínda non haxa nome para a biblioteca, non teñan un nome, o nome de Biblioteca Xeración Nós. Pensamos que este é o movimento, bueno, porque coincide co centenario do nacemento da Xeración Nós, pois probablemente no 2020, que coincidirá coa apertura desta biblioteca de San Francisco. E sendo, ademais, a Xeración Nós o movimento político cultural máis importante da Galiza contemporánea e un movimento que viu a luz aquí no Concello de Ourense. Polo tanto, imos votar a favor da moción do Partido Socialista. Moitas grazas. Moitas gracias, Ruth. Por parte de Ciudadanos, Pepe Araujo, por favor. Gracias, señor alcalde. Bueno, eu felicitar ao grupo propoñente da moción, porque eu penso que esta é unha desas mocións que sí que conectan coa realidade da cidade e teñen a sensibilidade de chegar a aquela necesidade que existe, non? E en ese sentido, pois é certo que ahora mesmo os espacios habilitados para o estudio son escasos, non? Non só para a comunidade universitaria, para os alumnos de FP ou de bacharelato ou calquera que queira estudiar, sino para a comunidade que é unha inmensa comunidade a que temos na nosa cidade de persoas que preparan oposicións, que están opositando. Volvemos ao de antes, a xente está a opositar porque nesta cidade ou nesta provincia non ven o futuro que anhelan e, polo tanto, deciden ir a ofertas públicas de emprego, non? E en ese sentido, pois eu penso que Borja fai unha perfecta análise de cal é a situación dos espacios para o estudo. Eu, vamos, teño unha duda que é como vai facer o Concello para falar coa universidade, porque se non fala en ningún outro asunto, pregúntome eu como lle chegará esta demanda aos responsables do campus universitario ou, neste caso, á Universidade de Vigo, non? Teño as miñas dudas de que nos vayan a facer caso. En todo caso, oxalá sexa así e a biblioteca pois amplíe os seus horarios. Eu falei con unha persoa que está, unha ex universitaria que está en período de preparación de oposicións, e me facía unha análise na que me decía que os horarios da biblioteca do campus universitarios eran escasos, salvo en período de exámenes, que o volumen de persoas que estudian alí é elevadísimo, que se non vas a primeira hora a coller sitio é imposible estudiar, que é moi difícil concentrarte en ese espacio porque hai un constante ir e vir de persoas que non teñen acceso a internet salvo que seas usuario da Universidade de Vigo, porque non tes as claves. Contemplaba eso como unha serie de inconvenientes, non? Despois decíame que a pechada biblioteca de Concejo era imposible estudiar nela, tiña mala calidade de luz, mala calidade de asientos para estudiar, era ruidosa, non lle deixaban entrar con bolsas onde levaban os libros, obligábanllas a agardar en taquillas. É dicir, era todo inconvenientes. E que está facendo moita xente? Está indo a estudiar aos centros cívicos do Concello. Nos centros cívicos, a mí o que me din é que son espacios bastante axeitados para estudiar, teñen un horario como máis amplio, abren os fines de semana, polo tanto poden estudiar os fines de semana, pero claro, son lugares nos que ás veces é difícil concentrarte porque coincide con actividades pois, de baile ou outro tipo de actividades que interfiren directamente no que é a concentración á hora de estudiar. Evidentemente non teñen lugares para, o sea, non teñen conexión a internet. Que pode facer o Concello? Pois o Concello, eu insisto sempre no que podemos facer desde aquí, porque o que podan facer outras administracións farán ou non, pero que é o que podemos facer nós? Pois eu penso que ante esa demanda que existe de espacios para estudiar, donde o que precisan son un lugar con conexión a internet, pois habilitar algún espacio municipal que sea sala de estudios para a xente de Ourense, independentemente de que sexan maiores ou menores de idade, que sexan universitarios ou que sexan estudiantes de FP ou que sean preparadores de oposicións ou persoas que deciden estudiar no seu tempo libre, non? E en ese sentido, aí teríamos unha oportunidade de devolverlle aos veciños un servicio que están a demandar, porque o que vaya a facer a universidade farán ou non o farán, pero o mellor aí, e isto é unha cuestión do goberno, quizáis dispoñamos de algún sitio. Decíanme, falando con estes estudiantes cos que falei, mandábanlle unhas fotografías concretamente de Santander, e decíalle unha compañeira, dicíalle, mira, por exemplo, onde estudiamos nós temos espacios como unipersonais, como feitos a medida para unha persoa, como con un pequeno tabique que che permite a concentración e non a distracción de estar vendo quen entra e sale na biblioteca. Pois ao mellor hai algún espacio a nivel municipal que podemos habilitar para unha oferta máis, non? Cun horario ampliado, porque despois está outra cousa, claro, cando pedimos ampliacións de horarios temos que contar co persoal desas bibliotecas ou desos lugares, pois ten os horarios que ten e ten que cumplir, quer dicir que se axustan aos seus horarios laborales, polo tanto hai que meter máis persoal ou hai que cuadrar esos horarios, e eso xa dependerá de cada administración. Queda no aire, si o queren aceptar, me parece interesantísima a proposta. Por suposto, e a emenda do Bloque Nacionalista Galego tamén nos parece moi acaecida en este momento. Moitas gracias. Moitas gracias, Pepe. Por ahora, por o equipo de goberno, a miña compañeira Maite. Moitas gracias. Bos días a todos. Bueno, eu en primeiro lugar dicir que suscribo 100% as palabras do señor Araújo. Respecto á moción que presentades hoxe o Grupo Socialista, decir que nos parece oportuna, axeitada, moi convinte e, polo tanto, vaya por diante que imos votar a favor de esta moción. Nesta moción fálase de un suposto número insuficiente de prazas de estudo para estudiantes e opositores nos tres ámbitos, ou mellor dito, nos tres tipos de bibliotecas que temos na cidade. As bibliotecas municipales, as bibliotecas das universidades e tamén a biblioteca pública do Estado, que é de xestión autonómica. Bueno, en primeiro lugar, decir que as bibliotecas públicas, a función das mesmas vai máis aló que meras salas de estudo. As bibliotecas públicas teñen unha función de ser receptáculos do saber e correa de transmisión dos coñecementos e da cultura. Polo tanto, cinguirnos exclusivamente a salas de estudo pois queda un pouco pobre. Pero, desde logo, o que temos claro é que desde as administracións públicas temos que facilitar, na medida do posible, os espazos para o estudio, e non só os espazos para o estudio, sino os servicios vinculados a el, como poden ser o acceso a internet, servicio de fotocopias, todo o material de apoio que sea necesario, fax ou escáner, etcétera, etcétera. Eso é algo evidente e sobre todo en períodos de exámenes donde a afluencia de xente que precisa desos espacios, e tanto opositores como estudantes do tipo que sexa, pois é necesaria, está claro que sí. Bueno, dado que a demanda procede principalmente, polo que pon a moción, procede principalmente do contexto universitario, é lóxico pensar que sexan as propias universidades as que dean ese servicio e que dimensionen o número de plazas necesarias en función da demanda que teñen. Eso é, claro que sí, algo evidente e todos o entendemos perfectamente. Que máis dicir respecto a isto? Vos pedides na moción que se abran os 365 días do ano as bibliotecas, o cual me parece absolutamente necesario e certo, e a ser posible as 24 horas do día, que inda que non o pon na moción, é algo tamén necesario que sucede noutras cidades e noutros países. Polo tanto, neste caso que tamén temos un nutrido grupo de estudiantes, así se debería facer. Despois, no tocante á biblioteca pública do Estado, que está a punto de abrirse no complexo cultural de San Francisco, dicir que este espazo, evidentemente, comparado co da Rúa Concejo, incrementa en 3 veces máis os metros cadrados útiles para tanto salas de estudo como para salas de traballo, co cal aquí sí que vai haber posibilidade de polo menos ter ampliación en cuanto a metros cuadrados e unha mellor facilidade para os estudiantes, que en definitiva é o que de o que se trata na moción. Sería tamén moi axeitado que se incrementaran tamén o número de horas de apertura. Eso sí que sería algo importante. E desde logo nós, como grupo de goberno, faremos o que sexa posible desde a nosa banda para apoiar esta idea. Que máis dicir? Bueno, respecto ás bibliotecas municipais, que estas sí que son competencia, evidentemente, do Concello, xa tal como pon a moción, hai tres bibliotecas, que son as da Carballeira, a da Ponte e a de San Francisco. Estas bibliotecas teñen unha función basicamente de dinamización dos barrios, vale? Eso principalmente, dinamización dos barrios, animación á lectura e tamén actividades de conciliación da vida familiar coa laboral. Polo tanto, van dirixidas basicamente ao público infantil non solamente ao público infantil, pero sí que teñen un horario pois relativamente restrinxido comparado con outro tipo de bibliotecas, e así ten que ser porque así están diseñadas para elo. O personal, como decimos, é o que é non se pode ampliar máis o número de horas destas bibliotecas e, bueno, sí que se fará o posible, como é incrementar a posibilidade, xa se pediron varios ordenadores para alí, o acceso a internet e outras prestacións que de outra maneira pois non teríamos posibilidade, pero sí que estamos traballando e tratando de que isto vaya, en principio, para diante. Eso é a nosa proposta. Bueno, moitas gracias, Maite. Eu creo que estamos todos os grupos políticos na misma dirección nesta moción, non? Entonces, segundo turno de intervención por parte de Borja, por favor. Sí, a verdade é que ás veces <laughs> hai consenso. Como ben dixo Pepe, dicía ahora Maite, unha das solucións que tamén poderían servir de aliviadero, entre comillas, para estes estudantes, era o de as tres bibliotecas municipais e os centros cívicos que existen. Se ben é certo que, claro, no caso de que como se restrinxiu a entrada na biblioteca da universidade e non hai no traslado, non hai biblioteca aínda en San Francisco. Por favor, mantengan silencio, por favor. Van. El público, por favor. Bueno, non te preocupes. Sirven de aliviadero, como ben dicía. Iba ao dicir eu, pero xa dixeches tú que sí que eran non eran espazos de estudo concretos, senón que era lugares conciliadores onde a xente está xogando ás cartas, falando. Claro, loxicamente, pois nós entendemos que é difícil convivir se estás estudando que mentre xogan a partida, pero tamén é lóxico que foron creados para eso. Ademais de que son espazos pequenos enfocados á programación de actividades de animación á lectura, como ben dixeches tú, que carecen de servizos fundamentais de catálogos actualizados, conexión a internet e o mobiliario e a luminosidade pois son moi pobres. Se ben é certo que acabas de dicir que ides traballar en mellorar todos eses aspectos, pois eu non me queda máis que confiar en que así se faga. Tamén é certo que nos últimos meses estudantes e opositores veñen reclamando tamén espacios de estudio públicos 365 días ao ano. Nos reclamámolo moita xente sen estar debaixo dunha asociación ou dun non paraxe de alguén, pois a Asamblea de Aberta de Estudantes do campus iniciou a recollida de firmas para garantir os espazos públicos de calidade todos os días do ano e que responda ás necesidades de todos os usuarios. Bueno, isto xa tamén o contestou Maite perfectamente, pero bueno, eu o que quero dicir é que estamos, recalco, nunha oportunidade histórica para reverter as carencias desta situación. É dicir, ahora no momento de que se abra o complexo cultural de San Francisco, deberíase, ou desde o meu punto de vista, habilitar unha sala de estudo, comprometerse de que haxa un horario amplio e compromiso de que todos os estudantes podan asistir a ela. Se ben é certo que Ourense é a única cidade galega sen un lugar de estudo público os 365 días ao ano. Nós, ou eu, ou todo o grupo, estamos, como dicilo? Jova. <laughs> Non, non nos importa sentarvos con vós para botar unha mano que sexa posible. E axudar a reorganizar os horarios e a mellorar os servicios. Desde aquí a miña intervención. Gracias. Moitas gracias, Borja. Por parte do Bloque Nacionalista Galego, Ruth. Como dixemos antes, pois dende o BNG, pois, bueno, que non se trata de invadir as competencias da universidade, simplemente que dende o Concello se teña unha actitude proactiva para transmitirlle pois as necesidades que hai neste tema pois, dentro da nosa sociedade. E tamén é verdade que as bibliotecas municipais pois son bibliotecas de barrio, fan unha labor moi boa de dinamización, de animación á lectura, tamén funcionan como ludotecas durante a semana para a convivencia. É verdade todo eso, e eso está moi ben, pero eu penso que ao mellor tamén se podería darlle unha volta para ver que ao mellor están un pouco infrautilizadas, non? Poderían utilizar un papel un pouco máis sobranceiro, pois cando haxa un pouco máis de persoal ou cando se consiga ter máis persoal ou cando se poida facer. E como vemos que estamos todos de acordo, pois nada, pois poñer que o Concello que se poña as pilas pois para trasladarlle todas estas demandas á Xunta ou á Xunta ao Estado ou á Xunta e á Universidade. Nada máis, moitas grazas. Gracias, Ruth. Por parte de Ciudadanos, Pepe Araújo, de novo. Bueno, estamos a falar ou poñemos arriba da mesa que existe unha demanda de un espacio para estudiar os 365 días do ano. E na actualidade decimos que as bibliotecas municipais están para outros usos diferentes a este. Estamos a dicir que a biblioteca da universidade non cubre coas expectativas dos estudiantes, dos diferentes estudiantes dos que falamos, opositores, bachillerato, universitarios, etcétera. E tampouco temos nós a capacidade de intervir no funcionamento desa universidade. Estamos a falar da nova biblioteca, da que si é evidente que vai ter máis metros cuadrados, pero eu permítanme que dude de que vaya a ter un horario máis extenso, porque para eso terán que facer unha reorganización de persoal e eu dudo bastante de que o teñan así previsto. Así que temos unha oportunidade como concello de crear non unha biblioteca, sino un espacio amplio en calquera lugar do término municipal para darlle servicio ás persoas que necesitan conexión a internet, necesitan un espacio tranquilo para estudiar e precisarían tamén espacios incluso conxuntos, algunha sala conxunta para facer traballos en equipo e incluso con algún encerado para facer exposicións deses traballos. E estamos a falar de un espacio única e exclusivamente para o estudio. Así que, bueno, doña Maite ten unha oportunidade de negociar cos seus compañeiros e de crear ese espacio na cidade e vai ser moi ben recibido por parte da comunidade que nestes momentos está a estudiar. Gracias. Gracias, Pepe. Por parte do equipo de goberno, segundo turno, Maite. Moitas gracias. Vamos a ver, evidentemente, o problema de base é o problema de personal, porque as ideas que está dicindo Pepe Araújo, que me parecen fantásticas, sí que tamén requiren un persoal que manteña eses espazos abertos e, lóxicamente, eso é un lastre, é un problema que temos neste momento. Por eso tampouco podemos ampliar o horario das bibliotecas de barrios, precisamente por esta cuestión, por a falta de personal. Desde logo, sí que estudiaremos a maneira de abrir salas, porque o Concello ten bastantes espazos, abrir algunha sala que permita utilizarse única exclusivamente para a función de sala de estudio, que en definitiva o que se está pedindo un pouco nesta moción, ante a carencia de número de plazas. Por suposto, a emenda do Bloque Nacionalista ímola aceptar. Que máis dicir? Respecto ás, bueno, simplemente un apunte sinxelo. A maioría dos volúmenes ou dos libros que se mercan para as bibliotecas municipais van en función da demanda dos barrios. Por exemplo, no barrio da Ponte, inda que haxa unha variedade de libros que se mercan cada certo tempo e que se están sustituindo, pídense basicamente novelas. Hai moito para o público infantil, tamén hai para o público xuvenil, pero tamén hai para persoas adultas. En este caso, a demanda de novelas, pois vámoslle dar o que efectivamente o que se demanda nos barrios. Bueno,. A verdade é que penso que estamos todos de acordo, incrementar o número de plazas, eso sería moi importante, e nós, pola nosa banda, pois sí que tentaremos de habilitar esos espacios a ver como podemos artellar. Moitas gracias. Bueno, pues ahora vamos a votar la enmienda que incluye la moción. Con lo cual, votos a favor por unanimidade. Queda aprobada. Vamos ahora, por favor, con la moción 4.6, moción do Grupo Municipal do PSdeG-PSOE polo respeto do alcalde e do goberno municipal ao labor cotián desenvolvido pola Policía Local de Ourense. Vai falar por espacio de 5 minutos o voceiro do Grupo Socialista e tamén líder do PSdeG na provincia de Ourense, señor Rafael Rodríguez Villarino. Sí, alcalde, prégolle que antes de comezar a miña intervención, pídolle formalmente que nos indique en que artigo, apartado ou parte do regulamento da sesión de plenos indica que non se poden utilizar nin presentar carteis como este indicando reivindicacións públicas. Eu non sei ahora mismo, simplemente seguín instruccións do xefe de policía ao mando que veu aquí e mo dixo el personalmente. Entón eu fíxenlle caso a el. No, se está equivocado non o sei, en calquer caso. Pero vostede é o responsable político. Sí. Vostede ten a responsabilidade e non é o que digan outros, sabe? Non pode escudarse no que digan outros. No, pero a ver, señor Villariño, pero tereime que confirmar dos ten. Parei o couso, que dixo que antes de empezar a moción. Permítame rematar. Entonces, vostede, sen ter a certeza nin ter ningunha base formal, ningunha base formal, non é a opinión dunha persoa. Base formal chámase regulamento. Se vostede non ten ningún regulamento, ningunha base no regulamento para tomar esta medida, como pode vostede tomala? É a miña pregunta. Sobre que se basa? A ver, me dice que no tengo ninguna base formal, o sea, me viene un mando y me dice esto no puede hacerse. Eso no es una base formal. Un mando, oiga, usted no, le tenía que decir, ¿qué le tenía que decir? Usted non ten nin puta idea. No, regulamento, pero o regulamento é a base formal deste pleno, a ver, oiga. Me dicen eso, pues por supuesto que obviamente le hago caso. Segundo, el alcalde, que yo sepa, según me han informado, tiene potestad para mantener el orden y proceder en aquello que considere, hombre, siempre y cuando también la ley lo permita, pero sinceramente, que yo antes de entrar aquí, un mando de la policía local me dice, esto no puede hacerse, yo le hago caso al mando, y usted me dice que hice mal. Pero usted no dice siempre que hay que hacerle caso a los técnicos de esta casa. Pues le hice caso a los técnicos de esta casa. Perdona, usted me trae aquí una moción en la que hay que pedir respeto para los técnicos de esta casa. Yo le hago caso a un mando de la policía local y usted me dice que no tenía que haberle escuchado. Pero no dice que hay que tener respeto. De verdad. Pero mire, no, é fácil de resolver. No, pero mire, é fácil vólveme de resolver. tolo, señor Villarino, vólveme tolo. No, xa está, vostede xa está tolo, home. Mire, vamos a ver, pregúntelle a quen ten que preguntarlle, pregúntelle ao secretario de pleno. E a ver se o secretario de pleno, que é a persoa autorizada, lle dice que no regulamento... Pero o secretario de pleno pronunciará se se considera. No, pregúntelle vostede. Quérese pronunciar, señor secretario? Pregúntelle vostede. Xa lle preguntei. No, non lle preguntou. No, pregúntelle. A ver. Vamos a ver, es que yo intervengo cuando me lo ordena, cuando me lo autoriza la presidencia de la sesión, no porque me lo pregunten los miembros de la corporación. Lo que me pregunta la presidencia es si quiero intervenir. Francamente, no tengo ningún interés. Ningún interés. Ahora, si quieren formularme ustedes la pregunta en concreto y el señor alcalde, la presidencia, me formula la pregunta como debe ser, pues yo, si puedo, le contesto, naturalmente. ¿Quiere que le pregunte? No, me lo voy a preguntar eso tal. Señor secretario, ¿cree usted, considera que es improcedente o que realmente no se ajusta a la ley lo que hice yo de mandar desalojar esos carteles? Si puede opinar al respecto. Si no, si, tampoco va a responder al momento. Los jurídicos no responden al segundo, pero bueno, si usted quiere contestar sobre eso. Yo sí le contesto. Yo no soy quien para juzgar si es procedente o improcedente la forma en la que la presidencia dirige y ordena el pleno de este ayuntamiento. No sé quedarme ahí. Si quieren, como usted también es el ¿cómo se llama? El portavoz, también conocerá el reglamento y tenemos tiempo para discutirlo. Yo creo que hice lo correcto, sobre todo porque le hice caso a esas personas que usted pide respeto, que son a los técnicos pero nada máis. É que, válgame Dios. Eu, de verdad, a quen lle vou facer caso? Aos técnicos? Bueno, Cando queire, quere empezar a moción? De todas maneiras, quero tamén dicirlle que desde que comezou a sesión plenaria non votou o que tiña que haber votado, expulsado os representantes de Ciudadanos que levan co cartel aí. Ah, pero a ver, unha cousa é telo encima da mesa, claro, claro. Dentro da mesa, e outra cousa é desplegalo fora. Claro, no, home, despois outra cousa é desplegalo fora, non? É a posición. Como teñen agora vostede ao señor Rúa, pois entendo que sí que entra dentro do partal, pero outra cosa é desplegalo fora ou as persoas que non son concelleiros. Claro, pero bueno. Non nos vai a votar de todas maneiras. Moi ben. Sí. Mire, vamos a ver, vamos a comezar a moción. Empezo o tempo ahora xa. Sí, mire, ante todo agradecerlle aos representantes da Policía Local a paciencia, o aguante e a elegancia ca que saben estar, a pesar de que estemos presididos por un alcalde que non sabe nin por qué dá as normas e toma arbitrariamente calquera decisión sin ter ningunha base documental para facelo. E ademais, e non quero poñer en apretos neste caso ao secretario do Pleno, que bastante ten con aguantar todo isto. Vamos a empezar cunha moción que non tiña que haber vido nunca a esta sesión plenaria, en a que espero que, como na anterior, haxa de verdade, sin cinismos, porque aquí hai moito cinismo, ten razón o señor Pepe Araujo con respecto a moitas cousas, a defensa da Policía Local. Vouna ler, porque merece a pena. Non existen precedentes na historia do Concello de Ourense de alcaldías que vexaran, insultasen e calumniaran públicamente de xeito case diario aos seus empregados e con particular saña aos que integran ao personal da Policía Local. Un estilo despectivo que ten raizame no xeito de actuar de Gonzalo Pérez Jácome dende que accedera á política do municipio en 2011 e que leva a manifestarse dende entón en declaracións de animadversión cara á Policía Local en sesións plenarias, prensa, radio, televisión e redes sociais, e no que fora. Os medios de comunicación foron testemuña de declaracións do rexedor nas que tachaba a cotío a este corpo da orde pública de mafia policial ou de estar chea de enchufados, ameazando de xeito explícito e aberto con emprender accións contra unha suposta trama corrupta que precisa ser limpada, ou proferindo gravísimas acusacións de prevaricación cara a unha xente que estaba a cumprir as súas lexítimas funcións sancionadoras ante infraccións das normas de estacionamento súas. Sen caer neste ton insultante, pero non menos inapropiado, foi o proceder da máxima autoridade municipal respecto ao mando superior da Policía Local, a intendenta xefa, a quen responsabilizou ante a opinión pública de abandonar o sistema de seguimento VioGén, por certo, aínda están esperando a súa acta, cando se trata dunha decisión que corresponde aos órganos do goberno e resulta en consecuencia de natureza política. En liña coa actitude, na sesión plenaria de data 25 de outubro deste ano, o alcalde expresouse así respecto ao que debería abandonar a Policía Local o sistema VioGén. Estoy seguro que el 99% confía más en la nacional que en la local. Lo repito. Todos sabemos cómo entró la mayoría. No digo nada nuevo que no haya dicho en los últimos 8 años. E o perfil de Democracia Ourensana nas redes fixo eco destas palabras. Jácome dice lo que todos piensan, aunque nadie se atreve a decirlo. As continuas faltas de respecto da alcaldía nin foron nin están a ser detidas no ámbito do goberno municipal de todos ustedes. Sendo copartícipes, non se poden esconder de todas as actuacións que está tendo como representante de Democracia Ourensana dende o propio Partido Popular, de todos os integrantes de Democracia Ourensana tamén. E se a complicidade tácita ou non do resto dos edís do PP e de DO se mantivo, aínda foi peor o reflexo do estilo de Gonzalo Pérez Jácome na súa televisión e nas redes sociais de DO, onde se verten palabras ofensivas, ameazas e insultos, empregando unha linguaxe insan que contribúe a acentuar o desprestixio social da Policía Local de Ourense. E a este escenario de falta de respecto engadiuse o comportamento antinormativo do staff do alcalde, que se desentende constantemente de modo manifesto da normativa circulatoria, ata punto de que os axentes optan por evitar sancionalos ben por fastío ou ben por temor a ser obxecto de persecución dende a alcaldía, algo inaudito na historia da cidade. A falta de respecto, o menoscabo da dignidade no trato e a denostación da imaxen da policía local por parte da alcaldía trasladáronse á veciñanza, xerándose un danoso caldo de cultivo que a está a impregnar de percepcións negativas e tratos denigratorios cara aos axentes, expresións do tipo xa o di o alcalde que sodes uns chourizos. A ver se vos pon a andar Jácome e insultos diversos forman parte da linguaxe dos cidadáns cando son obxecto de accións policiais, por exemplo, a seren multados, evidenciando unha perda de respecto e un desprezo que raian en ocasións a mesma sublevación popular. Ante tan gravosa situación, as mulleres e os homes que forman parte da Policía Local de Ourense solicitaron axuda do Goberno municipal en diversas ocasións. O primeiro antecedente remóntase ao pasado 21 de marzo, data en que don Carlos Quintela Domínguez presentou, en nome de toda a Policía Local e sen adscripción sindical ou política algunha, unha recollida de sinaturas referida a queixas ante o Concello gobernado daquela por don Jesús Vázquez Abad, que se refería á conduta denigratoria de DO cara a dito cuerpo de seguridade, solicitando o cese dos ataques en redes sociais e televisión, así como a reparación mediante os mesmos medios do dano infrinxido na súa honra, dignidade e imaxe pública. Coa finalidade de afrontar o agravamento da situación co novo goberno municipal, o pasado 9 de agosto as centrais sindicais UGT, CIG, CSIF e EFS Servizos Públicos solicitaron unha entrevista co actual rexedor, que sigue sen atenderse ata o día de hoxe. Finalmente, como paso previo a esta moción, os axentes da Policía Local, conscientes das afrontas da alcaldía cara á súa autoestima e da perda de autoridade que socava o seu traballo diario, decidiron manifestarse con carteis que reclamaban respecto na procesión que tuvo lugar o día de San Martiño. Non me vai dar tempo de seguir agora, continúa lendo despois no seguinte turno de intervención. Podo acabar? Bueno, pois paradoxalmente, respecto da percepción transmitida por DO e ao actual goberno municipal, os feitos avalan a efectividade e a eficacia da Policía Local de Ourense. En concreto, as memorias anuais reflicten un elevado número de chamadas atendidas que resulta extraordinariamente alto se se ten en conta que son superiores ás realizadas cando o cadro de persoal constaba de 160 axentes, en lugar dos 89 actuais, é dicir, cando se dispón actualmente dun 55,62% do que había daquela. Así mesmo, esta diminución de efectivos non minguou a seguridade cidadá e permitiu dispor dunha oficina de denuncias modélica que desafortunadamente acaba de pecharse e do sistema de seguimento Viogen que protexe as mulleres víctimas da violencia machista, o que tamén puxo en cuestión o actual rexedor. A existencia da denominada Lei Express, que posibilita a incorporación de efectivos policiais salvando as limitacións orzamentarias, é un recurso inexplicablemente desatendido por este consistorio que debe activarse a maior brevidade posible para superar os déficits de personal que ameazan con minguar a calidade do símbolo por excelencia da imaxe municipal, a policía local. A valía desta e doutras accións sociais foi salientada pola Federación de Veciños Limiar, que concedeu a insignia de ouro á Policía Local de Ourense na gala anual que desenvolveu esta organización veciñal no Teatro Principal o pasado 21 de novembro, donde María Dibuja lle entregou o premio e onde ademais, recordo algunha concelleira, como é o caso de Ana Morenza, se puxo en pé a aplaudir á policía local, en pé. Do mesmo xeito, a Universidade de Vigo ten previsto recoñecer próximamente os méritos que atesoura a función pública desenvolvida pola nosa forza policial local, uns galardóns que se inxertan na historia de recoñecementos recibidos polas forzas de orde municipais de Ourense ao longo do tempo e que debe seguir a medrar no futuro. Que pedimos en concreto? Pedimos moi pouco, pedimos respecto. Entonces o que se pide é facer, sí, señora Dibuja, respecto a unha declaración na que se amose públicamente o alcalde e o grupo de goberno as súas excusas polo trato denigratorio que infrinxiron durante o presente mandato á Policía Local de Ourense, así como a súa vontade de actuar sobre as redes sociais de DO, que é cuestión do alcalde, Auria Televisión e en xeral sobre a comunicación desta formación política para garantir respecto a este cuerpo de seguridade municipal no presente e no futuro, a diferencia do que aconteceu no pasado. En esta mesma declaración que amose tamén o seu respeto e recoñecemento polo valoroso labor social cotián desenvolvido pola nosa Policía Municipal. E dous, isto é importante, dotar de recursos humanos e materiais suficientes para que a Policía Local de Ourense desenvolva con dignidade as súas funcións de servizo público. Gracias por permitirme exceder do tempo. Por supuesto. De todas formas, me llama la atención dos cosas. Una, que el portavoz haya leído la moción. Es raro, ¿no? Lo normal es que el portavoz pusiera algo ya, lo que está escrito. Y punto número dos, fíjese que al final le habló el subconsciente. Después de leer una moción en la que pide dos puntos, en la una en la que dice el respeto, la falta de respeto que yo tengo hacia la policía local y que pide respeto, y luego dice, y punto número dos, y esto es importante, al final realmente dice lo que es importante, dotar de recursos a la policía local. En cierto modo está dicindo que o punto número un non é tan importante. Eu penso que lle falou o subconsciente aí, cando dixo punto número dos, y esto es importante, y esto é importante, o outro non. Pero bueno. Nada más. Vamos entonces, le hemos perdido el tiempo, ya le hemos permitido obviamente el paso del tiempo porque puntualmente se hace, si fuera siempre no, pero puntualmente se hace, y máxime porque es una moción que entiendo que es la que más interés hoy levantaba la mañana. Va a hablar de, por respeto, atención, va a hablar ahora el portavoz del Bloque Nacionalista Gallego que físicamente se cuelga el cartel como si fuera Fofito de respeto, cuando quiera. Efectivamente, señor alcalde. Vaya por diante que esta moción, aínda que se refire especificamente á Policía Local, podía ser perfectamente extensiva a todo o colectivo de agraviados pola actitude impresentable deste alcalde e o seu equipo de goberno. Pero estamos a recernirnos á Policía Local, pois falaremos da Policía Local. E vou a comezar a miña intervención dunha forma inusual que vai a ser contando un conto. Non vai a ser un conto chino, porque dese xa contan vostedes moitos, senón un conto da cultura xaponesa e que, como todos os contos, evidentemente teñen a súa moralexa. Diz que perto de Tokio vivía un gran samurái, xa ancián, que se dedicaba a ensinar o budismo zen aos mozos e mozas da aldea. Este home tiña un enorme prestixio e como era coñecido, ademais, por ser unha das persoas que nunca fora vencido por ninguén. Un bo día, un guerreiro mozo coñecido pola súa total falta de escrúpulos propúxose desafiar ao ancián para acrecentar a súa sona. Presentouse na escola, retouno, provocouno, tiroulle pedras, cuspiulle e insultouno, fixo durante varias horas, mais non conseguiu que o ancián reaxira. O ancián máis ben permaneceu impasible. Cando o mozo viu que non había nada que facer, marchou como alma que leva o diaño. Os discípulos que observaron a escea, decepcionados polo feito de que o seu mestre non fixera nada diante dos insultos e provocacións, preguntáronlle: Mestre, como puido soportar tanta indignidade? Por que non se defendeu? E o vello samurái contestoulles: Se alguén se acerca a ti cun agasallo non o aceitas, a quen lle pertence o agasallo? A quen intentou entregalo, contestoulle un dos discípulos. Pois o mismo vale para a envexa, para a raiva, para a provocación e para os insultos, engadiu o mestre. Cando non son aceitados, continúan pertencendo a quen os cargaba consigo. A moralexa é evidente que non está nas nosas mans cambiar a actitude das persoas, pero sí que está nas nosas mans entrar ou non no xogo da provocación. E iso é o que ten feito a Policía Local durante todos estos anos, non caer na provocación, a pesares de ter sufrido desconsideracións e insultos por parte de quen primeiro estivo como responsable da oposición e agora é goberno. Insultos graves que ademais rayan no delictivo, ao acusalos de mafia policial, imputándolles a comisión dun presunto delicto, porque ademais a mafia, como todos sabemos, non é unha asociación benéfica, senón unha organización criminal. Isto en calquera circunstancia sería dunha enorme gravidade, pero aínda reviste máis gravedade se cabe polo feito de que quen di iso é o alcalde, é o xefe do persoal deste concello e, polo tanto, tamén o xefe da policía. O cuestionamento do corpo policial e dos traballadores do concello menoscaba a súa credibilidade e autoridade, deixándoos aos pés dos cabalos a todos e cada un dos membros deste colectivo. Nós xa dixemos no primeiro pleno, creo no segundo, que se vostede ten probas que demostran que por parte dun ou varios membros da policía local hai comportamentos presuntamente delictivos, ten que denuncialo diante das autoridades xudiciais. Por certo, é increíble que en todo este tempo ninguén o chamara a vostede a capítulo logo de facer tales afirmacións. Se non o fai, ou vostede é un irresponsable ou un encubridor, porque non se pode tirar a pedra e esconder a man. O outro día, efectivamente, coincidín na entrega de premios da Federación Limiar con distintos membros do goberno. Un dos galardoados nese acto era a Policía Local. Na entrega dos premios vin, por Castiña adiante, como dona Ana Morenza e dona Sonia Ogando se erguían das cadeiras aplaudindo con vehemencia a premiada, que neste caso era a intendente da policía que recollía o premio en representación do colectivo. Hoxe vostedes e o resto dos membros do goberno teñen a oportunidade de dicirlle ao alcalde que cambie de actitude, que ese non é o camiño, que non se pode insultar, que hai que respetar aos traballadores e traballadoras deste concello. Se non o fai, se non o fan, pensarei que o xesto do outro día foi para a galería. E ademais pensarei que vostedes son cómplices desta campaña de acoso. Nada máis nesta primeira intervención. Ahora vai falar por espacio de 5 minutos o representante de Cidadáns, señor Araújo. Gracias, señor alcalde. Ben, o primeiro que quería decir, bueno, primeiro dicir que me encantou a intervención do señor Seara, que a comparto na súa totalidade, pero tamén me apetece decir que esta moción se iba a presentar en conxunto, íbamos a presentar en conxunto o Partido Socialista, o Bloque Nacionalista Galego e máis nós. E finalmente só a presentou o Partido Socialista porque o Bloque Nacionalista Galego parece ser que rexeitou facer esa proposta conxunta. Parece ser que hai unha clave para tratar o tema desde o punto de vista de eleccións autonómicas e, polo tanto, hai que alexarse de Ciudadanos. De feito, hoxe xa falamos da autodeterminación e estuvimos a falar de outras cuestións. E, de feito, hoxe o Partido Socialista e o Bloque xa tuveron un guiño aprobando unha moción que falaba da autodeterminación da nosa terra. Isto é algo importante, pero para min quédase no autonómico e no municipal. Os compañeiros de corporación son os compañeiros e, desde logo, non ten nada que ver cos que están aquí sentados. Pero tiña que dicilo. Dito esto, apoiámola, evidentemente, e así o trasladamos ao Partido Socialista, e vimos a escenificar aquí hoxe o que leva pasando nos últimos meses, anos, da falta de respeto do señor alcalde aos funcionarios en xeneral e ao corpo da policía en particular. Cóstanos entendelo, pero vemos que a cousa se repite, se repite, se repite, non? Eu por lo menos fago a seguinte reflexión. O señor alcalde é un provocador, encántalle provocar. Fai o que sexa por chamar a atención, para mostra un rascacielos. El está constantemente incitando aos demais a que se enfrenten contra el porque el se crece en eses momentos e evidentemente si se enfrenta a un corpo como o da policía, pois máis todavía, non? E si dá con xente educada que non lle replica, pois el ten que seguir chuzando. De feito, se entrou como un elefante nunha cacharrería, mandando retirar todos os carteles, porque así xa ten unha pequena medalla, non? Pero que hai detrás de todo esto? E esta é unha reflexión moi particular, eh? Que hai detrás de todo esto? Aparte do ego do señor alcalde e desa actitude así un pouco sádica, non? De facer daño, hai un negocio. O negocio é unha televisión que se chama Auria Televisión, que ahora mesmo aquí ten dúas cámaras neste salón de plenos. Ahora mesmo, este pleno se debería estar retransmitindo por parte do Concello de Ourense, como se fixo todo agora, para que calquera medio poidera captar a señal e poidera... Pero só fai Auria Televisión e o goberno local ten bloqueado a retransmisión do pleno e o que é o contrato para contratar unha nova empresa. E por que o demoran? Porque así, neste pacto que ten o Partido Popular e Democracia Ourensana, estanlle garantizando ao señor Jácome que teña gratis, gratuita, o contido da súa parrilla televisiva. A parrilla televisiva de Democracia Ourensana, de Auria Televisión, é este pleno, que logo se repite hasta a saciedade. E que mellor, para que vamos a contratar a persoas que traballen na miña televisión e pagarlles salarios e seguridade social, si teño gratis a 27 membros dunha corporación que fan un número e eu se non o fan bótolles así algo de chuzos un pouquiño para que podan incentivar ese número, e de paso teño gratis un medio de comunicación, e de paso que teño gratis a programación dese medio de comunicación, teño uns cuantos empresarios locales que por si acaso, como eu son medio arroutao, non vai a ser que vaya contra eles, vámoslo ir patrocinando e vámoslle poñendo anuncios na súa televisión. Entonces, tocoulle á policía local como lle podía tocar ou lle está tocando a calquera colectivo da cidade que sexa, bueno, pois, que teña algunha debilidade por a que o rexidor poda atacalos. Eu atópome nunha cidade, en nunha corporación, en un concello onde os funcionarios, pois, na súa inmensa maioría fan un magnífico traballo. Poderá haber algún funcionario que non o faga e a ese habría que lle abrir un expediente. O que me gustaría, o que nos gustaría ao noso grupo, o que lle gustaría aos veciños que están fora deste negocio, o que lles gustaría é que a cidade estivera ordenada, non? Que a cidade estivera sin dobles filas permanentes por todos lados, sin paradas de autobuses colapsadas permanentemente, sin as cargas e descargas ocupadas. A mí o que me gustaría é unha cidade na que os seus veciños respeten a aqueles que nos defenden e aqueles que poñen orden, e non que cando lle vayas a colocar unha multa a alguén recibas un insulto porque resulta que eres un mafioso porque xa o di o alcalde. E o que están facendo vostedes, compañeros de corporación do señor alcalde, todos en xeneral, incluída a concelleira que está parapetando esta situación, é permitir que o señor alcalde siga co seu negocio. Eso é o que están facendo vostedes. Non teñen excusa, aínda que despois en privado todos temos conversacións e eu non vou dicir o que me dicen, pero o que me din, desde logo, non favorecería nada nesta intervención ao señor alcalde por parte de calquera membro da corporación. Todos estamos de acordo, pero, como é así... Perfecto. Señora María Dibuja, por espacio de 5 minutos, cuando quiera usted. Buenos días a todos y muchas gracias, alcalde. Bueno, antes de empezar esta exposición, decir que si hay algo que no me ha sorprendido nada es esta moción y que si hubiese que definirla lo haría directamente como moción incendiaria. Que el Grupo Socialista presente una exposición de motivos que plasma un relato plagado de falsedades y manipulaciones por cierto, algo que usted maneja muy bien y he vivido en mis propias carnes, carece de todo crédito. Imputa usted al alcalde gravísimos delitos como vejación, insultos y calumnias hacia la policía local y resto de funcionarios. Por cierto, con muchos de estos funcionarios tan vejados por el señor alcalde, despacha absolutamente todos los días con normalidad. Entre otras cosas, ¿sabe para qué? Para resolver las consecuencias de su llamado gobierno de progreso que campó a sus anchas durante 8 largos años por este concello. En referencia a los daños causados a los agentes que ustedes rescatan únicamente para desprestigiar la figura del alcalde, estaría muy bien que reflexionara sobre el amparo que ustedes le dan a algunas personas con una catadura moral poco ejemplarizante y que son estos los que provocan un daño casi irreparable a un cuerpo tan digno como es la policía local. Cuerpo que desde aquí, esta concejala, con todo honor, concejala de la policía, considera en su mayoría un equipo profesional y trabajador, salvo, como no, alguna excepción que ya he nombrado anteriormente. Sepan ustedes que el alcalde, dentro del derecho que le asiste, puede hacer y resolver lo que considere y cómo lo considere. Señor Villarino, dime de lo que presumes y te diré de lo que careces. Por ejemplo, esta moción. Pedir usted respeto cuando no lo practica, y son muchos los episodios que así lo demuestran. Su protagonismo y sus profundas ansias de poder lo llevan a intentar conseguir el fin sin importarle los medios. ¿Sabe quién tiene que pedir perdón a la policía local? Ustedes, que lo abocaron a la precariedad en la que hoy se encuentra. Eso sí es muy grave, pues incide en la seguridad de ellos y en la seguridad de todos los ciudadanos. En cuanto a la petición, no es más que un compendio de incoherencias como la propia moción. La rechazamos de plano. La policía local tiene el respeto del alcalde, de esta concejala y de todo el equipo de gobierno y no es usted el actor indicado para decir lo que tenemos que hacer. Otra cosa es que se enfunde el traje de justiciero y persiga coartar la libertad que tiene el alcalde de hacer valoraciones de determinados comportamientos y funcionamientos, sin que esto suponga una agresión directa a nadie. Son ustedes especialistas indiscutibles de la manipulación de las palabras. Jamás el alcalde culpó a nadie de sus decisiones. Dijo, y así consta, que él se basaba en informes técnicos, lo acaba de volver a repetir hace un momento, que son los que realmente manejan los datos. El párrafo en el que traen a colación los que aparcan mal y provocan miedo a represalias no tiene parangón. No tiene parangón. Es absolutamente constructivo para una ciudad plagada de necesidades. No pidamos seriedad, seamos serios. Agradezco mucho la explicación tan exhaustiva que me dan ustedes sobre toda la carga de trabajo que soporta la policía local, dato que, por cierto, yo di aquí en un anterior pleno, alabando los esfuerzos excesivos de algún policía local que a ustedes, en aquel momento y hablando coloquialmente, le importó un pimiento. Porque era más electoralista el VioGén, porque era más electoralista hablar de la violencia de género que un pobre policía trabajando las 24 horas del día sin relevo. Eso no da votos. Sinceramente, me alegra de manera especial que ahora les preocupe. A mí me preocupó eso y muchos otros temas desde el minuto uno de la entrada en esta concejalía. ¿Sabe usted quién le dio la insignia de limiar a este colectivo, verdad? Pues sí, esta concejala, con el parabién de su alcalde y muy orgullosa del reconocimiento de los que allí estaban. Sumen y no resten. Sumen y no resten. No incendien, porque también nos dejaron sin bomberos. Sean constructivos y dialogantes y dejen trabajar. Señor Villarino, en este salón se han dicho muchas cosas, pero usted se va a llevar el premio a la menos afortunada, cuando se atrevió a cuestionar la sensibilidad como mujer de esta concejala. Quizá porque le falta a usted el talante improvisador, transparente y espontáneo del alcalde y no calibra el límite. Rechazamos de pleno esta moción. Saben perfectamente que este Gobierno contempla todas las necesidades y estamos en ello. Repito, nuestro respeto es absoluto de todos los que estamos en este salón, hacia el cuerpo de la policía local. Esperamos depurar en la medida de lo posible a los que realmente la degradan, que siempre hay unos pocos. Y no necesitamos sus consejos ni sugerencias. El tiempo que estuvieron aquí es más que suficiente para saber que no son para nada y que no sirven absolutamente para nada. Bueno, antes un segundo, señor Vilariño, antes de pasar a la segunda intervención en aras del debate, para que también puedan replicar, simplemente voy a contestar, ya que es una moción tremendamente personal hacia mí, pues simplemente tengo que decir algunas cosas. Señor del Bloque, el cuento que ubicaba en Japón, el cuento que lo podía haber perfectamente ubicado en Chantada. Valía tamén bien lo del samurái, eh? Non facía falta irse hasta Xapón para contar eso. Respecto al señor de Ciudadanos, el señor Araujo, dice una sarta de mentiras y además va a decirlo hacia la televisión, que es todo lo contrario de lo que dice, ¿no? El otro día había en AGE unos premios, una entrega de premios, y ponía allí que lo de AGE, que Jóvenes Empresarios Ourensanos, lo patrocinaba, entre otros, Telemiño y La Región. Y resulta que Auria Televisión lo filmó todo y lo va a emitir. Y esa no forma parte ni de los colaboradores, ni va a recibir nada de subvención. Auria Televisión lleva años sin recibir dinero público de la Diputación, el Concello de Ourense o la Xunta de Galicia, como sí ha recibido en su día muchísimos. Telemiño llegó a recibir 100.000 euros al año del Concello y otros 100.000 de la Diputación, ¿no? Ustedes imagínense competir con eso, con alguien que recibe 200.000 euros de subvención, más la Xunta de Galicia. Y ahora Televisión, al ser yo concejal, pues no tenía ningún dinero de eso. Aparte, no tiene prácticamente anunciantes privados. Entonces usted es un mentiroso, miente como un bellaco, cuando dice que lo hago para después buscar empresarios que se anuncien. Pero si se anuncian solamente 3, 4, los que son los de siempre. Y ya sabe usted lo que dan. No, o sea, es algo realmente una tomadura de pelo. Auria Televisión dice, es que usted se aprovecha este pleno porque tiene contenidos gratis. Pero, claro, todos aquellos eventos públicos son contenidos gratis. Si yo voy a grabar un partido del pabellón de los Remedios, si voy a grabar una procesión, si yo voy a grabar la cabalgata de Reyes, o sea, es decir que eso es para hacer negocio es una tomadura de pelo. Máxime en una televisión que todo el dinero que recibe es el dinero que recibirá de algo que no es instituciones públicas. Claro, usted dirá, no, es que usted recibe dinero del grupo municipal. Oiga, perdona, el grupo municipal gasta el dinero en lo que considere. Del mismo modo que el PSOE lo gastaba en gin tonics y usted, el dinero que le dan por aquí, por ser concejal, que usted recibe en torno a 2.000 euros al mes líquidos, si usted lo gasta en alcohol, no se puede decir que usted utilice el dinero público para alcohol. Usted, su sueldo, lo gasta en lo que considere. Entonces es realmente una sarta de mentiras. Respecto a todo lo que dicen de mí, aparte yo soy una persona vehemente y muchas veces quizás se confunda con eso, señor Vilariño, dígame usted, ¿cuándo le falté yo el respeto a la policía local? Dígame una sola vez. Dígame una sola vez en la que yo le falte el respeto a la policía local. No. Yo dije que el 99% de la población, por decir la mayoría, ou por decir un porcentaje, non me vou facer unha encosta, confiaba máis en la policía nacional, porque es evidente que tienen muchísimos más recursos. Creo yo que todo el mundo opina lo mismo. La Policía Nacional tiene muchísimos más recursos. Segundo, ha habido cantidad de episodios, lo hemos visto que a lo mejor porque también es verdad por la fama, aquel tema de Coslada, cuando realmente la gente tiene ciertos más prejuicios hacia la local. Pero oiga, no es culpa mía, es que si usted habla en la calle, la gente tiene esa percepción. Ahora bien, no voy a decir porque quiero aplicar esto antes del segundo turno, y también están ahí la policía local, los señores que han venido aquí también a escucharme a mí y a escucharle a ustedes, están ahí y tal. Segundo, la policía local, últimamente, los procesos de selección son bastante objetivos. Es bastante difícil entrar por enchufe. Antaño no. Antaño no, por Dios. Escúcheme, se lo vuelvo a repetir. Home, perdone, xa prescribiu. Mire, escúcheme, dice, ¿cómo voy a llevar yo al juzgado los 107 enchufados que ustedes metieron aquí en el año 2008 si ya prescribió? Si ya prescribió. Perdone, ya prescribió. Y una de las personas implicadas ya falleció, coño. ¿Qué quiere, que denuncie a un muerto? Joder. En el año 2008, ustedes metieron aquí a 107 personas de forma irregular y ya prescribió. Pero esas personas, muchas ya siguen aquí empleadas, que entraron por la puerta de atrás. Entraron como funcionarios temporales que tenían un máximo de 3 años y siguen aquí. Oiga, señor, que eso es la ley. Otro tema. Ustedes, para decir que yo digo que en este concello de Ourense una gran mayoría entró enchufado, no hay más que ver los expedientes de contratación. Mírenlos, por favor, el de todos. Ustedes van a una oposición del señor secretario o del señor interventor y a lo mejor ven que para 4.000 personas que se presentaron aprobaron 200. Después de un temario de 4 años. De 4.000 aprobaron 200. El señor Jones lo sabe, que estuvo muchos años, es una persona que controla de oposiciones, que es una persona muy versada, que además hizo notarías. Entonces, usted sabe lo difícil que es una oposición nacional. Si usted mira aquí los expedientes de los empleados de aquí que llevan tiempo, verá cómo eran 2 para 2 plazas la mayoría de ellos. Entonces, ¿qué me está contando? En cualquier expediente se ve que no entraron de la misma forma que una oposición nacional. Respecto a lo que dije de que mafia policial, oiga, mire usted, señor, acaba de salir ayer en la prensa, en La Región, que además La Región lo puso diciendo que este gobierno, como yo tenía algo que ver, diciendo que hace poco se prescribió una sanción que se le podía haber puesto a un empleado que tuvo una condena penal, un policía local, el señor Nemesio, por falsificar multas. Un mando de la policía local falsificaba multas aprovechando la identidad de un mendigo. Lo condenaron a 2 años de cárcel. Eso no es una mafia policial. ¿Cuál es el problema que a lo mejor en mi forma de expresarme? Que metía a todos en el mismo saco. Entonces, eso es... María, por favor, no puedes hablar. Que metía a todos en el mismo saco. Entonces, ese sí que realmente mucha gente, mucha policía local, seguramente se sintió herido. Primero, dentro de la policía local hay gente supercompetente. Hay gente supercompetente. Hay funcionarios, que lo dije allí, aquí, en este Concello de Ourense, el que quiera escaquearse, se puede escaquear. Y yo me quito el sombrero porque hay funcionarios que pudiendo escaquearse, no se escaquean. Hay funcionarios que yo alucino porque curran mucho más que curraba yo en la empresa privada, pero muchísimo más. O sea, yo realmente me quito el sombrero de todos los funcionarios. ¿Qué ocurre? No todos los funcionarios son así, ejemplares en el Concello de Ourense. Y también los hay que se escaquean. Pero no todos son así. ¿Cuál es mi problema? A lo mejor si al comunicarme metí a todos en el mismo saco, le pido perdón, porque obviamente yo no opino así de toda la policía local. Claro, hombre, normal. Claro, si yo metí a todos en el mismo saco, sí. Claro, hombre, yo no puedo meter a todos en el mismo saco. Pero que es verdad que hay manzanas podridas, yo creo que es evidente y nuestra labor es seguir investigándolo y denunciándolo cuando lo vemos. ¿Cuál es el problema? Coño, claro, si salen a la calle y alguna gente le increpa y dice, sí, xa, o que o dixo de vos o alcalde, y claro, los identifican a todos por culpa de 2 o 3, pues si es culpa mía, pues obviamente fue fallo mío, es culpa mía. Entonces eso no se puede hacer, meter a dos en el mismo saco. Si cometí ese error, sí que desde luego pido perdón, pero sinceramente, en lo otro yo creo no haber dicho falsedades, pero bueno, seguimos el debate, no pasa nada, seguimos el debate. Señor Vilariño, su turno, por favor, esta vez por 4 minutos. No, ahora sí. Sí. Moi ben, moitas grazas. Entendo entonces que polo que dice vai aceptar a moción, porque obviamente aquí fará unha declaración na que amose públicamente o respeto á policía local, verdad? Porque vostede aquí non se refire a 3 ou 4 casos, eh? Entonces entendo que públicamente a vai apoiar. Bueno, se non a apoia, por certo, o Partido Popular non intervén, pois, en fin, unha cousa curiosa tamén para dicir. Claro, podía intervir, porque, vamos a ver, fora de cámara, todos os que estamos aquí, todos, estamos de acordo co que se está dicindo nesta moción. E cando alguén se ergue, señora Morenza, en pé para aplaudir á policía local por darlle unha insignia, se implica que se está de acordo con isto. E cando vostede, señora Dibuja, que non entrega nada, vostede é a partícipe quen a entrega é a Asociación Limiar, pois usted está reconocendo tamén, vostede está recoñecendo isto. Claro, entonces, quen neste caso outorga é a sociedade, e a sociedade ten moi clara que a policía local non é corrupta nin se lle pode chamar mafia policial. Di que vostede cando dixo algo, está en todos os medios de comunicación, home, que non se pode ter tanta cara dura como a que temos aquí. Mire, as súas redes sociais, o 14/2/2019, tiña intervencións tan bonitas como esta que decía unha tal Marta Iglesias Fernández: si yo te contara lo que hay en la local te caerías de culo. Hay cada uno, si van por los vinos algunos se dedican a sacarle a los jóvenes los porros y luego los fuman ellos. Es una puta vergüenza. Que haya, con elle, da idea da cualificación desta persona, policías así, no sé quién les hizo el test con ese, psicológico, verdad? O 14, ese mesmo día, un tal Artai Garrido dice: e hai moito delincuente que se fai policía pa delinquir con impunidade. E ese mesmo día, un tal Rodrigo Armesilla: hay que hacer limpieza en el cuerpo de policía, hay una de corrupción, yo ya he escuchado cada cosa de la policía local de Ourense y ya se sabe cuando el río suena. Además, no es la primera vez que sale alguna noticia de tirada nacional sobre algo de la policía local de Ourense. Señora, esto está no Facebook de Democracia Ourensana. Por tanto, non diga que enminda. Sí, dice a ver, Adrián Fernández, espera, Gonzalo Pérez Jácome, cuando seas alcalde mete mano en la policía local porque esto es peor que Coslada. Confiamos en ti. Non hai ningunha sola mentira, nin esto nin na moción. Señora Dibujo, o que pasa é que desde que ten unha dedicación exclusiva hasta se lle dá por intentar defender ao alcalde. Mire, para facer este tipo de cousas hai que ter algo máis, hai que ter algo máis que cara dura. Hai que ser responsable. Vostedes non están cualificados para ter responsabilidade. Vostede, para empezar, tería que empezar a ir por as xuntas de área, que só foi a unha. Ah, non vai ir a ningunha máis, está moi ben sabelo. E a acta do VioGén, donde queda claro que foron vostedes quen levou a iniciativa de suspendelo, non chega nunca máis á subdelegación do goberno, porque non a van a asinar. E mire, o que hai que facer neste concello é respetar a todos os traballadores, nomeadamente a policía local, sair ás rúas e dicir que o corpo que representa este concello nas rúas, que é o que máis representa é a policía local, ten todo o respeto desta alcaldía, e este alcalde retractarse, e retráctase aceptando esta declaración, nin máis nin menos. E non falemos, por favor, de falsificar, porque si temos que falar de falsificar, ao mellor temos que falar de moitas cousas, verdad? Por exemplo, do seu propio libro, donde fala como falsificou a súa titulación para poder entrar nunha universidade en Estados Unidos. Eso está Gudinsalvo Ferreira, <laughs> sei que é así a cousa, non? E mire que ten cousas ese libro, mire que ten cousas para demostrar cal é a catadura moral, cal é os principios, cales son o seu xeito de actuar. Mire, é un corpo serio, é un corpo que merece respeto. Hoxe arrancoulles un aplauso cando dixo que o respetaba. Faga o favor de que ese aplauso sea extensivo a todos os funcionarios, empezando por eles, que o merecen e non se merecen un alcalde con algo que nunca debeu vir a unha sesión plenaria, que é pedir respeto para os seus traballadores. Gracias, señor Villarino. Para ir comentando, para no dejar para el final, habla usted de un libro apócrifo. Y usted se lo cree, o sea, cualquier cosa que lee en la prensa, usted habla de un libro apócrifo. Qué pena que no esté a la venta, que dispararía las ventas, eh. Qué pena que no esté a la venta, que dispararía las ventas. Respecto del VioGén, hoy es día 13 de diciembre, viernes 13. Y resulta que dice usted que no hemos firmado el acta de VioGén, creo que se firmó hace una semana. Lo digo porque tiene que estar un poco más actualizado, no pasa nada. En cualquier caso, reitero lo mismo, nosotros considerábamos que, por las indicaciones técnicas otra vez, en ningún caso vamos a dejar desprotegidas a las víctimas. Pensábamos que la Policía Nacional, según las recomendaciones, era mucho mejor encuadrarlo ahí. Al final nos han dado otra información, se ha corregido, no pasa nada. A nadie se le ocurriría, a nadie, dejar a víctimas desprotegidas. O sea, intentar utilizar eso sería aprovecharse demagógicamente de un comentario que no iba por ahí. Y respecto a lo que dice de esta moción de aquí, es que no es lo mismo decir que yo, si di a entender que metía a todos en el mismo saco, pues obviamente lo siento mucho por la policía local y eso es injusto, no tiene nada que ver con decir que yo reconozca que he tenido un trato denigratorio que infringí durante el presente mandato y la policía local de Orense y con la voluntad de actuar sobre las redes sociales. Es decir, oye, yo considero que no he tenido un trato en este sentido que usted dice aquí, que me apunto aquí, en el punto número 1. O sea, no reconozco esto. Una cosa es decir que yo, mucha gente me haya malinterpretado y haya entendido que yo me refería a todos. Yo no me refiero a todo el cuerpo. Yo he dicho cosas muy concretas. Por ejemplo, el que usted realmente es bastante inexacto criticando a nosotros es cuando usted me saca 3 comentarios que atacan a la policía local y me hace a mí responsable de los comentarios que hacen en el Facebook. Claro que está en el muro mío y soy yo responsable. No, es responsable, perdone, si dice... No, es responsable, persona, si alguien denuncia el perfil de esa persona y Facebook, que Facebook tiene que identificar al perfil de esa persona. O sea, que usted me está diciendo que si yo no borro todos los o sea, mañana, si yo no borro, yo soy responsable. Yo soy responsable. Para empezar, para borrarlos antes tendría que leerlos todos. Además, señor Vilariño, las redes sociales, la gestión de las redes sociales las tenemos externalizadas en India. Es una broma, es una broma. Bueno, seguimos con el segundo turno para no desviar este debate. Por favor, señor del BNG, esta vez sí, sin el letrero que se puso colgando, ya sin el letrero, cuando quiera. Moitas gracias, don Gundisalvo Ferreira. Algunhas matizacións ao que dixo a concelleira de Seguridade. Home, chamar mafia policial non é ningunha valoración, eh? Valoración é dicir que a policía local fai ben o seu traballo ou non o fai ben. Chamar mafia policial é ni máis ni menos que a imputación dun presunto delito. E ademais faise con publicidade. Polo tanto, eu creo que hai que tamén ponderar o que se di, eh? Ponderar o que se di. Entre outras cousas, porque xa dixen antes que a mafia é unha organización criminal, non é unha ONG. Falaba vostede de que esta é unha moción incendiaria. Bueno, eu creo que o que é incendiario é insultar permanentemente a xente. Insultar permanentemente aos colectivos. Eso sí que é incendiario. Que se traia aquí unha moción de reprobación da actitud do alcalde pode gustar máis ou menos, pero en ningún caso é incendiaria. Que vimos a desprestixiar o alcalde? Non, xa se desprestixia el só, non fai falta que o fagamos nós. Que o alcalde fai o que considera. Non, o alcalde non fai o que considera. O alcalde non pode insultar. O alcalde pode facer valoracións políticas, pero non pode insultar. Eso non está dentro das súas atribucións. As policías e policías non están pedindo nada material, e isto é moi importante que se saiba. Eles non veñen aquí con reivindicacións económicas, cunha mellora da súa situación. Non, simplemente piden respeto e dignidade para eles. Única e exclusivamente. O mellor hai alguén que lle interesa que o discurso e que o debate sexa outro. E non se trata da defensa individual de ninguén, nin do traballo que fan, que ademais fan o que teñen que facer, tampouco hai que darlle ningunha medalla por iso. Fan o que teñen que facer, nin máis nin menos. Pero o que está claro é que os insultos e ese menosprecio o que están facendo é menoscabando a súa autoridade e póndoos diante das veciñas e veciños aos pés dos cabalos. O que nós lle pedimos, o PSOE redactouno desa maneira, pero en esencia coincidimos, o que nós lle pedimos ao señor alcalde é que respeten a policía, pero tamén que respeten o resto dos traballadores e traballadoras, aos representantes dos colectivos veciñais e sociais do Concello, tantas veces vituperados, porque un non pode ser acreedor á consideración e o respeto dos demais cando non o ten co resto cando non o ten co resto. Nós, con respecto á proposta, imos votar a favor, aínda que efectivamente pensamos que o primeiro punto quizás poda exceder do ámbito de petición da responsabilidade deste pleno, porque aquí o que estamos enxuiciando é ao alcalde no seu labor de alcalde. En todo caso, os xestores das redes sociais e quen dirixe os medios de comunicación terá que rendir responsabilidades diante donde corresponda, pero en todo caso, feito ese matiz, a nós nos parece que esta é unha moción importante na medida en que supón respetar aos colectivos, non facer desconsideracións, non facer xuicios de valor, non insultar, e nese sentido nos parece que é unha moción absolutamente acaída e nós imos a votar a favor. Moitas grazas. Moi ben, señor Seara. Ahora, último turno para o señor de Pepe Araújo, de Cidadáns, que ten 4 minutos. Cando queiras, Pepe. Gracias. Bueno, de entrada, felicitar a quen lle escribira ese texto, doña Mar. Pois se o escribiu vostede ten que calcular mal ou ter que... Porque o que hoxe dixo don Rafael, o di no nome del, pero podería, por lo menos do noso grupo, podería dicir igual, porque estaríamos a favor de ese texto na súa totalidade, e eu entendo que o BNG, porque o acaba de dicir tamén. E vostede a súa ira está canalizando cara ao portavoz do Partido Socialista e a pode canalizar cara a calquera de nós. A mí me parece increíble que teñamos que utilizar este salón de plenos e todos estos minutos e todos estos tempos e regueiros de tinta e de horas de televisión e de radio para centrarnos en un tema tan fundamental como é as ocurrencias do alcalde, os insultos do alcalde, o que o alcalde decide cada día agredir. Tocoulle a policía local, eu vexo que xa lle viu as orellas ao lobo, felicítolles, porque hoxe por lo menos reculou e pediu perdón, que é a primeira vez que o fai, casi é pa felicitalo. O que pasa é que, bueno, en vez de estar falando neste salón de plenos de dotar de medios á policía local, que é o que precisan, tanto materiais como humanos, estamos a falar de que o alcalde teña educación. É algo alucinante, é dicir, nunha cidade, unha gran cidade como Ourense, se perde o tempo en pedirlle educación e respeto ao alcalde. Hai que perder o tempo neso, porque non podemos estar no importante, o importante é quitar a esta cidade do atolladeiro. Teñen a cidade máis escura das últimas navidades. Hai unha enquisa no periódico local donde vota xente libremente que máis do 70% da poboación non lle gustan o alumeado de Navidad. Levamos un montón de días falando dun rascacielos que dixeron que iban a facer. Levamos un montón de días donde nos teñen entretenidos con dous contenedores que contrataron con contrato menor e nos condenan a non ter solucionado o tema dos contenedores en todo este mandato. Mentras o alcalde vai insultando aos funcionarios e a quen se lle pon por diante, así pasamos os días e aquí non se soluciona nada. Vostede pensa que don Rafael se inventou esa moción. Esa moción está consensuada ca policía local. E se vostede non vota a favor desa moción, non está vostede apoiando a quenes Representa. O demais sonlle contos, porque vostedes, un día din unha cousa que é blanca e outro día é negra según conveniencia, como grupo. E o Partido Popular cala. Supoño que en privado atornillaranos, supoño que os atornillarán, pero aquí calan. Eu coincido ca apreciación que fixo o señor do Bloque cando de repente vemos como lle permiten ao alcalde que insulta á policía e logo se levantan a aplaudir. É mellor que aplaudan menos doña Ana e nas reunións privadas lle digan ao alcalde que o primeiro, o máis fundamental é respeto. Despois empezamos a traballar. Pero a ver si vamos a ter que estar constantemente perdendo tempo en estes temas. E cal vai ser o siguiente colectivo a agredir? A quen lle vai tocar agora? Quen vén por o camiño para darlle estos minutos de gloria ao señor alcalde? Bueno, estaremos á expectativa, porque nos próximos días seguramente algún colectivo sae perxudicado. En todo caso, felicitalos por o seu saber estar e agradecerlles o traballo que fan e que o fagan o mellor posible. Moitas gracias. Sí, yo creo que el señor Araujo, el concejal Araujo, es una de las personas más falsas que existen en la política local, posiblemente de España, pero a nivel local yo creo que de los políticos más falsos que hay, ¿no? Y sobre todo el más fariseo, es algo fuera de lo normal, hipócrita. Porque fíjense lo que acaba de decir, o sea, la persona que ya, imagínense ya el letrero que tiene cuando traicionó 4 meses antes de las elecciones a sus compañeros del partido, el Partido Popular, y se marchó a Ciudadanos. Claro, ahora Ciudadanos va a desaparecer y el pobriño ahora tendrá que pedir a ver si lo pueden reincorporar otra vez en el Partido Popular. Yo, si quieres, como grupo de gobierno no me voy a oponer, que en vez de que ser 14 seamos 15, yo no me opongo. Si te quieres cambiar para el asiento donde está allí al lado de Sonia Ogando, para allí cambiar de partido, yo no me voy a oponer. Prefiero que no lo hagas, pero no me voy a oponer. Pero en fin, no, en serio, digo esto a raíz de lo que acabas de decir. Silencio, por favor. Digo esto a raíz de lo que acaba de decir. Acaba de decir de nosotros, de mí, del grupo de gobierno y de mí en concreto, que soy incapaz de en 5 meses arreglar el problema de los contenedores soterrados, cuando ya hemos empezado. Y lo va a decir la persona que durante 4 años no hizo nada de los contenedores soterrados. Se dedicó a contratar auditorías aquí y allá, a ver qué le decían los auditores, y cuando ya tenía nuestro apoyo para hacer la modificación de periodo hace 2 años, no hizo nada. Y esa persona me echa a mí en cara que en 5 meses no he solucionado nada. Es de verdad impresionante, o sea, es impresionante. Esto, la verdad que esto forma uno de los chistes así, uno de los chistes de las situaciones cómicas es la contradicción. Yo recuerdo una vez que hace unos cuantas décadas entré a ver a un amigo mío y era dueño de un sitio, de un hotel. Y entonces no estaban siempre las habitaciones llenas, entonces teníamos que buscarlo íbamos por el hotel, Manolo, Manolo, y íbamos gritando, Manolo, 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 y sale el tipo de un pasillo, silencio, silencio. Y ¿esto qué pasó? Que está mi abuela muy enferma, hombre, ¿cómo os ponéis a gritar? ¿Cómo os ponéis a gritar? Hombre, pero no lo sabíamos, perdona, coño, perdona. Y de repente se oye un grito bestial de la madre, ¡Manolo! Y dice él, ¡Xabo! Claro, esa contradicción te deja alucinada, ¿no? Nos echaba la bronca. Por lo mismo usted, me dice de los contenedores, la persona que no los arregló en 4 años. Es realmente alucinante. Por eso digo que es en ese sentido tremendamente fariseo. Bueno, pues ahora va a hablar María Dibuja. Señor Villariño, le debe tener malos informadores últimamente. Lo digo por lo del acta, entérese. Nosotros nunca dejamos de atender a las víctimas de violencia de género, pero bueno, eso no viene a cuento hoy. Esta concejala que está aquí y el alcalde, a cualquier policía que ha venido, lo hemos atendido perfectamente, nos hemos involucrado perfectamente y sabemos a estas alturas perfectamente quién es mejor y quién no es tan bueno. ¿Vale? Se lo digo ya por si le vale de algo. Hablar usted de faltas de respeto. ¿Usted sabe lo que me dijo a mí cuando fue el VioGén? Usted me dijo, hay que dudar mucho de su sensibilidad como mujer. Aquí hemos insultado de todo. Aquí se ha dicho de todo. Tú eres tal, tú eres cual. Pero mi sensibilidad como mujer, usted la valora, usted que me conoce de todos los días salir a tomar vinos. Usted que no me vio en mi vida. Ni yo la vi a usted. Y en cuanto a la dedicación exclusiva, como muy bien se nota, llevo comiendo toda la vida y 3 meses de dedicación exclusiva. ¿Vale? Con lo cual yo no necesito nada. Yo creo en lo que hago, creo cada uno de los días que me levanto, creo en lo que hago. Y estoy aquí para arreglar, no para destruir. No para destruir. Y en cuanto a la moción, le voy a decir una cosa. La moción vamos a votar que no, pero vamos a votar que no por una única razón, porque usted no tiene catadura moral para decirnos a nosotros los que tenemos que votar. Y haremos lo que nos dé la gana en este momento. Y vamos a votar que no exclusivamente por eso, porque es nuestra decisión el pedir o no pedir perdón a la policía, pero desde luego no con su consejo. No, no. Claro que tengo catadura moral, muchísimo más que usted, que yo no me meto con su sensibilidad. Para nada, ni con otras cosas, ni con otras cosas. ¿Cómo? ¿Cómo dice? No puede hablar, que yo lo... En el acta veremos quién lo planteó, claro que veremos quién lo planteó. Claro que veremos quién lo planteó. Pero mire, señor, usted solamente busca electoralismo. Aún faltan tiempo para las elecciones. No, usted no dice la verdad, porque usted es un mentiroso que puso en su Facebook una nota privada que le di yo, que se la facilitó a usted el señor Brais, a quien le dije además, no mientas por tu jefe, ¿eh? La nota era mía, mía personal, no de usted. Se la di por un favor. Usted Non falen entre vostedes, por favor. Usted es un mentiroso. No, non converse, señor Vilariño. Manipulador, manipulador. Por lo menos mi jefe dice las cosas muy claras. Usted es un manipulador, sí que van por aquí las cosas. Bueno, pues desde aquí no me interesa. Desde aquí, las únicas personas que me interesan son las que están Un segundo, por favor, un segundo, para el cronómetro. Señor Vilariño, luego si quiere le hable 2 minutos más, pero no. Pero no esté interrumpiendo todo el rato. Puede hablar después si quiere. María, sigue. Vamos a ver, se lo he explicado. No vamos a votar a favor porque usted no impone el respeto que este gobierno tenga o no tenga hacia la policía local. Eso es decisión nuestra, no suya, no suya. Y no voy a votar una moción que no es vinculante solamente porque usted la haya traído aquí, porque tenía hoy ganas de gresca. Hoy directamente tenía usted ganas de gresca. Y punto, y se acabó. Mire, buenos días, nada más. Señor Villariño, es que además es infructuoso el hablar cuando no tiene micro porque en los medios no lo recogen. Y es como cuando se está ecualizando y al guitarrista no se le oye, pues excusa tocar, sí, tal, algo así. Es muy importante eso. Respecto a... No podemos aceptar... Se puede, si quiere votamos por puntos la moción, o la votamos toda conjunta. No, diga usted, hombre, como vou dicir como guste, diga vostede. Sí. Sí, porque nós o que pide aquí no segundo punto é dotar de recursos humanos y material suficiente para que la Policía Local de Ourense desenvuelva con dignidad sus funciones de servicio público. Toda junta. Bueno, si lo mete conjunta es en lote, entonces podemos estar a favor de unas cosas y otras no. El punto número 2, estamos en ello. La policía local ahora van a venir 9 policías locales que no lo convocamos nosotros, lo convocó el Partido Popular y gracias a Dios se van a incorporar ahora en enero, que realmente la policía local le hace falta más personal. Tendremos que convocar 20 o 30 plazas más porque realmente están muy mal de personal. Realmente eso es totalmente cierto. Hacen falta más recursos. Ya hemos con los bomberos ya hemos desbloqueado, están llegando material, está llegando el colchón, que antes no había colchón de suicidios, ni de tirarse en caso de suicidios o en caso de incendios. No había lanchas motoras, ahora ya la hay, es decir, estamos a los bomberos, le estamos dotando, a la policía local tenemos que empezar a dotarle de mejor material, que realmente tienen un material bastante precario. Sin embargo, no estamos a favor del punto número 1 del apartado A que piden, porque dicen que yo denigré a la policía local y nosotros entendemos que yo no he denigrado. He hecho unos comentarios que sí, digo que siento que se meterlos todos en el mismo saco porque no era mi intención, pero en ningún caso creo que nuestros comentarios han sido denigrantes. Tengo que acabar antes de pedir esta moción, ahora le paso. Ahora le digo esto, dun tema moi importante. El jefe de la policía local es el alcalde de Orense. Realmente yo no soy responsable de cómo está la situación ahora porque se tarda mucho en cambiar el rumbo del barco, pero si al cabo de 2 años yo hago una crítica fuerte al funcionamiento de la policía local, la culpa es solo mía, porque el máximo responsable seré yo. O sea que yo realmente espero dentro de un año o dos no tener que criticar prácticamente nada del funcionamiento del cuerpo, porque realmente sería mi responsabilidad. Es decir, si algo funciona mal en la policía local dentro de unos meses, será culpa mía, principalmente será culpa mía. Y nada más, y decir después otro detalle importante este, al margen, yo me llevo muy mal, no es que me lleve muy mal, pero está claro que con la persona que he tenido un enfrentamiento y que además hemos acabado en el juzgado y que ahora ha apelado absurdamente, porque no tiene ninguna opción, pero bueno, es igual. Gente como Nemesio Pereira, que es la persona condenada por falsificar multas, pues yo hay policías locales con los que me llevo bien. De hecho, conmigo el trato en la calle es muy agradable con ellos, muy agradable, ¿no? Pero hay gente que me mira con cierto recelo, incluso con odio. Alguno de ellos, no todos, porque no quiero meter otra vez a todos en el mismo saco, pero algunos de ellos, ¿no? Y el ser humano es paramétrico, se puede ser listo en una cosa, y ya lo decía mi madre, tan listo que parece unha cousa, tan burro pa outras, me decía a mí siempre, ¿no? Por eso yo dije, la inteligencia es paramétrica, porque eres listo en una cosa y burro en otras. Y estoy convencido de que la mayoría de la policía local de Orense, la gran mayoría, Y no me acordaba del nombre de la película, que lo olvidó en otro pleno, y lo recordé ahora, aquella película de Crash, en la que el policía se arriesgaba su vida por salvar a la chica. Estoy convencido que la mayoría de estos policías harían lo mismo que hizo aquel policía en aquella película llegado el momento, porque el ser humano, llegado el momento, son todos buenos. También es verdad que pueden llegar a ser todos malos, pero llegado el momento cumplirían con su deber. Entonces ahí me quito el sombrero. Nada más, diga por favor. Espere. Sí, señor alcalde, hoxe deu un paso, un pequeno paso, en favor de reconciliarse coa policía local. Teña valentía, arrepentirse de algo non é malo, rectificar é de sabios. Non falemos de aportacións sobre cousas paramétricas, nin intelixencia, nin todo demais, está bastante estudado eso, verdad? Binet, é moita xente, Sir Francis Galton, xa leva moitos anos estudiando ese tipo de cousas. Non falemos de cousas de andar por casa. Falemos de algo serio. Dé vostede un paso, os demais van facer o que vostede diga, xa o sabe. Proceda a pedir públicamente disculpas á policía local e enmende o seu modo de actuar a partir de agora. A policía local é a enseña desta e de calquera cidade. Eles son os que están nas rúas e merecen respeto. Se vostede non nos respeta, non nos vai respetar ninguén. Faga eso hoxe e terá dado un paso adiante para ser unha persona máis respetada tamén por a propia policía. Yo creo que ya hemos dicho todas las partes todo lo que teníamos que decir. Entonces, votos a favor de esta moción. Votos en contra. Queda rechazada la moción. Vamos ya con las siguientes mociones. Y ahora llevamos dos mociones conjuntas, que es del Grupo Municipal del Bloque Nacionalista Gallego y del Grupo Municipal de Ciudadanos. Empezará el bloque, que fue el primero que la presentó, sobre a implementación de baños adaptados para as personas ostomizadas nos edificios de titularidade municipal e a do Cidadáns, en moción do Grupo Municipal de Ciudadanos relativa á implementación de baños adaptados para personas ostomizadas. Con lo cual, por espacio de 5 minutos, tendrá el señor Seara, por favor, la palabra cuando quiera. A ver si se vai asentando a cuestión. E nos podemos centrar no debate. Bueno, aínda que resulte escatolóxico, hai unha cousa que nos iguala a todos, non? Altos, baixos, loiros, morenos, ricos, pobres, que é que todos cagamos, non? Todos temos que ir ao váter algunha vez, non? Algunha vez. Non estamos a falar dunha ocurrencia, estamos a falar dunha auténtica necesidade. E isto vai máis aló de ir ao baño, porque implica en moitos casos renunciar a facer as cousas que fai calquera na súa vida diaria. Viaxar en transporte público, o modo ou o medo, perdón, a relacionarte socialmente, si saes, ter coidado con non tomar nada porque eso implica activar o sistema dixestivo. En definitiva, o teu entorno é o baño da casa, non? Ademais, as persoas ostomizadas que levan a bolsiña, a bolsa non te avisa de que vai soltar, non? Nótalo cando está chea. E tampouco se pode tirar onde a un lle apeteza, non? Cada vez que se cambia a bolsa, precísase facer unha cura e colocar novamente a bolsa, cousa que se resolve cos baños adaptados. Afórranse problemas dermatolóxicos e tamén diñeiro, porque a Seguridade Social non cubre a meirande parte delas. As que che receitan non apenas chegan para rematar o mes. Polo tanto, esta é unha cuestión non só de dignidade, que a é, senón tamén de salubridade, porque ao final un ten un burato na tripa, unha persoa que ten unha bolsa na tripa é imposible que faga o vaciado nun váter normal, porque ten que axeonllarse. Isto para persoas maiores é inviable, porque precisas ter un váter a unha altura determinada, precisas ter un espello para poder ver como estás vaciando a bolsa, precisas unha ducha para lavar a bolsa despois do vaciado, en definitiva, unhas condicións sanitarias dignas. En Ourense, froito do esforzo e tesón do colectivo da Asociación ACU de colitis ulcerosa e enfermidade de Crohn, fóronse dando pasos moi importantes. Desde que as persoas que están ostomizadas, é dicir, as persoas que teñen unha bolsa poidan ter unha tarxeta para aparcar temporalmente nos espazos de carga e descarga, para que poidan acceder a un cuarto de baño, a mirar técnica e sanitariamente cales serán as necesidades en canto aos equipos que se precisan para este tipo de persoas. Traballaron en colaboración cos técnicos de Cogami, de Cocemfe, para elaborar un proxecto de accesibilidade universal dos equipos que cubrira as necesidades tanto técnicas como sanitarias, que non son só unha persoa que non son que só unha persoa con bolsa poda acceder ao baño, senón tamén que persoas que teñan algún tipo de discapacidade visual ou física poidan tamén acceder, e logo coa implementación de baños adaptados en edificios públicos e mesmo privados. Este é un proxecto nidamente ourensán, feito desde Ourense por empresas de Ourense. Actualmente hai dous no Pazo de Deportes Paco Paz, hai un no Marcos Valcárcel, hai un na Casa de Chocolate, dous nas piscinas de Monterrei, un no novo edificio xudicial e tamén en lugares privados como son o Centro Comercial Pontevella, donde hai dous baños adaptados e un no balneario de Larias. Son un número insuficiente, mais supoñen un paso importante para a normalización desta doenza. Nos edificios municipais do Concello de Ourense aínda non hai ningún, se ben é certo que hai un proxectado na vindeira reforma do pabillón dos Remedios, pero resulta paradoxal que a día de hoxe non exista, ningún vano adaptado. Por todo o anterior, nós solicitamos por parte do Pleno a adopción do seguinte acordo: que o Pleno do Concello inste ao Goberno Municipal a adoptar progresivamente nas instalacións municipais, comenzando pola Casa do Concello, baños adaptados para persoas ostomizadas, e que o Pleno do Concello inste ao Goberno Municipal a que promova a participación efectiva das persoas ostomizadas e, ademais, a facer campañas de sensibilización e concienciación sociais sobre a realidade deste colectivo. Nada máis nesta primeira intervención. Moi ben, señor Seara, vamos ahora con Ciudadanos. Vai falar o señor Araújo por espacio de 5 minutos tamén, cando queira. Non precisarei os 5 minutos, señor alcalde, porque como comentaba xa vostede antes, bueno, o compañeiro do Bloque Nacionalista Galego acaba de facer unha perfecta exposición de cal é a circunstancia na que nos atopamos con respecto a esta situación. A Asociación ACU, igual que se dirixiu ao Grupo Municipal de Ciudadanos, tamén se dirixiu ao Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego e plantexounos esta necesidade, si podíamos chamar a atención sobre este tema, no sentido de ir desde o punto de vista municipal, ademais de que se fale aquí, e cando se fale aquí, pois, de algún xeito dás a coñecer un problema que padecen en silencio moitas persoas, non? E é como socializar algo e é importante, porque ao final aqueles que nos estén vendo estaranse a preguntar que é unha persoa ostomizada, que eu tampouco me había parado nunca moi ben en este tema, o explicou o señor Seara, tes que ir cunha bolsa, tes que vaciala en momentos determinados en lugares moi concretos, se non están adaptados esos baños, pois moita xente decide non facer vida social, decide quedarse nas súas casas, ou se están moi condicionados ao que fan no día a día en base a esta circunstancia, non? E o que nos están a pedir é, igual que xa fixeron esta asociación no pasado, o que nos están a pedir é que en diferentes espacios municipales donde haxa baños se coloque un elemento que xa está construído de por sí, xa cumple co obxectivo, non? Xa o teñen como diseñado, un elemento que é fácil de limpar, que cumple con todos os requisitos, tanto en altura, en accesibilidade, non? Que permite que sexa hixiénico o cambio desa bolsa, que permite facer as curas, e podemos ter esa sensibilidade porque nun presuposto como o do Concello de Ourense, evidentemente, ir adaptando uns cuantos baños para que estas persoas, cando saian á rúa, sepan que no término municipal de Ourense, igual que ahora hai no Centro Comercial Pontevella ou hai no Paco Paz, pois que tamén haxa no Pabellón dos Remedios, que tamén este no edificio, no propio edificio, na Casa Grande do Concello, ou en diferentes instalacións municipais como auditorio e demais, pois o que vai facer é a vida moito máis fácil e moito máis agradable a todas as persoas que neste momento se atopan nesta situación, que son moitas, non? Así que, bueno, queda aí como unha proposta en positivo e oxalá se poda asumir. Moi ben, pois ahora vai falar Manolo Álvarez de Democracia Ourensana, do grupo de goberno, cando queiras, Manolo. Buenos días a todos. Como dixo antes a señora Reza, É unha moción de que non podemos falar moito porque estamos todos de acuerdo. Acabo de dicilo anteriormente, en este caso tamén. Para nós, desde o Concello, desde a parte que nos toca do Goberno, tamén recibimos a visita da asociación, tamén nos comentou eses problemas que non nos vou relatar outra vez, porque xa o relatou o señor Seara, e tamén unha das frases que máis me impactou da reunión ca asociación, creo que a dixeche tú tamén, Pepe, é eso que moitas personas desisten de salir das súas casas, de ter unha vida normal, porque carecen deste tipo de baños adaptados, que tal. Entonces, o que queremos dicir desde o Concello é que, home, hoxe é viernes, témolo un pouco difícil, pero desde o lunes a primeira hora trataremos xa de faer máis ou menos un mapa de espacios do Concello, empezando polo propio edificio do Concello, para saber onde podemos adaptar ese tipo de baños, que tampouco son moi caros, porque ao final faláronos e cada un pode salir máis ou menos ca mano de obra todo en 2.000 euros. E son, según dixeron, máis ou menos 800 personas, incluso hai xente moi xoven. Eu pensei, como todas as enfermedades, sempre pensas que isto empeza a ser co tema de edad, pero que hai nenos incluso que teñen eses problemas. E desde logo, pa dignidade humana, o feito de ter que ir vaciar unha bolsa, ao mellor diante de outras personas e tal, pois prometemos, esta é unha promesa clara, que desde o lunes á primeira hora faremos un estudio, porque tamén é que esta xente perde ao mellor de ir ao fútbol, perde de ir a un teatro, perde de ir a un cine, porque non está segura, non poden salir e deciden, e iso é algo indigno. Polo tanto, prometemos outra vez, desde o lunes á primeira hora, fer un estudio de situación onde se poden situar e empezar a traballar ese tema, ca colaboración de todos, por supuesto. Perfecto. Y vamos ya al señor Villarino, cuando quiera. Sí, eu celebro neste caso que todos os grupos estemos de acordo, é algo ademais indispensable para a calidade de vida, non só calidade de vida, sino para a propia vida de todas as persoas ostomizadas. O Concello aí cumpre o seu papel, dará exemplo, e, bueno, contará con toda a colaboración pola nosa banda. Tamén unha colaboración importante no asunto da sensibilización, porque teño que admitir que a pesar de que o problema, neste caso das persoas ostomizadas, era unha cousa que todo o mundo coñecemos máis ou menos de lonxe, cando temos a oportunidade de falar con alguén que o experimenta nas súas propias carnes, cambia por completo E a cidadanía debería ter un acercamento, un achegamento a esta problemática porque o necesita. E quen dice eso é a posibilidade de que o Concello inflúa tamén noutros organismos supramunicipais que tamén teñen papel nesto, nomeadamente, eu tamén desde o meu grupo político me comprometo tamén a elo, aquilo que teña que ver, por exemplo, co transporte, é dicir, as persoas que teñen que, por exemplo, montar nun tren de alta velocidade ou nun tren que se desprace a outros lugares, non teñen esta posibilidade e a súa, desa maneira, a súa potencialidade para desplazarse a outros lugares está totalmente cercenada. Non digamos xa en avións e outros lugares, pero algo temos que facer ao respecto. Tamén quero dicir que cando nos recibimos as persoas que representan este colectivo, tamén lle dixemos unha cousa que é importante dentro do propio Concello, que se pode facer, é que, bueno, o Concello de Ourense, alo menos na súa parte rural, ten que ver co GDR, con Adercou, e aí as posibilidades de financiamento son de ata un 90% para proxectos desta natureza. Polo tanto, é algo que se pode aproveitar, é unha posibilidade para que tanto a asociación por sí mesma como en colaboración, que é o idóneo neste caso, co Concello, pode levar a cabo esta necesaria, non, indispensable tarefa. Eu penso que a autoestima destas persoas, a súa valía persoal, a súa capacidade para estudar, para traballar, para desenvolverse na cidade, para ir a espectáculos de ocio, para participar na vida, é indispensable que conte con este tipo de baños, e ademais son uns baños que, como moi ben dixo neste caso Manolo, o fai unha empresa ademais que ten que ver a súa radicación nesta cidade, e pode servir ademais tamén como plataforma para que dende outros lugares se vexa esta posibilidade como algo realmente útil tamén, incluso a nivel de desenvolvemento económico. Polo tanto, os meus parabéns para todos, en todo caso, o noso voto afirmativo seguro para todo o que se teña que ver con esta cuestión. Muy ben, pasamos á segunda ronda e desde aquí damos la bienvenida a unos estudiantes que están arriba, que son de un instituto de protocolo de, creo que de Madrid, y nos vienen a visitar, así que dar la bienvenida a ellos. Señor Seara, tiene usted ahora el turno final. Nos sumamos a la bienvenida. Non teño a máis mínima dúbida, señor concelleiro, que así será, que así será. Estou absolutamente convencido. Hai cuestións que son importantes que eu xa puxen de relevo na miña primeira intervención, que estamos a falar dun proxecto nidamente ourensán, non dunha empresa, sino de dúas. E, polo tanto, eu creo que isto todavía ten máis valor, ou lle dá máis valor á iniciativa, non? Moitas veces falamos pois, que da escasa capacidade que temos para facer cousas e resulta que aquí somos pioneiros, non? E pioneiros para o resto do Estado, non? Eu creo que tamén é importante para as persoas que nos están vendo, polo menos dar cuatro retazos do que son a colite ulcerosa e a enfermidade de Crohn, porque aínda que comparten o feito de que son enfermedades inflamatorias intestinais, que teñen síntomas moi parecidos, bueno, tamén teñen diferencias, non? As diferencias fundamentalmente están no tipo de lesións, non? Lesionan o intestino, no caso da enfermidade de Crohn pode orixinar granulomas ou fístulas, no caso da colite ulcerosa non. Calcúlase, e este é un dato eu creo que alerta, calcúlase que no estado hai 130.000 persoas ostomizadas, é dicir, que teñen bolsa, non todas son debido á colite ulcerosa ou enfermedade de Crohn, hai moitas persoas que o son porque están operadas dun cancro. Hai 130.000 persoas ostomizadas, das que 15.000, que non é un número pequeno, son persoas con Crohn e colite ulcerosa, non? Na provincia de Ourense tamén hai un número moi significativo de persoas, 800, as que están contabilizadas a través da sanidade pública, porque seguramente hai máis de 800, que tamén levan bolsas, son persoas ostomizadas. E dentro dos datos, que sempre son datos fríos, hai un que a min sí que me parece especialmente alarmante, que é o feito de que hai unha estatística que di que hai 16.000 persoas diagnosticadas anualmente, das cales unha terceira parte son menores de 16 anos. Non? O outro día explicábanos as persoas da asociación que especialmente nos menores, así como nas persoas maiores, a medicación, e me imagino que a concelleira desto sabe máis que a min, bueno, foi dando resultados. Nos menores é moi difícil, co cal hai por eso un número de menores ostomizados moi elevado e cada vez máis elevado, non? Xa se dixo aquí, o estoma, esa apertura no vientre, supón para o paciente un forte impacto emocional, porque repercute na súa vida social, non podes facer moitas das cousas que fai calquera, laboral, familiar e relacional. E por iso é polo que resulta esencial pois a implementación de proxectos que logren aumentar a calidade de vida das persoas ostomizadas e favorecer a participación das mesmas en todas as actividades que consideren. Eu non teño nada máis que dar as grazas ao conxunto do Pleno por a sensibilidade demostrada a esta moción. Moitas grazas. Moi ben, bueno, unha aclaración a las personas que nos visitan, a las estudiantes. Digo estudiantes porque son casi todo chicas. Decir que él también os dio la bienvenida, pero él es de un partido que es independentista. Es una broma. Os lo dice de todo corazón igual, ¿eh? Os lo dice de todo corazón igual. Señor Ciudadanos, non? Isto non... Ai, xa está, xa está. Cando queira. Habría que preguntarle a las estudiantes si son de protocolo y buena educación, porque a lo mejor se pueden quedar aquí unos días. ¿Eh? Aprender. Nada, agradecer a sensibilidade de o concelleiro, do resto dos compañeros da corporación. Eu penso que esta asociación está facendo unha labor increíble no sentido de dar a coñecer esta situación, que para a inmensa maioría estou convencido é unha situación descoñecida en a que nos podemos ver calquera en calquera momento. E o que sí, seguramente si vai dando pasos don Manuel, ilos como publicitando para que sexa como contaxioso no sentido de que incluso algunha empresa se anime a facelo, non? Ou outra administración, as administracións do Estado, con as diferentes oficinas, as oficinas de atención ao público da Xunta de Galicia, que todo o mundo vaya asumindo isto como unha necesidade e fíxese que pode conseguir que sexamos a cidade de referencia a nivel do Estado en este sentido, polo que nos comentou a asociación. Así que moito ánimo, moitas gracias. Perfecto, vámonos xa ao último turno, grupo de goberno, señor Manolo Manuel Álvarez. de Democracia Ourensana, cando queiras. Moi ben, nestes temas sempre pasa un pouco o mismo, non? Cando hasta que un non sufre unha enfermedad, vai pola calle e dálle impresión que nadie ten esa enfermedad. Tú un día de casualidad rompiche un tobillo, dobláchelo e colles unha muleta, vas pola calle e ves que solo hai muletas, todo o mundo así. Entonces, lamentablemente, por desinformación ou por desconocimiento, non creo que este grupo de goberno, senón os anteriores tamén, pois non tiñan feito nada ao respecto. Ao falar con estas personas da asociación, sinceramente sales como culpabilizado de non poder fer nada. Entonces, polo menos no que nos corresponde a nós, de momento, pedirlle disculpas porque hasta ahora pois non fixemos nada por este tema, nada máis. Moi ben, e xa pa concluir o señor Villarino, cando queira. Sí, bueno, eu perfectamente podería prescindir deste turno porque creo que está todo dito, pero sí que é importante non prescindir del para facer unha vez máis unha chamada de atención á cidadanía sobre este problema, porque merece o noso tempo, non como grupo político, sino como persoas dunha corporación preocupadas porque a xente que ten o problema da ostomía teña a atención que merece. Eu penso que a labor de divulgación, máis alá da necesaria labor de implementar o que son estes baños adaptados, é moi importante. Aí agradecería tamén ao concelleiro a súa boa vontade, que tamén se plasme tamén nun calendario de charlas informativas que cheguen ao nivel escolar, porque tamén se dixo aquí que hai rapaces e rapazas moi novos a quen lle pasa isto, e moita da xente que estamos de momento, porque é unha cousa que pode pasar a calquera, como moi ben di, fora deste problema, non entendemos conductas de xente que non aparece, que non está, que non ven a un tipo de reunión, porque tampouco é algo tan público, ni tan, digamos, neste caso, apetecible de contar aos demais cando se ve como algo que realmente que coarta a propia imaxe persoal. Cando a autoestima, cando o autoconcepto está devaluado, eso fai que nos apartemos da vida, e ao apartarnos da vida, os demais non o entenden, tamén acaban apartándonos. Si nós damos un paso adiante para eso cambie, eso será unha gran contribución súa como concelleiro e de todo o concello no seu conxunto. Nada máis, todo o noso apoio. Pasamos a votar entonces as mocións que son parecidas, pero primeiro votamos a do Bloque Nacionalista Galego. Entonces, votos a favor da moción 4.7. Moi bien, por unanimidad. E ahora votamos la moción 4.8 de Ciudadanos. Votos a favor. Vale, quedan las dos aprobadas por unanimidad. Y nos vamos ya con la última moción del Pleno. Al final vamos muy bien sobre el horario previsto. Señor Villarino, ya vio que es una cuestión más que nada de puntos del orden del día, más que del tiempo que yo hable. Porque hablé y mire que es la una y estamos acabando. Moción do Grupo Municipal Ciudadanos relativa á regulación de vehículos de mobilidade personal. Vai falar o señor Ara Laureano Bermejo por 5 minutos. Madre mía, esto non vai. Xa está. Pues muchas gracias y buenos días otra vez de nuevo a todos. Desde el Grupo Municipal de Ciudadanos presentamos esta moción porque hemos venido constatando, como en muchos otros ayuntamientos y también por parte de la Dirección General de Tráfico, el continuo y el crecimiento paulatino que hemos notado con una serie de vehículos que empiezan a circular por nuestras carreteras, por nuestras calles. Se trata de los vehículos de movilidad personal, los VMP, los que todo el mundo ve como los típicos patinetes. Y entendemos que tenemos que establecer una ordenanza municipal que regule de alguna manera el uso compartido de las ciudades y de las aceras y de los carriles por donde pueden circular. ¿Por qué? Porque hasta ahora estaban en una especie de limbo a la hora de regular su situación. No se sabía bien qué utensilios debían utilizar, si podían utilizar o no casco, si podían ir con auriculares, si podían circular por las aceras o no, si tenían que llevar las luces, incluso cosas tan llamativas como la edad o como el uso de ir de pie o utilizarlo una o dos personas. Hasta hace muy poquito no había ninguna regulación expresa más allá de una instrucción que había dado la Dirección General de Tráfico, pero el pasado 3 de diciembre se hizo una nueva regulación y una instrucción por parte de la DGT donde se anima a los ayuntamientos que todavía no han aprobado la ordenanza municipal que regule este tipo de vehículos a dar unas pequeñas instrucciones. Instrucciones que, dicho sea de paso, vienen a respaldar la idea de que la acera es un espacio exclusivo para los peatones Y los carriles son exclusivos para el resto de vehículos. Nosotros lo que proponemos en este caso al Ayuntamiento de Orense es que elabore una ordenanza municipal donde se regulen este tipo de vehículos, los de movilidad personal, y teniendo en cuenta para ello las instrucciones relativas que se aprobaron el 3 de diciembre de la Dirección General de Tráfico, que son la S149 y la TV108, que vienen a complementar la que ya había, que era la V124. Nos llama poderosamente la atención el hecho de que en esas instrucciones se dejan cosas a decisión de los ayuntamientos, como el uso o la obligatoriedad de utilizar el casco. Y también, incluso, no se habla de una manera clara la edad mínima para poder circular con este tipo de vehículos y tampoco se establece dónde pueden parar o estacionar. Entonces, nosotros lo que pedimos es que se haga este tipo de ordenanza municipal. De momento, no tengo nada más que decir. Gracias. Un matiz de esta moción, por favor. No, simplemente decir que es una moción que claramente es como una obligación y es algo que se va a hacer inminente en todos los ayuntamientos de Orense. Y, hombre, no sé, hacer una moción como decir, oiga, hagan ustedes lo que manda la ley española. Pues, no sé, es que es un pouco como decía Armando Gea, o sea, es evidente, o sea, no sé. Es como se a lo mejor despois lo hacemos e dice, foi idea nosa. É cachondo, é cachondo. Pois lo digo porque xa fai tempo que mo falará Caride, que xa levamos tempo con esto. E nada máis. Vai ahora a falar de Luis Seara de novo, do BNG. Cando queiras. Ben, quero pensar que non vai haber grandes problemas para que esta moción saia por unanimidade. Bueno, en concreto esta moción xa foi obxecto de discusión e aprobación por unanimidade vai facer un ano, creo que en xaneiro fai un ano, non? Nesa moción pedíase que o Concello procedera á elaboración dunha ordenanza municipal que regulara o uso dos vehículos de mobilidade persoal na cidade, non? Tamén aparece recollido no documento do PEMUS, aparece unha breve referencia, a única, certo, nun documento de 416 páxinas, que di textualmente: en canto aos vehículos de mobilidade persoal, precísase unha ordenanza que regule o seu uso para que se produza a convivencia total cos usuarios do espazo público. Bueno, eu non vou a perderme ahora en disquisicións a respecto de como son este tipo de vehículos, pero sí que, evidentemente, ten que haber unha regulación específica, pero entre outras cousas porque é unha obrigatoriedade, non porque nos pareza a nós, non? Mais para min o debate de fondo está no modelo de cidade polo que apostamos, non? Nós estamos a falar, o outro día foi a presentación do PEMUS, nós estamos a falar de cidade 30 cando noutras cidades xa se está superando iso, non? E Pontevedra está a falar de, no casco histórico, nas rúas de plataforma única, de velocidade 10. O sea, van un pouco por diante de nós, non? De tal maneira que o calmado de tráfico facilite a convivencia entre os diferentes modos de transporte, e isto ten que encadenarse dentro dun modelo de cidade no que a convivencia entre vehículos a motor, bicicletas e vehículos de mobilidade persoal sexa armónica. Outro día, lendo o plan de mobilidade urbana sustentable, dime, ou chamoume a atención unha das cuestións que eu creo que por eso hai que falar de modelo, de modelo urbano e de modelo de cidade. Chamoume a atención un dato que é preocupante, que me imagino que, bueno, que o interés será que deixe de ser preocupante. Falaban as persoas enquisadas que en termos de seguridade os usuarios de bicicleta nun 88% dixeron que se sentían inseguros nos desplazamentos dentro da cidade por dous motivos fundamentais: o exceso de velocidade e o pouco respeto dos conductores dos vehículos a motor. Bueno, ahora vamos a ter un elemento máis compartindo plataforma, que son os vehículos de mobilidade persoal. Polo tanto, insisto que por eso o verdadeiramente relevante non é tanto, que sí que hai que facelo, adaptar as ordenanzas a este caso concreto, senón ir a un modelo urbano de cidade humanizado e sustentable. E a nós parécenos que, como paso previo a abordar calquera regulación, que, insisto, hai que facela, desde o noso punto de vista, e é algo que tamén lanzamos para que se teña en conta, hai que contemplar dúas cuestións. A primeira, Dar cauces de participación iniciando o debate e os traballos necesarios no seo da Mesa de Mobilidade do Concello, co obxectivo de elaborar a correspondente normativa que inclúa as autorizacións, condicións de uso, aseguramento e limitacións da circulación dos vehículos de mobilidade persoal, en aras de garantir a seguridade de todos dos espazos públicos da cidade. E a segunda, ter en conta como un dos modos de transporte sustentable no marco do PEMUS a categoría de vehículos de mobilidade persoal co fin de que se consideren na toma de decisións e xestións de mobilidade sustentable, así como que se atendan os seus requerimentos no futuro plan da cidade no PXOU. Creo que estas dúas cuestións, se o grupo propoñente o considera, poderían ser tidas en conta para, digamos, a conformación posterior do que vai a ser o debate final da moción. Moitas grazas. Moitas gracias, Luis. Por parte do Partido Socialista. Ah, por parte de Caride, perdón. Caride, dale. Gracias. Gracias. Bueno, ben, a estas horas a miña primeira intervención debería dicir bos días, pero casi teño que dicir bos medios días, non? Porque xa pasamos do mediodía. Bueno, en principio, sí, vamos a votar a favor da moción, aínda que, máis que contestala, vou a dar unha serie de novas. Era innecesaria, entre outras cuestións, porque un primeiro borrador desta ordenanza xa está feito. Sabe, non sei se sabe vostede que fai unhas semanas, con ocasión da entrada en vigor desta mesma ordenanza en Sevilla, fun entrevistado nun programa dunha emisora de radio e anunciei que estábamos ca redacción dun primeiro borrador desta ordenanza. Tamén, como ben dice o portavoz do BNG, no plan de mobilidade urbana sustentable contémplase precisamente como unha das medidas, concretamente na 70, a modificación da ordenanza de tráfico e en ese sentido tamén facer unha ordenanza deste tipo de vehículos de mobilidade personal. De momento, o preborrador está redactado, pero o camiño que ten que seguir agora vai estar marcado por cuestións de forma e de fondo. Por cuestións de forma, referíase vostede á instrucción que se publicou o día 3 de novembro pola Dirección General de Tráfico, que efectivamente contempla algunhas, regula algunhas, non regula, contempla, porque hai que falar en puridade. Unha instrucción non regula, non ten a capacidade de establecer normativa de obrigado cumplimiento. Por lo tanto, é como unha especie de circular que vaya a aconsellar os concellos e a distintas administracións para que establezcan a regulación. Esa instrucción, aparte de ser incompleta, generou entre os usuarios deste tipo de vehículos certa polémica e por lo tanto, hai que contemplalo con un pouco de lupa. E tamén hai que ter presente que a propia Dirección General de Tráfico está redactando unha regulación máis somera desta cuestión. Por ese motivo entendemos que non nos debemos precipitar. En segundo lugar, tamén teño que, concordo co que dixo o voceiro do BNG, esta ordenanza ten que ter participación ciudadana e, sobre todo, participación dos usuarios deste vehículo. Entonces, ese preborrador hai que ensinalo. máis alá de que a propia lei de procedimento administrativo, donde establece o procedimento de regulación de ordenanzas e regulamentos, pois establece tamén que en certos casos débese facer un anuncio previo de que se vai a facer unha regulación para que a xente faga achegas e faga aportacións. Por ese motivo, nós non podemos tampouco darlle o trámite neste momento máis áxil do que se podería. Tamén é certo que acabamos de presentar o plan de mobilidade urbana sostible. No plan de mobilidade urbana sostible contémplase tres tipos de órganos, a oficina da mobilidade, unha oficina de xestión técnica, unha comisión técnica e despois a de seguimento. E a través desos órganos terase que levar unha ordenanza destas características. Tamén estábamos estudiando si facer unha ordenanza exclusivamente dedicada a este tipo de vehículos ou si incluíla nunha ordenación maior de todo o que é unha ordenanza de tráfico ou que eu en principio propuxen e que estamos a valorar unha grande ordenanza de mobilidade que incluía distintos aspectos tanto da circulación do tráfico como de outros elementos que afectan á mobilidade ciudadana. Entonces, por esos motivos, ben, estamos traballando neste tema, hai que facelo ben, hai que facelo con cuidado, é un vehículo novo, son unhas circunstancias novas, hai distintos modelos e. distintas potencias de vehículos, e polo tanto eso témolo que ter moi claro e facer un traballo ben feito e ademais de xeito colaborativo. Bueno, remato o tempo, simplemente na segunda intervención moi brevemente lle comentarei, porque dixo o representante do BNG sobre a conciliación nas vías públicas de distintos vehículos, dúas pinceladas que estamos traballando e que aparecen no PEMUS. Nada máis, moitas gracias. Ben, gracias, Miguel. Por parte do Grupo Socialista, sí, Wilson. Pode. Sí. Ten. Bo día, gracias, señor Pumar. Ben, o asunto que trae ao pleno a moción de Ciudadanos é un asunto que está latente na cidade, que é unha realidade que, como ben decían as autoras do gran traballo que é o PEMUS, é unha realidade que xa non vai a desaparecer. Entendemos cal é a finalidade da moción de Ciudadanos e con ela estamos de acordo. Hai matices que queremos salientar, porque entendemos que queda un pouquiño cousa en algúns aspectos. En primeiro lugar, porque efectivamente o que esta moción ven a salientar son unha instrucción da Dirección Xeral de Tráfico que non deixa de ser unha recomendación e non unha norma ao respecto da regulación dos vehículos de mobilidade personal. Esa instrucción xa adianta a Dirección Xeral de Tráfico que estáse a redactar un proxecto tanto de reforma tanto do Regulamento Xeral de Circulación como do Reglamento Xeral de Vehículos. E, por tanto, esas normas que son normas estatais e de obrigado cumprimento para todos os concellos, entendemos que deberían ser o marco normativo onde se deberían desenvolver, desenrolar as correspondentes ordenanzas municipales. E por eso entendemos que o mellor habería que esperar, efectivamente, a aprobación definitiva das novos reglamentos tanto de circulación como de vehículos, porque o de vehículos é o que regula todos os vehículos, tamén estos, e a circulación o que ven a establecer, sobre todo, o réximen sancionador porque esa instrucción da que se fai eco os Ciudadanos na súa moción, o que ven a aclarar as potestades sancionadoras e os preceptos onde se pode agarrar a policía local para sancionar algúns tipos de condutas, ben sexa a utilización das beirarrúas, ben sexa a conducción destos vehículos baixo a influencia de drogas ou alcohol ou outras sustancias estupefacientes, ou ben sexa por exceso de velocidade. Pero entendemos que esto tenemos que ir un pouquiño máis alá. Efectivamente, eu tiven a sorte porque lino o plan de mobilidade urbana sostible, incluso falando cas autoras do proxecto, e máis que dotarnos ahora dun regulamento, perdón, dunha ordenanza só específica para o uso dos vehículos de mobilidade personal, elas abogan, eu creo que aí teño que dar razón ao señor Caride, hai que abogar por unha ordenanza, unha marca ordenanza de mobilidade, onde se plantexen todas as cuestións de uso das vías públicas, da clasificación das vías públicas, dos usos restrinxidos, das plataformas únicas, para que salientar sobre todo digamos, a función destacada que ten que ter o peón sobre o resto de vehículos, tamén sobre os vehículos de mobilidade reducida. Por eso entendo, vamos a votar a favor, pero con estos matices, entendemos que debemos ir moito máis alá, que máis que unha regulación específica do uso dos vehículos de mobilidade personal, temos que plasmar o PEMUS, que é un traballo estupendo, nunha ordenanza donde se contemplen todas estas cuestións e donde se poñan fin a todos os conflitos que están surdindo no uso, xa non só de peóns respecto de usuarios de mobilidade personal, sino peón respecto de vehículos, bicicleta respecto de vehículos, zonas de carga e descarga, transporte escolar, transporte público, etcétera, etcétera. Por tanto, entendemos que a idea de Ciudadanos é boa, pero que hai que ir un poquiño máis alá e por eso entendemos que instamos dende aquí ao grupo de goberno para que empece a traballar xa en esa ordenanza que ten que chamarse de mobilidade, porque se vamos a unha cidade humanizada, xa no 30, sino tamén 20, cidade 10, pois non podemos entón só regular de maneira específica e concreta o uso destes tipo de vehículos. Por tanto, nada máis pola miña intervención, adiantamos o voto favorable a esta moción con esos matices que acabo de salientar. Nada máis. Moitas gracias, Wilson. Segundo turno de intervención por parte do grupo propoñente, Laureano. Sí, por favor. Sí, muchas gracias. Tan solo aclarar una pequeña cuestión. Cuando hablaba antes de la instrucción que fue aprobada el 3 de diciembre por la Dirección General de Tráfico, hay un apartado dentro de la propia instrucción que determina el objeto de la presente instrucción. Y en el punto 1 clarifica el marco jurídico aplicable, pero sobre todo me interesa reseñar el punto número 4, cuando dice claramente, esta instrucción es para proponer una referencia de actuación a las entidades locales que no hayan regulado en sus ordenanzas municipales los supuestos que se describen. Es decir, de alguna manera nos está diciendo que los ayuntamientos, las entidades locales, regulen con ordenanzas municipales y amplíen o restrinjan todavía más lo que es el ámbito de esta instrucción. Yo creo, Miguel, que no estoy en desacuerdo con lo que me dices, pero las distintas ordenanzas no deben ser contradictorias, es más, deberían ser complementarias. Y yo creo que la ordenanza que nosotros presentamos ahora mismo para este tipo de vehículos, después se puede añadir o complementar a las ordenanzas que tú estás diciendo que quieres hacer en tu grupo municipal y aprobar. Deberían complementarse. De esta manera, lo que nosotros venimos a proponer de alguna manera es el uso respetuoso de los espacios que tenemos. Nos damos cuenta de que cada vez hay más vehículos, cada vez el parque móvil es superior, cada vez hay más personas usuarias de la vía y el espacio es el que es. Entonces, tendremos que regularlo, tendremos que hacer uso de esa regulación. Y me voy un poco a la propia moción que presentasteis en su día, Democracia Orensana, cuando hablabais de esta necesidad de esta ordenanza, de elaborar esta ordenanza municipal, donde se hiciera una separación clara del uso compartido de las vías públicas. Y por parte, vosotros hablabais de que las aceras, como no puede ser de otra manera, es para el uso del peatón de manera exclusiva, y también se habla de que el resto de, bueno, lo que es la vía en sí, pues es para el resto de vehículos. Entonces, yo pido el apoyo a esta moción porque creo que aunque después en un futuro se haga otra, pues esta debe ser complementaria. Nada más. Moi ben, seguimos logo co último turno, en esta vez xa para Luis Seara do BNG. Nada, moi brevemente, porque creo que está todo dito. En todo caso, a instrucción da Dirección Xeral de Tráfico é unha instrucción provisional. Polo tanto, bueno, aí hai unha marxe evidente por parte dos concellos enorme. A min sí que me parece que ten sentido, primeiro, que haxa canles de participación, porque ao final as cousas ou sempre oito ollos ven máis que seis, e sobre todo porque tamén hai que atender e entender as explicacións que nos podan dar pois, tanto os usuarios dese tipo de vehículos de mobilidade persoal como os usuarios de outro tipo de vehículos alternativos, non? Non vexo a necesidade de ter que facer unha regulamentación específica, en todo caso, bueno, tampouco vamos a facer deso casus belli, imos a aprobar a ordenanza, pero insisto que para nós a cuestión fundamental é que isto se aborde pois dentro da mesa de mobilidade, non? Moitas grazas. Moi ben. Señor Caride, de Democracia Ourensana e Grupo de Gobierno, cuando quiera. Sí, gracias. Simplemente dúas matizacións. Efectivamente, como lle comentaba señora Bermejo, na miña primeira intervención, temos un preborrador incluso, non? Entonces, a cuestión ahora é decidir si lle damos curso a ese preborrador de forma autónoma, sin prexuicio de incorporalo posteriormente a unha regulación máis exhaustiva, como decía o señor Wilson Jones, no que estamos de acordo, unha grande ordenanza de mobilidade, o poderíamos facer, pero temos que valorar a oportunidade de funcionar esta maneira. Incluso poderíamos facer ahora unha modificación da ordenanza de tráfico para incluir estas aspectos que se regulan. Que sucede? Que tamén temos dúbidas de momento, porque, como ben dice o voceiro do BNG, a instrucción é provisoria e a propia Dirección General de Tráfico está redactando unha normativa máis completa e, ademais, que temos que escuitar os usuarios, especialmente, o sea, aparte dos cidadáns, os usuarios da vía pública, os usuarios deste modelo de vehículos. En canto ao uso e aproveitamento da vía pública, é unha das medidas que contempla o PEMUS. E aí tamén temos un pequeno debate, incluso porque os técnicos, os arquitectos, pois non lle apetece ou non queren, posiblemente, é unha opinión deles, non, que quede cerrado, que quede pechada de algunha maneira o deseño das calles de nova apertura, porque se incorporamos unha ordenanza de aproveitamento e uso das vías públicas, queda xa definido como se van, segundo o ancho das rúas, como vai quedar definido o que é beirarrúa, o que é parte dedicada a tráfico, o que entonces, pois aí tamén hai que ter un pequeno debate. Dicía outro día na presentación do Plan de Mobilidade Urbana Sostenible que non é un documento pechado, non o pode ser. É dicir, é un plan, témolo que ir modelando conforme ás necesidades reais. E tamén dicía, xa para rematar, en relación co tema da convivencia de distintos vehículos na vía pública, que na enquisa que precedeu no proxecto de anterior do Móvete, os usuarios de bicicletas non queren carrís bicis, queren compartir a vía pública cos vehículos, e iso oblíganos a extremar a seguridade da vía pública, e iso parte polo establecemento da velocidade 30. O tema da velocidade 10, que dicía o señor Luis Seara, que aplican en Pontevedra, evidentemente aquí tamén o vamos a facer, porque Pontevedra aplica sobre as plataformas únicas. Hai que ver tamén cal é a xeografía urbana de Pontevedra, que está, é dicir, urbanizado todo un centro con plataforma única. Nós nas plataformas únicas, normalmente son de pedra, non hai separación entre beirarrúas e rúas, tamén se vai ter que circular a 30, perdón, a 10. Entre outros motivos, por seguridade en primeiro lugar, en segundo lugar, por conservación do patrimonio público. É dicir, eu agora aprendín, dende que sou conselleiro de Infraestructuras, que o maior culpable da rotura do chan son os propios vehículos, o circular, ca forma en como fan as maniobras, etcétera, etcétera. Que sucede? Que, evidentemente, noutras vías do entramado urbano que non son de plataforma única, evidentemente non podemos establecer unha limitación de velocidade a 10, porque eso ocasionaría un caos circulatorio. Pero entendemos que, según se explica, se analiza no documento de PEMUS, si unha velocidade de 30 pode favorecer, aparte da seguridade, a fluidez e, paulatinamente, a eliminación de semáforos. En calqueira caso, como dixen outro día na presentación do PEMUS, eu teño a satisfacción tremenda de que neste terreo síntome arroupado por todos os grupos políticos, e non sinto eu, é de todos, é un proxecto de todos, e como un proxecto de todos, entre todos supoño que iremos construindo esa ciudad que os ourensanos creo que merecemos. Nada máis e gracias. Señor Wilson Jones. Ya está, cuando quiera. Gracias, alcalde. Queremos insistir na cuestión que antes salientamos. O PEMUS é un documento que ten que ser o marco estratéxico para desenvolver o modelo de cidade que queremos. Eu remítome agora simplemente ao fío do que decía o señor Bermejo á páxina 221, onde establecen as estratexias normativas a desenrolar. E din, vou a ler textualmente, está en castelán, vou a ler en castelán, para la ejecución y el éxito de las acciones contempladas en el presente documento es necesario plantear la revisión de la actual ordenanza municipal de tráfico y circulación. No dice la creación de una ordenanza nueva, revisar la actual ordenanza municipal de tráfico y circulación. Y dice, entre las cosas que hay que establecer, dice, regulación del uso de vehículos de movilidad personal. Pero dentro de esa regulación, dentro desa ordenanza. Por tanto, entendemos que é moito mellor crear un marco normativo e despois ilo miúdo ao uso da mobilidade personal que non ao revés. Vamos a crear unha ordenanza de mobilidade persoal sin ter clasificadas destacadamente as rúas para ir a 30, as rúas para ir a 20, as rúas para ir a 10, as plataformas únicas, etcétera, etcétera, etcétera. Creo que xa non só por recomendación do PEMUS, senó tamén por lóxica e sentido común, é mellor acadar unha norma, unha ordenanza supramaterial no senso de contemplar esto. E, por certo, sí que é certo que ten que ser un traballo de todos, señor Caride, pero temos que lembrar, non politicemos esto, non ahora o equipo de goberno se arrogue, non, se arrogue a iniciativa porque o inicial PEMUS foi 2012, despois quedou valeiro, promoveuse despois a participación ciudadana, chegou o 2017 a instancia do señor Araújo, por certo, daquela concelleiro, o Móvete por Ourense, e daquela, a principios daquel ano, pois Democracia Ourensana marchouse daquelas mesas. Insistimos, levamos insistindo, señor Caride, en que convoque dunha vez nas xuntas de área a comisión de seguimento da mobilidade. Estamos esperando, empezamos a traballar arreo todos xuntos, pero ten que convocarnos e que sexa un traballo de todos, efectivamente, e non só do equipo de goberno. Nada máis, gracias. Pois votamos xa. Sí. Votos a favor desta moción? Aprobada entonces por unanimidade. E agora vamos xa ao seguinte punto do orden do día, que é o punto 5, que sería xa unha moción de urgencia. Entonces, a moción de urgencia, temos aquí unha moción que é do Partido Socialista, que é de Rafael Villarino, que é unha moción relativa á moción para a defensa da sanidade pública. Entonces, primeiro temos que votar a urgencia, porque como é unha moción de urgencia, primeiro tenemos que aprobar la urgencia. Entonces, para justificar el motivo de la urgencia, va a hablar alguien del Partido Socialista, el señor Villarino. Muy bien. Pues tenéis la moción, ¿no? De urgencia. Os la hicieron llegar a todos, ¿no? Vale, muy bien. Entonces, señor Villarino, cuando quiera. Dios mío. No le dé, apague ahí un momento. Vale, no le dé, no le dé, no le dé. Wilson. Ah, vale, vale. Ya está, sí, tenía Wilson ahora encendido. Está. Bueno, penso que está en coñecemento de todos que é o que está a acontecer na casa sanidade nesta provincia e, sobre todo, nas últimas datas co que está pasando co paridoiro de Verín. Todo o mundo é coñecedor, non nesta provincia nin nesta autonomía, senón en todo o país, da loita que está a levar toda a xente que forma parte da bisbarra, nese caso de Monterrei, para que se manteña aberto, o paridoiro. Nos últimos momentos parece que por fin, froito de esta, digamos, presión de todo o mundo en torno a este tema, parece que o propio presidente da Xunta de Galicia está empezando a reconsiderar o peche que el mismo realizou. Entonces, nós aquí o que queremos pedir hoxe é, neste caso, amparo, é dicir, neste caso, o apoio do consistorio para que a sanidade de Ourense, e nomeadamente neste caso do Paridoiro de Verín, teña o apoio desta corporación e para así entre todos contribuir a que sigamos precisamente mantendo viva a sanidade, viva neste caso a cidadanía en Ourense e en Verín. Entonces, creo que o motivo é máis que xustificado para que fagamos esta moción de urxencia entre todos unha aposta decidida pola mesma. Moi ben, quen máis quere xustificar o voto de urxencia? BNG nada? Sí, xustifico o voto de urxencia, o voto de urxencia. Vamos a votar. Quere falar do tema de urxencia? Sí, de por que é urxente ou non. Vale, pois cando queiras. Nós dende BNG tamén pensamos que é necesario debatila porque aínda que non atinxe directamente o que Ourense, sí que está afectando a decisión tomada de pechar o paridoiro de Verín ás nais e ás crianzas da provincia e que nun futuro tamén nos pode afectar a nós. É algo que hai que debatir, está dentro dos recortes a sanidade pública e dentro dos recortes os dereitos ás nais e ás crianzas. Quen máis do Partido Popular? Non? Falo eu entón. Quen máis? Do Ciudadanos nadie, non? Sí. Fala, señor Araujo. Bueno, os acontecementos provocan que sea acaecida a moción e desde o noso punto de vista non está de máis debatila aquí, é un lugar máis do territorio da provincia para defender o sistema sanitario público e vamos a votar a favor desa urxencia. Vale, entonces por o grupo do goberno falo eu. Un pouco la raíz de las palabras que decía Ruth, que decía que, claro, aunque no es de Orense, sí que es verdad que son madres y niños de la provincia de Orense, pero también sería para cualquier tema de la Rúa, del Barco, de Allariz, de Carballino. Es decir, nosotros creo que muchas veces hemos dicho aquí que es improcedente traer mociones cuando realmente no son del Ayuntamiento de Orense. Sí es verdad que se puede instar cuando se insta temas de la provincia, pero creo que traer mociones relativas a otro ayuntamiento, yo creo que realmente no procede en absoluto. Sin embargo, sí que procede en la Diputación. De hecho, en la Diputación, creo que el próximo día 20 vais a debatir, van a debatir ustedes, los diputados que estén aquí, señor Villarino y Caride y Armando Gea, y el señor Pumar, creo que van a debatir una moción que tiene que ver con el tema este de Verín. ¿Por qué? Porque es de la provincia, es realmente procedente. Pero que en el Ayuntamiento de Orense traigamos temas de otro ayuntamiento, me parece que realmente no procede en absoluto, ¿no? Creo que no tiene ningún sentido. Entonces, en ese sentido, nosotros creemos que esto de aquí no procede ya, tenemos que votar que no, Porque no ya por la urgencia ni sí, porque realmente esto no procede, o sea, realmente creemos que es una moción que traigan ustedes por vía normal, pero trae algo improcedente, creemos que es improcedente, por vía de urgencia, creemos que no da lugar. Reconocemos, en la Diputación tiene todo el sentido porque es de la provincia, pero traer cosas del Ayuntamiento de Orense, de Verín, mañana vamos a traer las del Carballino, del Barco, de la Rúa, creemos que no tiene mucho sentido. Sí, señor Villarino. A ver, si é procedente na cidade por varios motivos, porque de feito, nos últimos meses, moitos dos rapaces desa bisbarra están sendo traídos ás nais a parir aquí, a Ourense. De Ourense cubre tamén a cidade, eh? O dispositivo no Chúo tamén afecta. E é máis, neste caso, estamos falando de que estáse falando que o seguinte paso, dixo moi ben Ruth, que se está chegando a falar por o actual xerente da zona sanitaria, é que as nais que están aquí en Ourense, se teñen algún tipo de complicación, que vayan ir a parir a Vigo. Como que non afecta? Sí que afecta. O que pasa é que nomeadamente buscamos ahora mesmo, o apoio concreto para Verín. Sinceramente, yo creo que el hecho de que vengan aquí a ciertas madres a dar a luz aquí a Orense no es un problema, al contrario, es decir, yo entiendo el problema de Verín, para Orense no es un problema, incluso podríamos decir que Orense ciudad incluso nos beneficia, egoístamente hablando. Entonces yo creo que no es un problema. Nosotros estamos aquí, creo que para resolver problemas o a pedir temas de nuestro ayuntamiento. Creo que por temas de Verín podemos ser todos los solidarios que queramos con, obviamente, el ciudadano de Verín, máximo, Dios mío, de hecho Democracia Ourensana nació para defender los intereses de la provincia, pero es que en el ayuntamiento de Orense defender una moción de Verín creo que no tiene sentido. ¿Quiere decir algo, señor Araujo? Eu pediríalle a vostede e ao seu grupo concretamente que se desmarcaran hoxe do pacto que teñen co Partido Popular. Evidentemente o Partido Popular é comprensible que non permita que se debata neste salón de plenos esta cuestión, porque é un dos grandes problemas que ten ahora mismo enriba da mesa, igual que falamos da política industrial, teñen un problema sanitario tremendo, pero vostede ahora mismo, por defender os intereses desta provincia, podería permitir co seu voto, e non lle faríamos daño a ninguén, que se debatira esta cuestión neste salón de plenos. Pueden traerla perfectamente en el próximo pleno, no pasa nada, pero por vía de urgencia no procede. Nada más. Tenemos ya que pasar a la votación, ¿vale? Porque, bueno, vamos ya a pasar a la votación, si no estaríamos haciendo una moción casi de la urgencia, acabaríamos debatiendo la moción. Entonces vamos a votar ya la moción. Entonces, votos a favor de la urgencia, por favor. No. Y a favor de la urgencia. Y ahora votos en contra de la urgencia. Entonces queda rechazada la urgencia y no se va a debatir por vía de urgencia, pero pueden traerla en el próximo pleno para debatir sin ningún problema. Y ahora vamos ya con ruegos y preguntas. ¿Qué? Pois fala se queres, que bueno, falan, muller. Porque o que lle está pasando ás nais de Verín, eu síntome identificada con elas, é moi sangrante. E eu, como nai, síntome identificada e síntome na necesidade de defender os dereitos desas nais tamén. E sí que é urxente, porque están acontecendo casos moi graves de separar a unha nai do seu fillo. Entonces, nada máis, aos 5 minutos de nacer. E iso aféctanos a todos como sociedade. Hay cantidad de problemas en España adelante en el que yo me puedo sentir identificado con esas personas y nosotros desde aquí de Orense no vamos a hacer una moción de un ayuntamiento de Guadalajara que tiene un problema concreto, porque es de Guadalajara. Pero bueno, nosotros estamos aquí para defender los temas de Orense concreto. Verín tiene un problema muy grande, pero creo que los de Orense no vamos a hacer mociones de los de Verín. Bueno, pues nada más, ya se ha votado la urgencia, no iba a cambiar realmente el sentido del voto. Y vamos ya, por favor, con el tema de ruegos y preguntas, que tienen derecho 6 cada uno, de una forma rápida. Empieza, creo que el bloque, de menor a mayor, cuando quieran, por favor. Sí, a primeira pregunta ten a ver que, bueno, levo observado durante o discurso do pleno que hai dúas cámaras de Auria Televisión, un está a persoa que está habitualmente, a outra persoa entra e sae. É curioso porque onte díxome esta mañá un policía que esta persoa, díxome antes aí no pasillo, que onte se presentou unha policía dicindo que era persoal de confianza. A min gustaríame saber en concepto de que está aquí, si está como traballador de Auria Televisión, si está como traballador do Concello, como persoal eventual. Bueno, gustaríame que me dixera. Está en concepto de trabajador del personal eventual que hace las cosas que considera que el partido que son interesantes. ¿Qué más? Moi ben. A segunda cuestión é para o señor Caride. Dice, coméntase, rumoréase que vostede vai ser candidato na candidatura do Partido Popular ao Parlamento Galego. Bueno, isto é unha cuestión que me chegou por varias vías. A ver, se es un rumor es importante, si es un rumor es importante Que me chegou por varias vías, algunha delas bastante fiable, e entonces o que quería preguntarlle, o que quería preguntarlle si pode confirmar que efectivamente Por favor, puede confirmar el avistamiento ovni do Partido Popular ao Parlamento Galego nas vindeiras eleccións. A ver, normalmente esta pregunta es totalmente improcedente, pero bueno, ya que es como fin de fiesta, como fin de fiesta. Cuando quieras. Acábome de quedar alucinado. O sea, a primeira noticia que teño, en calquera caso a pregunta é radicalmente non. Señor Seara. O sea, que non vai ser candidato, vamos. Non. Apaga aí, señor Seara, aí está. Ahora tú, pide tú la cita, pide, aí está. Voulle responder á galega. Me pode dicir vostede onde saliu semellante información? Porque, dende logo, Radio Macuto funciona nesta cidade... Vale. É alucinante, vamos. Bueno, en cualquier caso, tenemos que hacer preguntas de interés municipal, no podemos hacer temas que se salgan del tema municipal estricto de la corporación, vale? Non lle digo que mo dixo porque levaría unha sorpresa moi grande. A última pregunta que vou facer, despois a seguinte as vai facer a miña compañeira, vai para o concelleiro de Cultura. Nas redes sociais circula un vídeo con persoas do mundo da cultura animando a acudir a un concerto que vostede dá hoxe pola tarde-noite no Teatro Principal. E a miña pregunta é moi sinxela. A vostede parécelle decente chamar a persoas do mundo da cultura co obxectivo de que apoien públicamente o concerto sabendo que esas mesmas persoas están presentando ou poden presentar proxectos culturais para desenvolver no Concello de Ourense, sendo vostede o actual concelleiro de Cultura? Vai falar entonces Mario. Delle Mario, sí, cando xa está. Ben, esas persoas cas que contactei son amigos meus persoais. Púxenme en contacto con eles porque dixen, durante 3 anos estuve facendo entrevistas a esa xente e mandeille unha mensaxe dicindo, mira, estou mandando unha mensaxe a todas as persoas que entrevistei durante 3 anos aquí no meu programa de televisión, si queredes mandarme unha mensaxe, foi libremente, eu non lles paguei nin lles puxen unha pistola diante, o que o fixo, fixo libremente. Simplemente, e repito, a mensaxe que lles enviei foi a seguinte: estou enviando unha mensaxe a todas aquelas persoas, artistas, que durante 3 anos estiven entrevistando na televisión, si queren mandarme un mensaxe, que me mandaron por teléfono. Non sei que problema hai en ese... Señor Seara, estou falando con vostede. Pregunto si vostede ve algo indigno en eso. Me lle parece? Non lle parece decente, dice. No. Eu estou a dicir que mandeille unha mensaxe a aquelas persoas que entrevistei durante 3 anos. Nunca utilicei o meu cargo de concelleiro de Cultura. É máis, hubo xente aquí, un partido, que me fixo pregunta por escrita, dicíndome por que aparecía o logo do concello no meu cartel, cando saben que é mentira. Puxen o logo, puxenlle o cartel e me dixeron. É máis, pedín permiso para acceder ao teatro principal para descargar material e pedino desde o meu correo persoal, ensineino na Xunta de Área, como cidadán, pedín permiso á policía para poder acceder e para poder recoller o material ese día, como fago todos os anos. Levo 10 anos facendo concertos totalmente gratuitos, pagando do meu bolsillo 500 euros para ese concerto e ofrecendo gratuito para a xente. E a xente que vén enche os locales donde sí, fago os concertos. Interesante eso, sí. Totalmente gratuito e non lle custa nada a nadie. Pero máis, mire, lle vou dicir outra cousa, xa que sacou este tema. Hoxe, no meu concerto, vou comunicar algo, que unha editorial vai a publicar unha novela miña. E máis o vou dicir, como nunca cobrei por nada que fago a nivel cultural, xa falei antes, xa hai días que falei cunha asociación de mulleres que sufren a violencia de xénero para darlle os beneficios dese libro a eles. E xa está apalabrado, e xa está a asociación á cual lle vou a dar ese beneficio. Vale. Eu adico a cultura totalmente gratuita. Levo máis de 20 anos facendo actividades culturais. Tuve un portal cultural que se chamaba Cometa Digital, que xente afín ao seu partido, eu díxeno na Xunta de Área, escóiteme ahora vostede, que vostede fixo a pregunta con mala intención, escóiteme. Na Xunta de Área que tuvemos de Cultura puxe nome da xente ligada ao partido do BNG que colaborou nese portal de Cometa Digital que eu tuve durante 10 anos pagando do meu bolsillo, e xente do PSOE, que tamén puxen nome de xente do PSOE que colaborou directamente con ese portal cultural. Sempre que fixen actos culturais totalmente gratuitos e pagando do meu bolsillo. Gracias, Mario. Perfecta respuesta. Señor del BNG, cuarta pregunta. No, no se ponga ahora a debatir, tiene que hacer la cuarta pregunta. No, pero no, a ver, hizo ya tres preguntas. Si es muy rápido, si es muy rápido, eh. Moi sinxela. Pero moi rápida, eh. Mire, sabe cal é o problema? Que vostedes non sabe onde empeza o público e donde remata o público, donde empeza o privado e donde remata o privado. No, vale. Vostede non é Mario, vostede é o concelleiro de Cultura. No, estás equivocado. A ver. Vostede, no, perdone. Non se pongan a debatir vostede ya. é o concelleiro Mire, de Cultura. Sí, señor Seara. Vale, no, escuche, señor Seara, ya acabaron las preguntas. Mire, voy a decir algo yo del tema este, ¿no? Voy a decir algo del tema porque tiene a raíz de lo que dice Araujo. Yo creo que realmente, él decía Mario muy bien, es la mala intención con que lanzáis los dardos y a veces como realmente metéis la pata, como cuando fue también con Caridi y con su hijo. Mira, voy a decir algo interesante, hombre, mira. Auria Televisión, escucha, a ver, ahora no puede hablar, señor Seara. Fixo a pregunta, se fixo a pregunta, terá que andar cas respostas. Se fixo a pregunta, terá que andar coas respostas. Se non lle gustan as respostas, amigo meu, non fagas a pregunta. Se non che gustan as respostas, non fagas a pregunta, carallo. Bueno, pero ahora vou falar eu, que son o alcalde, teño direito. Mira, antes falou o tema aquí de tema da cultura, xa atacastes a Caride, atacastes a min por o tema de televisión e ahora atacastes a Mario. E realmente es impresionante porque es totalmente al revés de lo que hacéis. Mira, somos tres personas con cierta vocación. La televisión no es un negocio, es un saco sin fondo. De hecho, la tengo que financiar con mi dinero privado y también con el dinero del grupo municipal. Es decir, la televisión no da dinero, tengo que socorrerla. Entonces, te vas a acusar de que hacemos negocio... A ver, deixa de falar, coño. Hombre, pero vamos a ver. Tú, escúchame, tú ayer, escucha. Mira, una llamada al hombre, una llamada al orden. Tienes una llamada al orden. Una llamada al orden. Mira, escúchame una cosa. La televisión se financia con el dinero mío y además con dinero del grupo municipal. Ese dinero del grupo municipal se entrega al partido y se gasta en lo que se considere. Del mismo modo que tú, que cobras 2.000 euros al mes, si ayer fuiste a comer, no fuiste a comer con dinero público, fuiste a comer con dinero de tu sueldo, no fuiste a comer con dinero público. Bueno, entonces voy a hacer una declaración. Voy a hacer una aclaración. Es la misma. Voy a hacer una aclaración. Ha causado la televisión tal. Bueno, ese señor de allí no recibe subvenciones como recibe cantidad de artistas que solamente actúan si reciben subvenciones. Ese señor de allí, el señor Mario, actúa y acarrea él todos los costes, no cobra nada. Y resulta que es capaz de llenar la catedral de gente como la llenaba el Pórtico del Paraíso, que costaba 70.000 euros. Vale. Consiguió lo mismo, porque muchos decían, oiga, es que el Pórtico del Paraíso costó 70.000 euros, pero llena la catedral. Ese señor la llenó sin costarle un euro a los ciudadanos. Pero es que ese señor, Caride, realizó una ópera, ¿cómo es? Una ópera rock, que la hizo él todo a nivel privado, la estrenó en el auditorio, no le costó un euro a los ciudadanos y llenó el auditorio pagando dinero, sin recibir un euro de subvención. Entonces mi pregunta es, ¿qué cojones criticáis? Si teníais que besarle los pies a quien hace cultura sin costar nada. Hombre, aporta cultura gratis a Ourense sin costarle nada. Hombre, por Dios. E aínda encima o critican. Hai que ser maliciosos, eh. E encima o critican. E a televisión igual perdo cuartos, non recibo un euro de subvención e aínda dicen que fago negocio. Hai que tocarse os collós. No, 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 no. Dinero público es si saliera del ayuntamiento de Ourense directamente, no, el dinero del partido cada uno lo gasta en lo que considero. No, hombre, pero se hará. Entonces el dinero, escúchame, el dinero público que te pagamos a ti, entonces tú cuando te compras unos zapatos lo compras con dinero público. Bueno, cuarto, no, para nada, para nada. Cuarta pregunta. Cuarta pregunta. ¿Qué? No, es una expresión coloquial, lenguaje informal, cuando alguien dice una mentira, ¿cómo lo voy a retratar? No, hombre, es un lenguaje vulgar que a veces sale. Es un lenguaje vulgar que a veces sale y que refleja también, escúcheme, está reflejando unos sentimientos en este caso de lo que es la mentira atroz y la malicia que queréis verter todos vosotros. Para mí el decir cojones no es grave, para mí lo que es grave es utilizar la malicia y las mentiras como utilizáis vosotros. Para mí decir cojones no es grave, ¿eh? Pero bueno. Cuarta pregunta. Sinto que o entenderan así, pero na pregunta non hai ningunha malicia. Non hai. Non, que va. Non, non a hai. Bueno, é un rogo para Barrios. Mire, con o alumeado de Nadal ficou clara cal era a estratexia do cogoberno local a respecto das súas prioridades. Primeiro o centro e logo a periferia. Entón, dende o BNG rogamos que o cogoberno municipal se poña a traballar e escoite a veciñanza dos barrios e das zonas do rural, Vale. nas súas problemáticas. Vale. E deixe de lado os titulares para poñer en marcha un proxecto de futuro para o Concello. Vale, ese é o cuarto o rogo, non? Sí. Pois respóndolle. Mire, vostedes cando gobernaron aquí Ourense nunca na vida levaron luces aos barrios. Entón, que teñen que dicir? Que tedes que dicir vós? Bastante facemos nós con levala. Que ocurre? Que se va emprendendo. No sitio donde máis se ve, no centro é sitio de todos. Entón, que ocurre? Alumbramos unha semana antes. Eso é discriminar os barrios a alumbrar unha semana antes o centro? No, eso é para que indudablemente aproveitemos xa o que temos. O que é discriminar os barrios é o que fixestedes vós cando gobernastedes aquí, nos anos que estuvestedes, hasta 2015, que nunca levastedes luz aos barrios. E aínda encima teñen que criticar é pa funcionar esta xente. Punto número 5, o rogo número 5. Adoitamos a ver numerosos titulares e declaracións do señor Diego Pérez Jácome coas ideas de colleita propia. Unha das últimas ideas é a de contratar un city manager, intentando converter a administración pública nunha empresa privada, como a súa actual tenda de música. Despois de retirar do Pleno a súa compatibilidade coa empresa privada e de numerosas declaracións afirmando que o funcionamento do Concello de Ourense era erróneo, están afirmando tanto PP como DO que con esta nova contratación a dedo a súa ineficacia á hora de gobernar con maioría absoluta. Es que, vamos a ver, Cualquier organismo contrata a personas que creen que van a ayudar para tener más eficiencia. Si nosotros vemos que esta persona nos va a ayudar, por supuesto que vamos a contratar. Y si es a dedo, por supuesto que hay cargos que son a dedo. ¿Qué ocurre? Que tienes que motivar, obviamente, el currículum. Si mañana se presenta un crack, pues cogeremos al que mejor sea de esa lista. Obviamente hay que coger al mejor. Pero ¿qué cosas más raras? Es decir, si se trata de contratar, o sea, mañana en un equipo de fútbol alguien quiere contratar al mejor preparador físico, mañana Zidane quiere cambiar el preparador físico y quiere contratar al mejor preparador físico e le dice, o Zidane está demostrando hoy a súa incompetencia e quere demostrar facer nesto negocio, vai no coller a dedo. Pero ¿qué dices? Nosotros tenemos que traer aquí la máxima eficacia y si tenemos a los mejores y si tenemos que hay un puesto que se puede cubrir de una persona que creemos que es el mejor, de los que se presenten, coger al mejor, lo vamos a hacer, vamos, pero sin duda a dudas. Pero entón, Número vostede que 6. fai? Non fai Que? nada, fanllo todo. Pero como fallo todo, coño? Pero escoita, por esa regla de tres mañá, oíste, por esa regla de tres mañá prescindimos do secretario interventor que tamén o podo facer eu. Por esa regla de son tres. funcionarios do Bueno, Concello. vamos. Non equivoquemos as cousas. Pero vamos a ver, se vos, cando estuvestes aquí, contratastes a directores xenerais, como podedes criticar que Nós aínda non contratamos a ningún director general. No. E resulta que un partido, el BNG, que contrató a un director general cuando estaba aquí, critica que lo vayamos a hacer nosotros en un futuro. Mira, señor Rúa, se puede tener más cojones. Hubo varios, por favor. O sea, el partido que contrató a directores generales nos critica a nosotros que tengamos intención de hacerlo. Ya, yo es que alucino. Alucino. Número 6. Respecto ao mapa de titulacións. Primeiro foi a supresión do grado de Enxeñería Física, a supresión do dobre grau de Informática e de ADE, levándose ao campus de Lugo a implantación dun grau similar de Tecnoloxía e Empresa. Parece que non lles chega que agora o mestrado de Enxeñería Aeronáutica será compartido co campus da Coruña e mesmo co campus de Ourense. Perderá a exclusividade do grau de Turismo no ano 2020. Entón, esta é unha pregunta para o señor No. Jesús Vázquez. Ah, vale, vale. Vostede, como senador desta circunscripción electoral eleito polo Parlamento... Sí. La pregunta es para el alcalde siempre, no puede preguntar a concejales. Y nosotros decidimos si le contestamos por escrito o no. Vale, La pregunta perdón, es para el alcalde. Disculpe. Ah. Pois preguntamos si fará algo no Senado para evitar esta discriminación, si quere preguntarlle, para e con Ourense, Sí, sí. sabendo que os artífices de todos estes movementos, en última instancia, son os inactivos membros do PP na Xunta de Galicia e no Concello de Ourense. Señor Jesús Vázquez, quere contestar? Moi ben. Moitísimas grazas, señor alcalde. Mire, está ben que dentro dunhos meses hai eleccións, pero non botamos a política en todo. Mire, o problema do campus hai que recoñecelo e todos temos que traballar conxuntamente para sacar os problemas que poida ter esta provincia, esta cidade e este campus adiante. Pero non fagamos política e ademais non fagamos dos problemas que poden ser real, banais, aquí espera un segundo, espera un segundo. Vostede me fixo unha pregunta e eu lle estou contestando. Mire, vamos a ver. Si vostede fai, como dixo antes o meu compañeiro Mario, con toda malicia, incluso con cuestións que se fixeron antes aquí con respecto á educación e cos posibles recortes, pois hai que agradecer que esta comunidade, por exemplo, a nivel educativo, hoxe este no 14% de abandono escolar, que é o maior favor que se lle pode facer ao sistema educativo, frente ás comunidades gobernadas pola esquerda deste país ou incluso por partidos independentistas, onde teñen uns datos moitísimo peores, sin falar de adoctrinamento. Si vostede fala da universidade, lle podo decir que no mandato de Alberto Núñez Feijóo. Este campus foi o primeiro en ter un campus especializado como é o Campus Auga, con un investimento que superan os 10 millóns de euros por parte da Xunta de Galicia, con tres titulacións novas que non fixeron en ningún momento o goberno bipartito da Xunta de Galicia a prol deste campus, porque lle poño enriba da mesa que vostede me traiga cantas titulacións, grados, máster, etcétera, puso o goberno de Anxo Quintana nesta cidade. Eu lle poño unha comparativa e eu lle resposto, sí que hai un problema grave, sí que ten un problema grave este campus e traballemos con unha mesa, traballemos todos conxuntamente, traballemos a prol do campus, pero con realismo, dicindo a verdade. Non fagamos, repito, política mala do que pode ser un problema e un problema grave para todos no futuro. Moitísimas grazas. Vamos xa con Ciudadanos, por favor. Teñen seis, cando quera, é rapidiño. Por si se me olvida después, feliz Navidad. Por si se me olvida. Igualmente para vostede. Bueno, eu, como me aludiu na contestación ás preguntas do bloque, si mo permite, simplemente por poñer cada cousa no seu sitio, a mí o que faga o concelleiro don Mario e o que faga o señor Caride na súa vida privada me importa nada, é dicir, non vou a facer política deso, incluso, bueno, incluso non me parece. Pero o da televisión xa é un tema diferente, vame permitir que diga que é diferente, e como o señor Jácome. Es ruego pregunta, porque ahora no podemos, que estamos acabando el pleno. No, porque lo tomo como ruego. No, pero ya, no, pero escucha, la gente quiere irse ya. Se lo tomo como si va a decir algo, si lo va, no, es que no, a mí me encantaría, a mí precisamente, coño, si es de, si, me encantaría, pero no podemos porque la gente está cansada. Si dices algo te lo tengo que tomar como un ruego, Vale. Vale. Non hai prisa, non hai prisa. Bueno, pois entón facemos este, de todas formas, o pico máximo de audiencia debe estar nos rogos e preguntas aquí da. Digo que como rogo entonces, vale? Para ir contabilizando. Eu rogaríalle a vostede que non mezcle a actividade privada que podan ter os seus concelleiros, que poden facer, xa lle dixen, o que lles parezca, coa súa televisión, que está aí. Eu descoñezo si esa persoa é persoal contratado por o grupo como persoal de confianza. Ese es un, el que está operando la televisión ahora mismo es un inmigrante ilegal. Vale, pois perfecto. En ese cachondeo que nos traemos, eu o que non entendo como don Luis non se acaba de enterar que vostede o mezcla todo, o público, o privado, o da tele, o do partido e demais, non? Entonces, a partir de aí non hai nada máis que decir. Vale, pues Digo lo de inmigrante ilegal, con todos los respetos, porque ya es una tomadura de pelo que tú preguntes a ti qué te importará quién opera nuestra televisión, a ti qué te Pero importará. se me deixara Bueno, facer veña. Vamos ao punto 2, xa veña, o punto 2. interrumpirme, O punto déixame 2. facer sin interrumpirme, a ver se é capaz. Manteña aí un pouco a... Poña aí, aguante un pouco, venga, va inténteo. O que lle quería decir era cantas, a pregunta que unha das preguntas que lle quería facer é cantas foron as reunións que mantivo a alcaldía co rector da Universidade de Vigo para tratar o tema o que fixo alusión o señor Vázquez no día de hoxe, que considerou ou matizou que era un problema que deberíamos tratar con seriedade. A pregunta é cantas reunións tivo vostede co rector da Universidade de Vigo para tratar o que está interpretándose como un desmantelamento do campus de Ourense nos Pois, últimos días. Se le contestará por escrito porque tenemos que ver los actas. Vale. Non sabe vostede Los actas de las reuniones. Se contestará por escrito porque tenemos que ver los actas. Ben, Vale. tercera. Existe un programa aprobado en febreiro de 2019 de contratación temporal para a contratación de 18 conserxes para os colexios, bueno, para edificios públicos, supoño. E quería preguntarlles, porque me consta que se foron contratados xa dúas persoas en un momento determinado e se deixou de facer o proceso de contratación, non continúa a lista, parece ser que existe a demanda e tamén existe a preocupación por parte destas persoas que están incluídas na lista e que cumpliron cos requisitos e foron filtradas para merecedores desa contratación, si van a avanzar nesa lista ou van a seguir Vale. nesa situación de Se le contestará tamén por escrito en las juntas de área, por favor. Vale. Vale. La tercera. Quedan tres. Por último, doña Mar Dibuja hoxe afirmou no pleno que non asistiría ás xuntas de área. Eu penso que é un error, pero bueno, é unha apreciación miña. Nós tratámoslo na Xunta de Área de Urbanismo, donde tamén está infraestructuras e medio ambiente, porque tamén hai outros concelleiros que non están a asistir, que nos están complicando a vida e o acceso á información aos que cada 15 días desde a oposición accedemos a vostedes para pedirlles información, e o que sí lles pediría como un rogo aos concelleiros que non están adscritos ás xuntas de área, que por o menos, xa que cada 15 días, por o menos unha vez ao mes, asistan a esas xuntas de área e nos den conta do que lles vamos pedindo, porque levamos acumuladas un montón de preguntas sin resposta. Moitas gracias. Muy ben, Laureano nada, ¿no? Vale, entonces PSOE tiene 6, por favor. Empieza quién? Apaga aí, Araujo. Xa está, xa está, xa está. Concha, cuando quieras. Son dos preguntas. Bueno, una apreciación, don Jesús, porque me lo ha puesto usted en bandeja. Menos mal que no quería hacer usted política, ¿eh? Menos mal. Las dos preguntas son, la primera, ¿para cuándo piensan abonar lo que se le adeuda al comedor de Cáritas del convenio del 2018? Y la segunda es también sobre el mismo tema, que cuándo tienen pensado firmar el convenio del 2019, porque va a acabar el año. Nada más, muchas gracias. Vale, se le contestará a las dos por ambas las dúas por escrito. Tercera, el señor Rúa, por favor. Bueno, moitas gracias, señor alcalde. A verdade é que antes, simplemente unha pequena cuestión, antes de facer a pregunta, como vostede medio entablou comigo un pequeno debate sobre atributos corpóreos, pois, home, hai que telos ben postos para recoñecer neste pleno que vostede financia con cartos do seu grupo municipal a súa televisión. Hai que telos ben postos, eh? E hai que telos ben postos para que o Partido Popular e Democracia Ourensana presenten unha moción sobre Es ruego defensa, pregunta. Ahora vou. Sobre a defensa da policía en Cataluña, non defendan a de Ourense nin as mulleres de Verín que teñen que parir en Ourense, nin os pediatras de Ourense que se teñen que trasladar a Verín. Dito eso, vou coa pregunta. Cando nos van a amosar vostedes algo que levamos pedindo varias xuntas de área, que é o dichoso convenio dos taxis, da Asociación de Taxis e as VTCs, que existe, non existe, haino, non o hai, levamos varias xuntas de área pedindo un convenio que vostedes dixeron que existía, que había, cos taxis, coas VTCs, xa ve por onde vai, non? Vale. Sí, se le contestará por escrito, pero en cualquier caso... No, por escrito levámoslo pedindo xa varias veces. Xa, xa. Xa, xa. No, se lo puede contestar ya, o sea, pois realmente... adiante. ¿Eh? Sí, adiante. Son todo oídos. Vamos a ver, cuando esto se vea que la previsión es ya de una cuantía que excede los 15.000 euros o que va a tener una continuidad prolongada, tenemos que sacar el convenio. Pero mientras, estamos autorizados para hacer esos consumos. Entonces no hay ningún problema. Es decir, el convenio lo vamos a hacer, se va a hacer, bien es cierto que no va a superar creo que los 15.000 euros al año para nada, pero como va a ser algo programado, algo con programado y que se va a trascender en el año, sí que habría que sacar un convenio. Entonces lo vamos a sacar. Mientras no lo sacamos, pues se está cogiendo a tarifa, que es una tarifa que es la que tienen los taxis, pero no es un convenio especial con el Ayuntamiento de Orense. Es la tarifa, sí, pero nos aplican la misma tarifa que a otros colectivos, ¿eh? O sea, eso que a otros colectivos, ¿no? Nada más. Es un contrato, son contratos, son contratos menores, no sé, es como cuando se vamos a No hai convenio. Es como cuando por protocolo, escúcheme, tampoco hay convenio con los hoteles y cuando se va a un hotel, por ejemplo, el otro día fui a Madrid, obviamente el hotel no va a pagar, cuando va a un hotel, pues te dan la factura, te dan el ticket. Yo qué sé. Bueno, es la cuarta, ahora la cuarta, ¿no? Sí. Vale. Vale, Rosa. Dale aí. Bo día, un rogo. Pregamos á Corporación Municipal, ahora que se vai trasladar á biblioteca, que se atenda a emenda do PSOE aprobada no ano 2018 e que o campo de Aragón pase a chamarse Plaza da República. E agora unha pregunta. Que hai de verdade en que o día de discapacidade o alcalde lle negou ás asociacións o préstamo de un micrófono para que puderan facer a lectura dun manifesto na Plaza Mayor? Bueno, le contestamos por escrito porque yo non negué nada. De qué? De qué? Le negué qué? Podía repetir? A pregunta era, que hai de verdade, non o sabemos, que o día da discapacidade se lle negara a estes colectivos que leeron un manifesto aquí na Plaza Mayor de que se lle prestara un micro. Bueno, yo no negué absolutamente nada y me llama la atención que ustedes, ya no es la primera vez, porque otra vez me preguntó él si yo había ido un coche oficial a La Toja. Es increíble que hagan en los ruegos y preguntas de carácter oficial que trasladen aquí preguntas de rumores, igual que también antes al señor Caride sobre si iba a ir al PP. Es impresionante, sinceramente, el poco, no sé, el rigor que tienen ustedes. Me parece impresionante. Bueno, el número 5. Y fíjense si tienen el poco rigor, que es increíble que antes el señor Rúa me dice que si es intolerable con el dinero del grupo municipal, el dinero del grupo municipal muchísima gente lo gasta en la COPE, en la cadena SER, en Onda Cero, haciendo entrevistas, lo gastan los medios de comunicación. Obviamente nosotros creemos que el mejor medio es Auria y gastamos parte del dinero del grupo municipal en Auria. Y ustedes, el señor Rúa dice que es intolerable. Pero ¿cómo me puede decir que es intolerable si ustedes han gastado dinero del grupo municipal en la asesoría de la señora Juana Jeitos? En el anterior mandato, que lo desvelé yo aquí. O sea que ustedes gastaron dinero en la asesoría de la señora Juana Jeitos, 10.000 y pico euros una factura, y dicen que es intolerable lo mío de la tele, cuando ustedes hacen lo mismo. Es impresionante, de verdad, es impresionante. Por alusiones, señora Jeitos, sí. Creo que usted tenía ganas de decir mi nombre, porque yo estaba aquí sentada. Ella pasaba por aquí. Juana Jeitos pasaba por aquí. No. Usted lo que tenía era que tenía unas ganas de decir mi nombre. Usted pasaba por aquí. Señor alcalde, cuando usted tenga una empresa como es la que tenga yo, entonces hablamos. Ah, no lo niega entonces, vale, perfecto. Es legal, no ilegal. Y las facturas mías son ilegales, entonces. Es legal, no es ilegal. Entonces no diga usted que aquí trajo al pleno algo que mi empresa lo estaba haciendo. Además, pero nadie discute que sea legal, pero también en Auria Televisión es legal. Por favor, me deja hablar a mí. Algo que fue consensuado con mis compañeros. Creo que usted impone, no hace un consenso. Y esa es la forma de trabajar entre Democracia Orensana y el Grupo Municipal Socialista. Vale, y ahí le dejo todo. Nosotros consensuamos todo, vale? Y éramos 6 personas consensuando. Ya está, que no tenía derecho. Si no le ponemos el 5, le cuento como el 5. Usted impone a sus concejales. Le pongo como el 5. Impone a sus concejales. Ya está. Mire, escúcheme, el debate de fondo tiene una llamada al orden, El debate de fondo... No puedo hablar ahora, de hecho, si no tengo que contar con una pregunta. El debate de fondo es que el señor Rúa decía que no se puede, con dinero del grupo municipal Rúas, no se, decía, el debate de fondo no era ese, señora Jeitos, de si había consenso o no. El debate de fondo era que el señor Rúas decía que no se puede, con dinero del grupo municipal, pagar temas de la empresa de un concejal. Y ustedes lo hacen en el PSOE, entonces es intolerable la crítica. Si habla es el 5, no podemos entrar en debate, estamos acabando. No, le quedan 2. ¿Quiere hablar? Ahora le toca al señor Villarino. Señor Villarino, 5, va en la 5, cuando quiere. Luego, si quiere, vamos al bar y seguimos hablando. Rafael Rodríguez Villarino. Sí, señor, momento previo ás Navidades, previo ao Nadal. Mire, vamos a ver, creo que sin entrar nese debate, non? Vostede financiándose a sí mesmo como alcalde é unha pequena diferencia, non? Pero vamos a deixar eso de lado porque é así, é así. Mire, vamos a aproveitar, casi levamos 6 meses, non? Entón quero pedirlle así, cando nos vai dar un prazo de cando pensa vostede pedir a compatibilidade e devolver todo o indebidamente cobrado neste tempo. Que, señor Villarino, si cobré algo debidamente incobrado, lo que tiene que hacer es denunciar, como ya no es la primera vez que denuncia. Ya no es la primera vez que denuncia. Entonces denuncie usted lo que considere. Pídale la contabilidad cuando lo considere y si cree que hizo algo ilegal, denuncie ya por favor. Yo no esperaría nada de denunciar. Vale. Punto número 6. El 6. ¿Quién habla en el 6? No, quedaba otro. Ya está. Vale, pues nada más. Ah, feliz Navidad.